Si chega, Emilio, o son, ou... Perfecto. Perfecto. Vale. Bon, entón, bon día ás persoas que estades aquí na sala de xuntas da Facultade de Filoloxía da Universidade da Coruña. Bon día tamén ás persoas que nos escuitan ou que nos ven a través do canal de YouTube da Rede Galabra, porque este encontro vai ser retransmitido en streaming, despois grabado e disponibilizado oportunamente. Eu son Roberto Samartín, son o IP do proxecto... Como se chamaba o noso proxecto? Campo Editorial e Cultura Autonómica, Industrialización e Institucionalización do Libro na Galiza, entre 1978 e 2026. Este é o período que nos abranxemos, porque o proxecto acaba en 2027. Teño comigo na mesa a vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte, a Cristina Naya Ribeiro, a quen agradezo a súa presencia, e tamén a Félix Córdoba, que é o decano desta facultade, a quen igualmente agradezo aquí a súa presencia. E insisto no agradecimento a todas as persoas que nos acompañan. Este é o segundo encontro que nos facemos vinculado a este proxecto que acabo de nomear, o proxecto para nós Libro Galego. Moito máis curto e máis fácil de lembrar, porque simplemente librogalego.net, e a partir de aí xa toda a información sobre o proxecto está aí, non é máis simples. E o segundo encontro, digo, porque ano pasado organizamos o primeiro, 18-19 de xullo, e aí acollemos tamén nesta sala a representantes do sector editorial e deste ámbito da cultura galega. Aí había representación institucional, Xunta, Deputación, Consello da Cultura, aí había representantes do propio sector, editoras, librarías, escritores, escritoras, todos os ámbitos aí. O que nos interesaba no primeiro encontro era dar voz e acoller e facer un dafo, vamos a decir así, unha abordaxe do sector desde o punto de vista tanto institucional como do aspecto profesional e asociativo. Eu creo que é iso que o conseguimos. En breve van sair, xa están feitas e revisidas, e en breve estarán disponibilizadas no repositorio da Universidade as conclusións, a síntese e as conclusións dese primeiro encontro. Insisto en que creo que poden ter algunha utilidade, son 13 páxinas elaboradas por Lucía Cernadas e por Isaac Lourido, que son os meus colegas neste proxecto, além de outras persoas. E o que intentamos con este segundo encontro, que terá apenas un día de duración, hoxe, ás 6 da tarde, é complementar aquel DAFO e aquelas informacións. Neste caso concreto xa abordando tres aspectos que nos parecen determinantes e que, por cuestións de formato e até de tempo, non foron abordados no primeiro encontro. E estes tres aspectos son a distribuición, que é un elo central da cadea en volta do libro, é determinante. No primeiro encontro non o pudemos atender, por unha cuestión dunha doenza, dunha enfermidade da persoa que ia atender ese ámbito. E iso será o asunto da nosa primeira mesa. Temos representantes da principal distribuidora do país, que é a Arnoia. Temos representantes tamén de librerías e de editoras, Pablo Couceiro e Laura Sanz, que está ali. E, como digo, é un asunto central e vai ser abordado en primeiro lugar. Pois faremos unha pausa para o café, de 12:30, e logo abordaremos o segundo aspecto, que é a crítica, o campo da crítica. E pola tarde xa o campo das librarías, son das bibliotecas. Obrigado, Lucía. É obvio que son un señor maior. Entón, para iso está tedes o programa e o vosso dispor. E eu confío en que os traballos corran ben, en que aprendamos moito, en que contrastemos pareceres, e en que o coñecemento que aquí xeremos que sexa útil para o sector do libro, e en última instancia para a comunidade galega. Sen coñecemento non hai planificación. Canto máis nos coñezamos, máis fácil vai ser que planifiquemos un sector que entendemos que é estratégico para a continuidade e para a reproducción da cultura galega. E sin máis, dar novamente as boas-vindas, reiterar o agradecimento e desexar que os traballos corran ben. Simplemente isto. Bueno, bo día a todas, en especial, prezada vicerreitora de Divulgación, Cultura e Deporte, prezadas, prezados, invitados e participantes neste encontro, queridas e queridos colegas. En primeiro lugar, como estou dicindo, moitas grazas pola vosa asistencia
porque é unha honra para a facultade acoller unha reunión, un encontro como este. Entonces, claro, o meu agradecemento ten que ir tamén ás persoas, permitideme que comece por aquí, para as persoas que están organizando isto, nomeadamente, bueno, a Roberto San Martín, pero por suposto Lucía Cernadas, Isaac Lorido, que, bueno, son da casa, pero que yo quero salientar eso a súa labor. Quero salientar tamén que escolleron este lugar para celebrar este encontro. Creo que ese agradecemento que estou expresando teñe que facelo tamén, ou debería facelo tamén a sociedade galega. A sociedade galega, porque un proxecto como o libro galego, para resumir, non? Como que estades desenvolvendo, pois do que este encontro é só entre aspas, non? Un dos frutos, pois está salientando eso, a vida a pasada e presente do libro en Galicia. Espero que estea reflectando tamén pois espero unha mellor vida futura do libro na nosa terra. Parabéns por organizar un encontro como este, que, bueno, xa salientaron que era a segunda edición, porque mostra, pon en contacto eso, as múltiples facetas en torno ao libro. Distribucións, non? Librarías, pois eso, crítica, bibliotecas, ¿no? Que son tan nucleares, na miña opinión, no mundo do libro como ese estudo académico que tradicionalmente tiñamos como nuclear, non? Nas facultades de filoloxía, nas facultades de letras, que non acerca o libro da mesma forma que acercan, pois eso, as bibliotecas ou a distribución e comercialización do libro. Simplemente iso, quería insistir, rematar no agradecemento á organización, por suposto, os participantes, as participantes neste encontro, e desexarvos, pois, uns froitos, ¿no? deste intercambio de experiencias, creo, que creo que serán, bueno, que vaya, ¿no? Se flicten tamén unha publicación, por lo menos unha grabación ao que temos acceso. Bueno, pues eso, os meus parabéns a todas, a todos pola organización, por asistir, e os meus desexos de que isto sexa, pois eso, unha mostra do que estades desenvolvendo eso por detrás tamén, bueno, para toda a sociedade galega no voso proxecto Libro Galego. Gracias. Bueno, pois moi bo día a todas as persoas presentes, tanto físicamente aquí como tamén virtualmente a través do canal de YouTube. Como xa tamén avanzaba Félix, é unha honra tamén para min darvos a benvida a este segundo encontro do Libro Galego, unha cita que se consolida o seu papel como espazo de reflexión e diálogo sobre o presente e futuro do noso sistema editorial. Como representante do equipo de goberno da Universidade da Coruña e como responsable tanto da área de cultura como da unidade de divulgación científica e cultural e tamén como servizo de publicacións, quero expresar a miña gratitude e satisfacción polo convite á inauguración deste encontro. Temos que poñer en valor que a Universidade non só é un lugar de formación e investigación, e tamén unha xente cultural comprometida ca sociedade e o libro, especialmente o libro galego, é unha ferramenta esencial para construirnos coñecemento, identidade e pensamento crítico. Este encontro, promovido polo proxecto Libro Galego, nacido nesta Facultade de Filoloxía, coa colaboración de varios asentes asociativos como o Consello da Cultura Galega, a Asociación Galega de Editoras, a Federación de Librerías de Galicia e a Asociación Galega de Profesionais da Ilustración, representa un exemplo de como a investigación académica pode dialogar co tecido profesional e institucional. Aquí reúnense editoras, librarías, autoras, investigadoras e administracións para compartir diagnósticos e traer trazas para
estudar estrategias conxuntas. Nun momento de transformacións profundas no ámbito cultural, non? Marcado pola digitalización, os cambios nos hábitos da lectura e os deseños da inteligencia artificial, ou desafíos máis ben, perdón, é máis necesario que nunca fortalecer os vínculos entre todos os asentes do sector, polo que este encontro é unha oportunidade para facelo desde unha perspectiva colaborativa e plural. Desde a Universidade reafirmamos o noso compromiso coa edición en galego, coa divulgación científica e coa cultura como ben común, e a nosa responsabilidade é seguir apoiando proxectos que, como este, contribuían a fortalecer o ecosistema cultural galego. Grazas a todas as persoas que fixeron posible este encontro e desexamos unha jornada frutífera e inspiradora. Moitas grazas. Bon, pois entón, se vos parece, damos por inaugurado, non vou dicer este pantano, por inaugurado o encontro, e coa mesa sobre a distribución que vai coordenar o meu colega Isabel Loureiro. Obrigado, señor vicedecana, vicerreitora, e obrigado, Félix, obrigado, señor decano. Vale, moi ben, pois moitas grazas a todas. E disculpa, Cristina. Oh, Pero bueno, desde non aceche
do teu sitio si Vamos a culpa, tío, esa está. se che move a ver. Sí. Ah, sí. Entón, poñetase a cámara e despois ti. Ah, guai. De acordo, Sí, parece pero que- malamente. Sí, Quero vale, decir, bueno, igual pues, mellor aquí. trocamos ideas, Sí. ou tocamos que si podemos cambiar agora xa, si Vale, queres. pues está ben. Pero o que vou facer, en la de Meda tamén se motivo. Vou copiar esta carpeta aquí no escritorio. Bueno, tamén aproveito, a través destes minutos musicais, para explicar un bocadinho a dinámica. Non vai ser basicamente igual que a do primeiro encontro, pero a nós o que nos interesa é por un diálogo. Habrá unha presentación inicial, claro, 15 minutos, comunicado, non pasa nada, un pouco menos tampouco, mas son 2 horas para cada mesa, o que nos permite, entendemos que posibilita que haxa espazo para falar e para contrastar. Sí, sí, exacto. O que nos interesa é isto, que o coñecemento que se xera de unha maneira máis dialógica, ¿no? En que a súa posición pues, construa en común, ¿no? Te lo copiaré. Evitar eses monólogos e ir máis ao debate, No, ao intercambio da troca de palabras. Pantalla sí, PowerPoint non, pero é un Excel, vais a ensinar. Viña con imagen, sí, así. Está copiada en el escritorio. Vale. Claro, Queres que me ponga? no, igual tenemos que cambiar sitio. Sí, Sí, vale, o sea, a persoa despois, que sí, sí. faga a presentación, pero ela vai ser a primeira. Ah, Sí, vale, eso xa que... A ver, entón. Ben, pois nada. Reitero, saúdos manifestados antes por Roberto. Vamos intentar iso. Vou intentar eu que a miña moderación sexa o máis ágil posible, dar voz a que as persoas que están convidadas. Como indicaba pois Roberto na presentación, esta primeira mesa é sobre distribución, e é sobre distribución pois por creo que basicamente por 2 motivos. Por un primeiro motivo que referiu Roberto, porque foi un foco que non podemos abordar no primeiro encontro, porque unha persoa finalmente dese ramo non puido estar, mas ao mesmo tempo foi unha cuestión que apareceu en varios momentos, tanto na intervención das librerías, das editoras, intervencións desde o público, unha cuestión, non, que apareceu en diferentes momentos e que se considerou que era unha cuestión importantísima. E despois, creo que o outro motivo que nos obriga a ter esta mesa é que aquí, non, no campo académico, sabemos moi pouco sobre distribución e queremos saber máis. De alguma maneira, todos os outros procesos que teñen que ver coa cadea do libro, non? Produción, diríamos, creativa, etcétera, produción editorial, incluso comercialización, bueno, pues podemos ter acceso a algún tipo de datos, de información, a algún tipo de conocimiento, bueno, en algúns casos limitados, mas no caso da distribución, é decir, hai como esa parte da cadea que temos demasiadas dúbidas. Entón, estamos aquí para falar disto, non? Entón, pois temos como tres persoas convidadas, e vou nas mencionar na orden en que van caer, non? Temos en primeiro lugar Antía Arcibais Xuncal de Arnoia Distribucións, que é, diríamos, a distribuidora de referencia no ámbito galego e non só no ámbito galego, a distribuidora, diríamos, de referencia ao nivel estatal, incluso con proxección internacional, etcétera, que acumula, non, unha grande parte desta parte da cadea do libro. Entón, pois, o que esperamos un pouquiño Antía pois, que nos expliques que é Arnoia Distribucións, como funciona e tal considerades que vos non só a vosa, diríamos,
función, senón en xeral deste ámbito da distribución. Vale? Sabemos que é unha cousa importante, pero queremos, non, ter un actor privilexiado para saber un pouco máis disso. Mas claro, queríamos tamén ter un pouquiño acceso a esta parte da distribución tendo en conta outros actores, non? Que están antes, diríamos, na produción editorial e que están despois, non, na comercialización, etc. Non? Para iso contamos, en primeiro lugar, con Laura Sáez, que foi unha persoa que nos acompañou xa no primeiro encontro, é verdade que desde o público, mas con a participación pois, activa, con unha serie de ideas que nos gustaron e nos chamaron a atención. Pois Laura, traductora de formación e de profesión, e unha das responsables pois, de Patas de Peixe, editora, que claro, comparando con Arnoia, non? É como temos aquí un modelo, diríamos, de industrialización claro, non? Dunhas marxes e unhas dimensións significativas, e temos Patas de Peixe, que é outro modelo que parece que está agora en riba da mesa, que é un modelo máis de escala pequena, procurando unha certa, en fin, rede máis sustentável, etc. Vamos ver como, en fin, que ideas e que debates poden sair aquí neste foco da distribución. Finalmente, pois, teño todo o prazer en presentar a Pablo Couceiro, ¿no? Que ven en representación da histórica librería Couceiro, fundado pois, hai casi 6 décadas polo seu pai Xesús Couceiro, forma parte, ¿no? Pois, dunha segunda xeración que agora está a tomar conta dese negocio, e o convite a librería Couceiro e representado, como digo aquí, por Pablo, tamén o pensamos un pouco para ter, porque este encontro ten que ver con dar unha perspectiva actual, non? En que momento estamos. Pero pensamos que Couceiro tamén nos pode dar unha perspectiva histórica. Es decir, podemos saber, non, como estamos, non? En termos de distribución, comercialización, pero tamén podemos saber de onde vimos e que perspectivas un pouco de futuro parece que están aí a praia, non? Entón, esta idea pois, de diferentes perspectivas que entendemos complementares ou a veces incluso pois, conflictivas, ¿no? Defendendo cada un diferentes posicións e intereses, creo que aquí queremos saber máis, creo que esta é a idea, ¿no? sobre distribución. Como decía Roberto, pensamos nunhas intervencións iniciais, uns 15-20 minutos, onde cada un considera ou expón aquilo que considera máis significativo, e despois temos, serían 15-20 minutos, pois, sobre unha hora ou algo menos, intervencións iniciais, e outra hora para abrir, conversar, preguntas, etc. Pablo dicía, mas non traía nada moi preparado para esa intervención inicial. Claro, o que lle dicía a Pablo, se consideras que na tua intervención inicial só queres falar 5 ou 6 minutos, pois 5 ou 6, porque despois seguramente terás oportunidade na parte de preguntas. De acordo? Entón, creo que Antía, este é un pouquiño que tínhamos planificado, que faga esa primeira intervención, entón tal vez Laura, non sei se lle podes trocar. Vale, pensaba que era eu, estaba aquí toda... No, sí, sería Antía primeiro. Vale. Nada, vou deixar isto non sei aquí. se dá para... Eu estaba toda disposta. Nada. Isto queda así. Aquí aparece así, pero ali Sí. xa sabe. Vale, pues sí. Vou pasando neste, sí, pasa. Sí. Perfecto. Entón, cando queiras. Sí. Escoitaseme ben? Sí. Vale. Bueno, bons días a todos. En primeiro lugar, gracias pola invitación e por ter a oportunidade un pouco de contarvos máis sobre a nosa parte do sector do libro. E, bueno, vou vos falar un pouco do que é a nosa empresa, Arnoia, e despois, se teres calquera dúbida, pregunta, se me queredes parar no medio, porque a veces é un pouco complicado explicar do que ti ben sabes e que os demais te entendan, non? Entonces, bueno, se tendes algunha dúbida ou calquera cousa, me parades. Bueno, nós estamos en Ponte Caldelas, no Polígono Industrial, en Pontevedra. Tampouco que estemos moi lonxe, estamos aquí todos cerca. Vale. Arnoia nace no 88, vale. Evidentemente, pois este ano fai 38 anos. Distribuímos libros, papelería e xogo didáctico. A nosa idea é ofertar ás librerías todo o que poidan necesitar. Non todas as librerías
traballan con material escolar, pero hai moitas delas que sí ligadas ao libro de texto. Entonces, a nosa filosofía sempre foi esa. As nosas instalacións sin que non foron estas. Nos nacemos nunha nave pequeniña en Vilaboa, en Pontevedra, e pouco a pouco fomos ampliando. Estas instalacións que vedes en esta imaxe son unha parte importante delas, están automatizadas e foron inauguradas no 2021, casi en plena pandemia. Actualmente contamos con máis de 250 traballadores, máis ou menos a cifra media durante o ano, e temos máis de 10.000 clientes. Para nós, clientes significan librarías, pero non só as librarías de referencia como Couceiro, sino outras máis pequenas de barrio que ao final elas tamén precisan de acceso a un catálogo amplo de stock e con un servicio rápido para poder competir con el gran enemigo, ¿no? Amazon en este caso. Para atender esos puntos de venta, nós temos presencia comercial, digamos, en todo o Estado español, ¿vale? Incluindo, pues, Canarias, Baleares, e, que aquí non mencionamos, pero Portugal tamén. Vale, nós somos un grupo de empresas, aínda que Arnoia é a matriz, ou a máis importante, colgan dela, por diferentes sinerxias empresariais, outras moitas que podedes ver, non? Seguro que a moitos de vos sonan as librarías Nobel ou a editora Cumio. Nos intentamos cubrir necesidades en todas as partes do sector, non? Ser local, aínda que así sona un pouco extraño, ten dúas funcións, vale? Unha páxina web a consumidor final e outra é dar apoio a librerías independientes que queiran montar páxinas web xestionándolle todo o que sería a parte administrativa e de desarrollo informático, que a veces sea máis complicada, intentando con un precio razonable, para que todo o mundo teña acceso a unha páxina web. Cumio estuvo bastantes anos, non vamos a decir parada, vamos a chamarlle aletargada, e retomamos a súa a súa operativa, pero con un fin moito máis claro e ambicioso, que é realmente ofertar libros de calidade en galego, sí, pero tamén en outros idiomas, e dar a conocer ou potenciar editoras galegas fora do mercado galego. Vale? ADL é a nosa distribuidora en Portugal, non vou entrar moito en detalle. Interleo é a nosa comercializadora para editoriais en exclusiva, presta unha atención un pouco máis especial a aquelas editoriais coas que traballa, atendendo en grandes contas ou en librerías máis grandes que teñen un tipo de venda diferente. E, como xa vos comentei, Nobel é a nosa rede de librerías, está composta actualmente por 28, son librerías propias e franquicias. Hasta aquí, se tendes algunha dúbida, xa vos digo que me podedes parar, vale? Como vos comentaba, na foto que veíades ao principio, temos o almacén dividido, por así decirlo, en dous. Un almacén un pouco máis convencional, ou máis manual, e un almacén robotizado. O almacén robotizado ten capacidade para uns cerca de 8.000 palés, e 42.000 caixas, vale? en apartado que, son mini loads, que son robots máis pequenos, moito máis rápidos e áxiles, cunha filosofía de traballo diferente que
que a mercancía veña ao operario neste caso. Vale, con isto axilizamos tempos e realmente nos dá a posibilidade de servir máis rápido as librerías, que ao final é o noso obxectivo. Temos un tercer silo baleiro para, vamos decir, pas medras. Vale. E esta é a parte convencional. Temos capacidade para outros 3.000 palés e 30.000 ubicacións de picking, que é o que vedes nesa imaxe. Vale. Nós sempre nos definimos a nós mesmos como unha empresa, unha distribuidora sí, pero que é para nós unha distribuidora? Nós temos que prestar servizos de calidade tanto ás editoras como ás librerías. Pero cada un ten os seus requerimentos e as súas necesidades propias. Entonces, nós que ofertamos ás editoras coas que traballamos? O almacenamento o stock, vale? Ao final, ter un almacén propio, supón unha serie de costes entre seguros, persoal, bueno, pois ao final, se ti o podes centralizar ou ter, en este caso, nunha distribuidora, hai unha serie de aforros importantes para as editoras. Presentamos e colocamos os libros en grandes contas e en librerías máis grandes, nas pequenas tamén, pero as grandes contas teñen un tipo de venda un pouco diferente. Se necesitan máis visitas comerciais, un seguimento máis concreto e teñen outras necesidades diferentes que hai que atender. Temos canles de redes sociais, vou a ser bastante, non sei se me chamaredes, bueno, bastante potentes, temos bastante alcance, tanto nas redes típicas como en mail marketing, e iso intentamos dar visibilidade a editoras máis pequenas, títulos o mellor menos coñecido, a María Oruña ou a Pérez Reverte o conoce todo o mundo, pero hai outros títulos que tamén hai que pôr en valor e hai que facer un esforzo extra. Damos servicio tamén dropshipping, por si non sabedes o que é. Imaginadevos que vos pedides un libro nunha librería que ten unha páxina web. Se a librería tuvera que pedilo ela a súa propia librería e despois mandárvolo a vosa casa, se incurrirían en un montón de costes que, pois, o mellor, en moitos casos non paga a pena. Nos damos un servicio que, vale, ti tes un libro que tes que mandar a unha dirección concreta, un cliente teu. Bueno, pídeo, nos mandámoslo directamente desde Arnoia, pero o cliente nunca se enterará de que sale da Arnoia, porque vai cunha caixa estándar e coloco da librería. Entonces, ao final, para o cliente final da librería, é como se fora un pedido que sale da súa librería de confianza. Damos un servicio de entrega en 24 horas, incluindo nas principales illas Canarias. Recordo que cando chegamos a Canarias e decíamos que, ostras, podemos servir en 24 horas, casi se reían de nós. E, ao final, pois, conseguímolo porque temos unha teima personal de que ao final o máis importante é que as librerías reciban o que necesitan o máis rápido posible para poder competir. Tamén ofertamos distribución digital, tanto e-books como audiolibros. Temos montada toda esa operativa diferente que está a disposición das editoras, e retractilado, etiquetado, colocación de faixas, xestión de mostras, pois para autores, para colaboradores, todo eso tamén o facemos. Vale, que ofertamos ás librerías? Pois, ademais de atención cos nosos comerciais e cos nosos compañeiros de atención ao cliente, tamén ofertamos servicio de dropshipping á librería, como vos comentaba antes. A entrega en 24 horas é algo que bueno, si... Ai, perdón, desculpade. Desculpade.
si vos comprades online, ao final o que quere a xente que lle chegue o antes posible, non? E para poder competir o comercio local, para poder competir cos grandes actores do mercado, pois é preciso ter esa axilidade. Acompañamos as librerías en cada fase, pois desde a apertura hasta pois, o traspaso, toda esa vida. Como vos comentei, damos a posibilidade da creación dunha páxina web propia para cada libraría a un coste moderado, vale? E enviamos material promocional feito por nós na casa sen coste de ningún tipo, pois desde cartelaría, marca páxinas, bueno, o que a veces se nos ocurre. Vale. Pensamos que é importante destacar a nosa páxina web tanto para librarías como para editoras. Na nosa páxina web entran diariamente unhas 5.000 librarías diferentes. Eso dá unha visibilidade importante a todo o que se cole, vale? Sin embargo, podemos, digamos, diferenciar as campañas ou diferenciar todo o que poñamos por idioma. Entonces, cando as librarías en Galicia directamente ven cousas diferentes que as librarías en Cataluña, por exemplo, porque ao final os seus intereses non son os mesmos. Non? Hai libros en Galicia das editoras que temos que potenciar de outra maneira. Dentro dese apartado, as editoras poden ver toda a información detallada, desde o stock que temos, o que colocamos nas librerías, as vendas, toda a información que necesiten. Vale. As librerías que obteñen traballando coa páxina web teñen un catálogo actualizado 24 horas ao día, que non descansa os 365 días do ano, con máis de 250.000 títulos en stock. Creo que hai alrededor de unhas 600 ou 700.000 referencias creadas. Entonces, non só libros, pero a gran parte son libros, vale? Poden traballar completamente ou de maneira moi autónoma coa páxina web, dá todo tipo de información sobre albarás, facturas, próximos envíos, todo o que precisen saber. Ademais de que poñemos pois eso, catálogos, campañas, información de interese, prácticamente se cambia a diario. Vale. O libro galego e o galego para Arnoia sempre foi a cultura galega sempre foi un eixo importante para nós, vale? Nós apostamos polas editoras galegas, aínda que a veces para nós signifique unha reducción da nosa rentabilidade ou do noso marxe. Nas nosas librarías, Espacio Lector Nobel, temos un amplo catálogo de títulos en galego. Temos unha sección en galego, pero tamén os títulos en galego están donde corresponden, pois se é en novela negra ou se é en filosofía, pois aí tamén están, porque non temos por que ter unha sección única. A nosa páxina web está en galego, e a nosa documentación e comunicación comercial tanto coas librerías como coas editoras, pois, contratos, operativas, todo se realiza en galego, evidentemente, coas editoras e coas librerías galegas, e ademais facemos un seguimento especial de todos os títulos en galego, é dicir, para nós é importante que esos títulos teñan visibilidade nas librerías. Ao final, un libro que non se ve ou que non se topa é un libro que non se vai a vender. Vale. Gustaríame dedicarlle, uns minutos a unha fundación, neste caso, unha fundación familiar, que nace, pois a verdade que fai pouco tempo, é bastante reciente, que é a Fundación Xistral. Temos, e digo porque
somos parte, ten como fin a defensa e a promoción da cultura galega, vale? Do libro galego sí, pero tamén o noso objetivo é moito máis amplo, moito máis ambicioso en ese sentido, vale? Me gustaría destacar a campaña que fixemos hará uns meses, campaña de Moito por Ler. Ese 8 ten un significado e é que só o 8% dos libros que se venden son en galego. Pensamos que é unha cifra ínfima para realmente o catálogo disponible que hai. Entonces, invitamos a reflexión e ao debate de que podemos facer para tornar ese número en outro un pouco máis diferente. Disculpa, é unha fundación que nace da propia empresa. Non me quedou moi clara a relación. Sí, o sea, a dirección da empresa forma parte da fundación, vale? Aínda que non está vinculada, digamos, somos Estruturalmente non somos diferentes. Nos próximos meses estará disponible un portal para o libro galego. O obxectivo deste portal non é un portal de venta, non é unha páxina web para venta de ningún tipo, sino para a difusión e a información do libro galego. E aquí é onde explico a diferencia. En este portal nos gustaría que estiveran todas as editoras galegas, sean ou non distribuídas por Arnoia. Pensamos que ten que ser un portal global, en este caso, e que aporte esa información e difusión aparte das condicións comerciais ou das operativas empresariais. Vale. Bueno, como entendemos que era unha mesa de traballo, fixemos un pouco os deberes, e, bueno, xa que Isaac fixo a introducción de que despois isto tería que convertirse nun debate, bueno, pois traemos 3 propostas que pensamos que son importantes. Gustaríanos, e, bueno, creo que estamos no sitio adecuado, non? Propor formar unha mesa de traballo conxunta, tanto distribuidoras como librarías, como editoras, para identificar problemas, oportunidades, realmente, bueno, poder propoñer proxectos que impulsen o libro galego e que nos axuden a tornar ese 8% en unha cifra bastante maior. Pensamos que as editoras teñen que apostar pola digitalización dos títulos en galego. Ao final, isto aporta, nun mundo tan digitalizado e globalizado, aporta accesibilidade e visibilidade a esos títulos e as editoras. E tal e como fan en outras comunidades, Cataluña ou Euskadi, pensamos que é importante que a hora de obter subvencións por parte da Xunta ou dos ministerios, un requisito sea ter como mínimo un 25% do fondo en galego. Si nos queremos impulsar a cultura galega, o idioma galego e o libro galego como última instancia, pues algo máis teremos que facer, non? E hasta aquí. Moi ben, pois moi agradecido a Antía pola clareza. Creo que aquí temos varias cousas, tomando notas, posíveis preguntas para despois, etc. E tamén pois agradecido por axustarte o tempo, porque foron 20 minutos mallados, o sea que de momento vamos aguantando aquí o horario. Laura, pasas aquí ao teu lugar. O listón moi alto. A manter o tempo. Deixa algo para parte de despois. Creo que tes os documentos. Era isto que querías? Sí. Vale, xa te menos. Moi ben.
Bueno, bos días a todas. A ir aforrando o tempo. Moitísimas grazas por convidarme. É super importante ter esta mesa. Este lugar xa o ano pasado me parece, xa o dixen 1000 veces, que é fundamental que teñamos unha mesa transversal e que moi poucas veces se dá. Vale, xeralmente quedamos as editoras que as editoras, as libreiras que as libreiras. Pois así, pois isto é bastante único e creo que é do máis importante. Vale. Bueno, creo que antes de nada, para que esta mesa que propuña Antía, que é fundamental, pero creo que é moi importante que teñamos todas as que traballamos no sector do libro para que queremos facer libros, non? Se non partimos desa pregunta e desa máxima e temos que ser moi autocríticas e decir, eu para que estou nisto, non? E a partir de aí donde podemos construir. Bueno, eu presento-me antes de nada, son Laura de Patas de Peixe. Bueno, Patas de Peixe nace en 2008, Patas de Peixe son eu son, bueno, son traductora e empecé traballando para outras editoras, por pura curiosidade do proceso do libro, decidín facer un libro, despois faz outro e ao final, pois mira, hoxe atopome cunha catálogo de 35 libros que non sei moi ben que facer con eles, porque Patas de Peixe é un laboratorio, vale? Non é unha empresa. Isto permíteme, agora vou quedar super ben, pero bueno, nesta pregunta original, para que queremos facer libros? Para facer pasta, porque moita xente sempre di nestes foros, bueno, aquí non estamos a hacer dinero, sí, aquí hai moita pasta que se move, moita xente fai moito carto, o libro é 1% do PIB de España e hai carto, vale? E se queres, atópalo. Hai outra posición, está no libro para facer cultura, non? A min o libro é o que canaliza a nosa relación ca cultura, entón estamos aquí única e exclusivamente pola cultura. Despois hai unha posición intermedia, non? Que é dicir, a mí me gustaría facer cultura e con esa cultura pagar o alugueiro e sobrevivir, non? Que aí estamos, bueno, imos ver agora quen estamos, non? As tres opcións son lícitas, é dicir, non hai algo bon e algo malo neste mundo, non? Pero creo que temos que ser moi honestas con quen somos, é dicir, eu traballo para facer capital ou traballo para facer cultura, e iso é fundamental, e se nesa mesa non temos isto claro, é moi probable que quen está para facer cartos se beneficie de quen está para facer cultura, é dicir, é moi difícil que cheguemos a un entendemento e se non partimos todos do mesmo obxectivo final. Que queremos conseguir, que queremos que a nosa produción editorial modifique a nosa sociedade ou queremos que o noso produto editorial nos beneficie económicamente, e iso é fundamental, temos que telo sempre en conta. Partindo disto, tamén vou dicir que obviamente eu, que me considero unha investigadora, unha persona curiosa do mundo da edición, montei esta editorial a modo de laboratorio. Isto vai me levar constantemente a contradicións. Cando Patas de Peixe era eu soa, eu sempre dicía, pois, abajo con as subvenciones, la literatura tiene que vivir por sí misma. Agora que teño unha persona empregada, digo, bueno, igual alguna subvención es necesaria, ¿no? Porque, bueno, en fin, cando asumes responsabilidades e tes que pagar nóminas, pois, é diferente, ¿no? A todo isto non somos clientes de Arnoia, vale? Entón sempre miro a Antía, pero está de todos tranquilos que nos sin Arnoia non sobrevivimos e Arnoia sin nós probablemente tampouco eides ver agora por qué. Entón somos necesarios, pero bueno, unos somos contingentes e outros necesarios en este mundo, ¿no? Bueno, entón, como vos digo, Patas de Peixe, pois temos 30 e pico títulos, sírvenos para ver un pouco como está o panorama, e eu hoxe vou falar dunha forma totalmente como se fose Michael Jackson en Thriller comiendo palomitas, non? Vou falar de todos os sectores e aquí vai haber para todos, incluída para min, non? É importante tamén que partamos un pouco de saber de cal é o ecosistema editorial, non? Hai infinitos informes que para min son super divertidos e apasionantes de datos que nos dan a ver un pouco como está o panorama do mundo editorial e en España, bueno, en xeral, sempre se di, é un sector en crecemento, facturou tanto, non? Sempre os informes son financeiros e se considera que é moi boa noticia. Antes nos congratulábamos de ai, que bon momento o libro, pois non, é un sector en crecemento, é un sector que dá beneficios, é un sector que sí que está en ascenso, pero iso é unha boa noticia? Pois depende. Cal é o noso obxectivo? Facer pasta ou facer cultura, non? Pois a nivel pasta, pois sí, é unha boa noticia que un sector crezca. Hai que ver a costa de que. Sería interesante
cruzar estes datos financeiros dos informes das federacións de editores e do Instituto de Estatística e tal, con informes de niveis de lectura e con informes de niveis de devolucións de libros, que son fundamentales. E eu creo que estes estudos cruzados non existen, vale? Solo existen informes bastante, pois eso, baseados nos números. Canto máis se fixo, canto máis se tirou, canto menos se tirou, canto máis se medrou, non? Pero, bueno, vamos a ver algúns datos clave importantes antes de comezar ningún tipo de debate. Pois que é un sector que está en crecemento, leva crecendo un 5%, uns cuantos anos, cada ano. Véndense os libros, o 55%, a metade do mercado, véndese a través de librerías e grandes superficies, vale? De todas as vendas que se fan, aproximadamente a metade fanse de forma directa, editorial consumidor, e a metade a través de distribuidora. As distribuidoras venden a metade, o sea, os datos son moito máis específicos, 58,35, pero non nos importa para aquí. O que nos importa é que a metade de todos os libros que se venden, véndense a través de distribuidora. Que editoriais van a poder vender directamente? As grandes, as que teñen un equipo comercial. Que editoriais dependemos de distribuidora? As pequenas, que non podemos ter un equipo comercial. Vale, entón digamos que a distribuidora é a mediadora de toda a canta editorial pequena aí, non? E de que falo cando digo grande e pequena? Pois mirade, aquí tedes este cuadro para ver un pouco en España. Vedes que hai empresas que facturan, non sei se isto está por comunidades tamén, sí, as grandes se consideraría as editoras que facturan entre 6 a 60 millóns de euros ao ano, que en España vemos pois que de máis de 68, bueno, isto é que é super divertido tamén, pero bueno. Despois hai editoriais medianas, ¿no? As que facturan entre 2 e 6 millóns, e despois están, bueno, para min xa facturar 0,6 millóns xa sería mediano, pero bueno, e despois están as pequenas, ¿no? Que facturan entre nada e medio millón de euros ao ano, e logo estamos as que facturamos en negativo, que somos nós, ¿no? Patas de peixe. E nada, vamos a falar sempre a partir de agora en clave de grandes, medianas e pequenas, vale? Para que saibades de que falamos. Ben, ui, que non é aquí, que é aquí. Vale, pois... E en canto ao emprego? Bueno, pois as pequenas representamos o 30% do emprego de todo o sector. Eso quere dicir que as pequenas, bueno, como vedes, somos as máis que hai, porque así como hai 8 grandes, pero hai 500 pequenas, e esas pequenas concentran o 30% do emprego do sector. Desas editoras, de todas, o 31% das editoriais pertence a grandes grupos editoriais. Cantas editoriais hai en España? Bueno, na asociación hai asociadas unhas 800, pero a asociación considera que hai, a raíz do ISBN, que hai como 1000 editoras máis. Entón, haberá 2000 selos editoriais en España. En Galicia andará polos 47, 50 asociadas á AGE, o mellor haberá, pois ponlle, eu que sei, 20 máis, 30 máis, non sei, 80 selos editoriais, non, máis ou menos. Pois deses 800, o 30% pertence a grandes grupos, e en Galicia pertencen a grandes grupos o 50% das editoras, vale? Isto de pertencer a un grande grupo quere dicir que non eres libre, que as túas decisións comerciais e económicas dependen dun grupo máis grande. Canto se publica ao ano? Pois en España publicáronse 85.000 títulos. Bueno, isto moi xeral son datos de 2023, pero todo isto, imaginade, un pouquiño en ascenso, sumándolle un 5% cada ano, pois así. 85.000. Deses 85.000, 60.000 foron en papel, que é o que nos interesa, vale? E deses 60.000 libros, máis ou menos o 40% publicaron as editoras grandes e as pequenas o 34%. Vale, vedes a importancia das pequenas. As pequenas achegan moito emprego e moita variedade de catálogo, vale? Porque en proporción aportan máis variedade de catálogo as pequenas que as grandes. Simples non nos interesa, tal. Linguas, pois no Estado español o 76% do castelán, o galego é o 2,1% da produción. É a máis pequena de todas as linguas cooficiais. Cousa que antes estaba o galego por riba do euskera, pero ahora, pois, polas políticas que temos, van cambiando as cousas. As políticas xurden efectos.
Outro dato importante, os títulos vivos. Os títulos vivos, eso quere dicir que hai que diferenciar entre as novidades, que son os libros que salen cada ano, estos libros de usar e tirar, ¿no? E despois os libros que van quedando e vanse vendendo todos os anos. Eso quere dicir que unha editora ten que estar sempre repoñendo eses libros, porque son os libros que se demandan e son os libros vivos, vale? E o catálogo. E o catálogo é o que lle dá un pouco sentido a todo isto. O catálogo son os nosos libros de referencia, os libros que liches ti de pequeno e que lle vas ler aos teus fillos e que os seus fillos lle van ler aos seus fillos, e son os libros que xeneran un diálogo interxeneracional que para min é o que vehicula a cultura e é o que é importante, vale? Entón, neses títulos vivos en catálogo é importante saber que as editoriais grandes teñen un 12% de libros vivos en catálogo e as pequenas teñen o seu 50% de libros vivos en catálogo. Ese quere dicir que as editoras pequenas afinan máis. As grandes publican moito, pero repoñen menos, e as pequenas pois publican menos, pero están repoñendo constantemente o seu fondo, vale? Entón, as pequenas xeneramos fondo, as pequenas xeneramos o que eu considero que é culturalmente máis valioso, vale? Bueno, facturación, como comprenderedes, quen factura máis? Pois as grandes facturan máis, as pequenas facturamos menos, non? E todos os grupos van medrando neste crecemento do 5% do sector, pois dentro dese as grandes medran un 25%, as pequenas medran un 10%. Iso quere dicir que hai unha acumulación da riqueza. O sector medra, pero quen medra máis son as grandes, quen medra menos somos as pequenas, que, como digo, polo que dixen ata agora, xeneramos máis valor social, cultural, non económico. Ben, bueno, por materia aquí non me vou meter. E despois, ratio de ventas, o que decíamos antes, ratio de ventas, pois sí, desviándonos un pouco. Os datos do galego son os peores da península das linguas cooficiais, vale? Solo se vende 8 libros en galego por cada 100 habitantes. É bastante dramático, pero eso entraremos despois. Entón, que pasa ca nosa empresa? Vale, vou expoñer agora rapidamente un Excel, porque tamén me parece moi importante que vexades que si imaginade que agora cada unha de vos pois descubrides que tedes unha editora dentro e queredes sacar un libro, non? Pois o máis importante, o primeiro que hai que facer é esta cousa tan bonita que se chama escandallo, decía Rafael, escandallo, é un escandallo. Pois isto é os datos do libro, é dicir, agora queredes facer un libro, pois tamén é moi importante saber a que gastos nos enfrentamos e que beneficio vamos a ter con o noso libro, non? Moi rapidamente, non escoitademe máis a min que a Taua, en la que a Taua nos axude, pois dice, pois primeiro vou facer un libro, ai, que caro, porque mira, teño que pagarlle a imprenta, teño que pagarlle a correctora, teño que pagar os arquivos, si teño que pagar dereitos, teño que pagar a traducción, teño que pagar a maquetación, e entón, aquí fixen 3 escenarios, non? Si fago 500 copias, sáleme por 2.000 euros, si fago 1.000 copias, sáleme por 4.000, si fago 1.500, sáleme por 5.700, non? Entón, en función, hai ter que ir axustando a tirada, non? Joe, que se fago 500, podo vendelos, pero que sáleme carísimo. Se fago 1.500, sáleme máis barato, gasto máis carto, pero tamén logo terei máis beneficio. En fin, e entón, e se os vendo todos, pois mira, quédanme 5 euros por cada libro e demais. Pero tú daste conta de que ti non podes vender os teus libros, porque ti non podes facer libros, chamar a todas as editoras, ir co teu coche a repartir os libros, é inviable, non? Entón, pois necesitamos unha distribuidora. Chamamos a unha distribuidora para que nos coloque os nosos libros en toda Galicia. Por que a necesitamos? Queremos chegar a máis lugares, queremos que as librarías poidan traballar en depósito, porque claro, ese é outro problemón que temos, as librarías non é como calquera outro produto que ves nas tendas. Unha tenda de informática compra os seus ordenadores, os paga a fábrica de ordenadores e logo vende. Se non os vende, comeos con patacas. Os libros non. Chegou o depósito a España e chegou para quedarse. Que isto só pasa en España, non pasa en outros países, vale? Bueno, en España e en outros países, pero os países que non o teñen vailles mellor. E iso quere dicir que as librarías aceptan todo, venden o que venden e as distribuidoras permítenlle despois devolver, vale? E despois as distribuidoras devolvénolo a nós.
Pero bueno, ao final, como as librerías queren traballar en depósito, pois hai que traballar en depósito. Entón, para eso necesitas distribuidora. A distribuidora promociona o noso libro. E eso, hai moitas librarías que ao final, pois, elles máis cómodo traballar en depósito e traballar con unha distribuidora ou dúas que con 400 editoriais e venga a factura e non me pagaste e tal, é máis complexo, non? E poste na cabeza da libreira e dis, pois, con razón, prefiren traballar con distribuidora. Moi ben, e chega o contrato da distribuidora. Como funciona? Pois chega a distribuidora e dixe, vale, eu distribuo o libro, vas a ter sitio na nosa web, vas a ter sitio todas estas cousas, pero isto cuesta dinero. Entón, ímonos quedar co 50% do PVP, a metade do teu libro, do que custa o teu libro. E despois vas ter que pagar a maiores por certos servizos especiais, que se a campaña de Nadal, que se queres sair na nosa revista, que se queres... E despois non che vamos a pagar a mes vencido, vamos che pagar a 90 días. O que vende hoxe vou che pagar dentro de 3 meses. E despois, sabes que pasa? Es que deixamos 40 libros na FNAC que chegaron os nenos en Nadal e se rompieron todos. Te los vamos a devolver e quedas ti con eles, non asumimos. E dicen, e ademais que, pois... unha cousa importante, tes que traballar en exclusiva con nós, non podes traballar con outra distribuidora, porque se estás con nós non podes estar con ninguén máis, no caso de que teñas aquí un bestseller non podemos entre distintas, e entón tú, que non che queda outra, pois dis, pois vale, e ademais tes que agradecer moito que alguén acepte distribuirte, e isto non o digo con retranca, é moi difícil que hoxe en día unha distribuidora acepte o teu produto. E que pasa aquí? Pois que entramos, as editoras pequenas, entramos nun proceso de dependencia bastante perigoso, porque o que vos ensinaba aquí no noso Excel maravilloso, no? Vimos no noso libro que se sacamos 500 exemplares con distribuidora, o beneficio sería de menos 0,6, pero se sacamos 1.500 exemplares o beneficio é de 1,8 por exemplar. Entón, claro, contratamos a distribuidora, pero bueno, logo vemos que no hipotético caso de que vendésemos toda a tirada, despois de todo este traballón, a un libro que costa 16 euros PVP, sacaríamos 2.000 euros de beneficio, non? Pero que adoita pasar? Nós estamos asumindo un risco, pensamos que un libro se vai a vender, pero que unha distribuidora representa tantas editoras que solamente che dá unha ventana duns 15-20 días para presentar a túa novidade. E se non vendes toda esa tirada neses 15-20 días, que empeza a pasar? Que progresivamente esa novidade, porque dixo moi ben Antía, nós colocamos os libros nas librerías, colocar non quere dicir vender. Eles colócanche os 1.500 libros, pero nos danlle promo mes e pico. E despois, cando acaba esa promo nesta presentación constante de novidades, o teu libro en 15 días esqueceuse, por moito que ganaras o premio Paquito Pérez, da igual, e empeza a volver de volta, vale? Entón, estes cartos que tú fixeches, que xa lle pagaches a maquetación, a nómina, xa non os tes, e venchen libros de volta e tes que devolverlle os cartos á distribuidora. Entón, que che di a distribuidora? Muller, non me devolvas os cartos, fai outro libro. Ah, bueno, pois fago outro libro, sacas outra novidade, volves a echer as arcas, volves a quedar en débeda, unha débeda lixeiramente superior a que tiñas originalmente, sacas outro libro. Así entramos todos nunha cousa enfermiza de novidades, non? E entramos nunha relación de dependencia como nós coas eléctricas, como vimos o lunes, non? Que pasa cando hai problemas? Pois que desaparece, porque tú xa asumiches a dependencia da distribuidora, pero que logo a maiores, como editora independente pequena, tes que asumir un montón de cambios e problemas das editoras pequenas, que vos vou resumir aquí brevemente, pois hai que asumir cambios no ecosistema a nivel macro. Por exemplo, hai 2 anos houve unha crise de papel que se triplicou o precio do papel e foi unha faena. Ahora, nós antes, por cuestións de dereitos, hai algúns títulos que temos que facer en China, de repente non nos podemos facer porque es que agora ninguna editorial che trae o barco ata Barcelona, traencho ata Hong Kong e logo tú te buscas la vida. Nós non temos comercio exterior, nin sabemos nada do tema, por temas de geopolítica internacional, non? Logo, como editora pequena, nós somos 2 persoas, e nós 2 persoas temos que ser comerciais, facer a administración, a publicidade, xestionar subvencións, xestión administrativa, control de facturación, almacenaxe, é dicir, ao final faz de todo menos facer libros, que é unha desgracia.
E logo temos que asumir gastos que non achegan valor engadido. As editoras pequenas temos unha serie de gastos como cotas de asociacións, protección de riscos laborais, comisións de banca, programa de facturación, protección de datos, páxina web e mantenimiento, non vos vou botar, pero é un dolor a de cartos que se van por outro lado, non? E despois a maiores esta dependencia da nosa distribuidora. Ben, é isto normal? Non, isto non é normal o que pasa en este país ou en este estado, non sei. E vou vos poñer aquí un exemplo, unha comparativa dun informe que atopei bastante interesante. Fixados, en outros países, temos aquí Letonia, Luxemburgo, é raro, é o único estudio que atopei sobre devolucións, vale? En España estáse devolvendo o 35% dos libros que se publican. É dicir, eu se fago 1000 exemplares, teño que dar por feito que só vou vender 700 no mellor dos casos. Eso quere dicir que hai 300 libros que van a quedar almacenados. Que che ofrece a distribuidora por un módico precio destruílos. Entonces, moitas editoriais entran nese círculo de pois destrúyelos. Eu, a unha distribuidora que temos en Madrid, dixen, no, mándanos de volta. Resposta, ai, mujer, e para que queres gastar tanto dinero? E eu, muller, porque non quero destruir os nosos libros, que resposta, me dixen eu, por unha cuestión de sensibilidade. Resposta, ser sensibles sale caro. Amigas, ser sensibles sale caro. E en outros países o tema este das devolucións, que dicía eu, pois anda por un 5%, que é o que debería ser. Isto de España é un desparrame. Fixademos, temos 47 millóns de habitantes, sácanse 80.000 títulos ao ano, hai un campo das 1.500 librarías, entendo que es dedicadas exclusivamente ao libro en papel, 50 distribuidoras en España, cando en estes outros países o campo de estudo é moi pequeno, vale? Habería que compararlo ademais con países máis similares, habería que facer este estudo con Italia, con Francia, sería moitísimo máis revelador, pero bueno, isto é o único que atopei, que vemos que en outros países hai 2, 3, 5 distribuidoras, que hai 50. Tamén hai moitísimas máis editoras e o nivel de evolucións é un espectáculo un pouco extraño que ou lle metemos ciencia e academia e estudamos o que está pasando e podemos planificar, ou se non, isto é un pouco el mercado amigo, non sabemos un pouco por onde vai pasar, pero todos intuimos cara a onde vai, que será a propia economía quen regule todo isto. Ben, que provoca todo isto? Nada, vou calar xa, vale. Simplemente, que se nos pedía aquí nos deberes, das accións ou estrategias que pretendes implementar, que facemos? Primeiro, estudar os datos. É fundamental, por eso, gracísimas plataforma do libro galego por existirdes, porque é moi difícil atopar datos fiables. Como vos digo, os informes da Asociación de Editores baseanse única e exclusivamente en datos económicos, logo están os índices de lectura do uso das bibliotecas, para min creo que é o máis revelador e que nos di, porque unha cosa é o que se vende, pero a min o que me interesa é o que se lee. Estamos lendo, porque antes falábamos tamén hai que producir, non pode ser que o 8% sexa o libro galego. Eu digo, mira, pois se eses 8, polo menos, o único que temos seguro que se os 8 libros en galego que se venden, lense. Sabes? É unha realidade. É o único bo dese dato do 8%. E non hai estudos de devolucións, que para min o tema das devolucións é super importante estudalo. Por que non hai estudos de devolucións? Porque quen sabe as devolucións que hai son as librerías e as distribuidoras, e moi difícil meterse aí e sacar datos de empresas privadas. Tamén certo é que tampouco investiguei moito, pero dame que é difícil. Como editora, recomendo minimizar a dependencia das distribuidoras, regular ben as tiraxes e regular ben a produción. E ter sempre como mantra, unha cousa que me dixo un impresor, falando de ecoloxía nos libros, me dice, mira, Laura, o libro máis ecolóxico é o que non se fai. Hai moito libro que non debería facerse e así, pois nada. Importantísimo, exixir desde as plataformas que poidamos unha serie de medidas legislativas que eu creo que sería pois eliminar o traballo en depósito das librarías, e aquí Couceiro me va a matar porque eu creo que é o que está salvando a moitas librerías, o traballo en depósito, pero eu creo que se non se traballara en depósito non habería esta avalancha de novidades e as libreiras poderían ser libreiras, poderían funcionar como farmacéuticas, ler o que lles entra, seleccionar, mediar, non?
E logo creo que sí que tería que haber unha forte aposta pola ecoedición. A coedición é un movimento que está comezando agora, que traballa o libro, todo o círculo do libro desde o comezo ata o final, tanto materiales, logística, e fai moito, afonda moito no tema das tiraxes e na destrucción de libros, non? Porque realmente moito falamos da fast fashion, pero o fast publishing é un problema e en este país cada vez vai ser máis, non? E, por último, temos que potenciar os elementos que equilibran todo este ecosistema. Sempre hai unhas boas bacterias e virus que comen toda a morralla e fan deso cousa boa e tal, e en este caso, quen son os elementos que equilibran? Pois as bibliotecarias, as mestras de mestras, a crítica inexistente en este país, non? Unha mellor legislación, e todo isto axudaríanos. Que pasa? Que estes elementos equilibradores aquí viven moi en precario, non hai crítica, o traballo das bibliotecas nin se potencian desde as escolas. Bueno, xa falarán as bibliotecarias da súa realidade, pero eu creo que necesitamos potenciar moito ese cultivo bacteriano que nos axude a equilibrar este mercado tan tolo, baseado única e exclusivamente nos números. E concienciar na necesidade de romper esta burbulla. E aquí estamos, non sei, xa que rematei, como vou de tempo? Pasas uns minutos, pero bueno, vexo pues que xa estás está. acabando, pois xa está. Se fini. Pois ala, veño. E xa non me movo, verdad? Vou quedar aquí. Sí, porque eu como non veño preparado. Vale, moi ben. Entón, Pablo Couceiro, cando queiras, do que traías pensado e do que futes apañando, pois O único que podo vai decir é dando. presentar un pouco quen somos. A librería fundada nos pais no ano 69, nun barrio que quen coñece Santiago é moi emblemático, que é o barrio de San Pedro. E no 75 pasou á zona nova de Santiago. Desde finais dos anos 70 aos anos 80, meu pai sempre tivo unha teima que é un comercio pequeno ou independente para resistir ten que estar especializado. El dentro do que podía ou coñecía, xa que nunca, el veu dun sector completamente que non tiña nada que ver co libro. El era un comercial que vendía máquinas de coser, o sea, dun mundo pasou a outro completamente diferente, pero sí que veía desde ese mundo algo que foi o futuro, ao final. En Santiago, polo menos, a inmensa maioría, excepto unha ou dúas, están máis menos especializadas nunha temática, porque a única maneira de resistir ás grandes cadeas é a internet. El decidiu especializalo en galego a finais dos anos 70, primeiros dos 80, e continuou así durante moitos anos. Despois colleu outro local dedicado a libro de ocasión e libro de vello. Algo que comentou ela, eu creo que eso que decía de que un distribuidor había que destruílos, desde sempre, desde esta casa, dixemos que non había que destruílos, o que había que darlles unha segunda vida, e ao mellor é saldalos. Desde o momento en que no noso sector, no que nos incluyo a todos, nunca lle soupemos facer ver a sociedade que o libro é un produto barato. Eu sempre poño un exemplo, porque non son unha persoa que intente enfrentar un enfrentamento, pero púxeno porque me cheguei a contestarlle, chamarlle a atención, porque veu unha muller co fillo á librería a por un libro de 8 euros. E o primeiro que me dixo foi: isto é carísimo, así estáis todos en el sector de libro, todos sois riquísimos, así non sei que, así non sei cuánto. Pero que me chamou, sin chamarme tal, chamoume de todo, hasta que eu lle dixen: bueno, vale, ahora voulle contestar eu. Eu xoguei ao baloncesto. Ese rapaz ten 12 anos. Eses tenis que leva costan 150 euros. En 4 meses ou os ten desfeito ou non lle sirven porque medrou. A contestación da señora é: pero son cosas diferentes. Digo isto para poñer en valor todo o proceso que ten o libro. Outro exemplo que a min me chamou, a máis me marcou e sempre o recordo, cando a librería fixo 50 anos, nós chegamos a un acordo con todos os centros de Santiago e a contorna que quixeran participar para ter encontros dos rapaces cun autor,
con un editor, con un libreiro, e acórdome que un dos editores, que ademais é traductor, Alejandro de Ugin e Mugin, lle explicou todo o proceso, porque ele o coñece todo. E a miña gran sorpresa foi cando unha rapaza de 15 a 16 anos dixo: pero que entonces os libros son moi baratos. Eu dixen, xa me valeu. Todo isto xa nos valeu. E creo que todos desde o sector non... É que teñas que estar discutindo todos os días por un libro de 8 euros a unha persoa que, por exemplo, onde nós estamos agora, unha zona eminentemente turistificada, que che veña alguén que se acabe de pagar 4 euros por unha caña e che veña a chamar cousas por un libro de 8 ou 9 euros ou por un libro de oferta de 3, creo que con eso xa dá pé a que as medidas veñen de base, xa non son casi medidas políticas, son medidas dos sectores sociais para facer ver a realidade do mundo do libro, porque o mundo do libro, meu pai sempre dixo, e cada vez estou máis de acordo, que está moi adormecido con respecto á maioría dos sectores. Sempre vamos un pouco por detrás en moitas cousas, pero tamén estamos moi condicionados. E o primeiro condicionamento que ten que ver con algo que dixo ela, que é o volumen de libros que hai. Eu creo que é o único sector, no noso caso, por exemplo, temos unha persoa dedicada en un 80% do seu traballo á entrada e salida de mercancía, que eso non pasa en ningún comercio que este de cara ao público. O volumen de novidades que hai son inasumibles. Pero xa non só a nivel estatal, prácticamente a nivel de libro galego. Ela ben o dixo, lectores en galego un 8%. Eu poño o exemplo de que nós nos últimos 3 anos baixamos a venta do libro galego un 20%. Condicionado tamén polo sitio onde estamos. Era un sitio onde había unha cantidad de comercio brutal, de comercio tradicional, e que agora só hai turistas. Solo no entorno da Plaza de Cervantes pecharon 10 comercios e 2 oficinas bancarias e son 12 tendas de recordos. Isto é un pouco por poñer en contexto o que é o mundo do libro, polo menos desde a parte que nos toca a nós. Creo que falta un pouquiño máis de coordinación por parte de todos. Non estou tan de acordo con eso de que os libros en depósito non debían ser. Eu digo que sí, pero con un sistema que permita de tempo, decir, vale, mando xos en depósito, aos 3 meses nos devolves. Regulalo. Nos foi algo que implementamos xa fai tempo e que nos está funcionando. É verdad que de primeiras, como era algo que non se facía, como a todo, ten os seus procesos, é ben para todos. Primeiro, o libreiro non está asumindo xa uns costes sin saber se o vai vender ou non. O editor ten un tempo para poder axustar. E é verdad que tamén agora que a edición digital é máis doado non ter eses volúmenes de exemplares que moitas veces se tiñan. Digo isto con coñecemento de causa porque tamén dende a librería estamos en 2 editoras. Unha propia que se dedica a recuperar textos que para nós son significativos dentro do libro galego. O último que fixemos, que para nós é casi a nave insignia, é o facsimilar do mapa de Fontán. E despois, o meu pai foi un dos fundadores, xunto con alguén moi vencellado desta universidade, que é Pancho Pillado, Pepe Carreiro, Xosé Manuel Beiras, Alfonso Rivas e Manolo, eu coñezo por Manolo Editorial Tixos Outros, non lle posso dicir, que fundaron a editorial Lai o Vento. Entón, dentro do que cabe, máis ou menos, nos imos coñecendo todas as patas do sector. E dentro do sector, volvo a decir, creo que estamos adormecidos, creo que non falamos o suficiente entre nós, porque, sobre todo, os que somos pequenos, temos unhas dificultades brutais á hora de xestionar moitas cousas.
Nós non temos web, porque entendemos que a web ou a tes actualizada ou estás perdido. Entón decidimos que non temos web. Na nosa web aparece unha información básica de librería e un punto de WhatsApp. E ti consulta o que queiras con nós. Mais, menos, na maior brevedade, consultamos. Pero que senón para ter unha web tes que ter unha persoa dedicada exclusivamente a ela. Os pequenos non podemos. Nós somos 4 traballadores nunha librería de 5 pisos. Que non é unha librería excesivamente grande, para ser unha librería independiente creo que é bastante grande. Pero sempre condicionados a que dentro de ser unha librería independiente grande, competimos contra monstruos. Non vos teño que dir o nome que o sabemos todos. Casa do Libro, Amazon, Fnac, todos eses monstruos son competidores. Non son amigos, son competidores. E eles apretan, porque Corte Inglés ou a Casa do Libro, na maioría das ocasións teñen as compras centralizadas nunha base. Claro, chegan eles e dinche, toma, quero 10.000 deste. Tranquilamente, porque despois van centralizar por todo o Estado. Ti chegas e dinche, bueno, a ver se che damos un chegado 5. Iso é o que pasa, na realidade, no mundo do libro. Creo que no mundo do libro galego ainda é peor, porque non hai lectores. Non hai lectores. Eso témolo que asumir que é un problema social, un problema eminentemente político, porque non hai interese político polo galego, pero un problema social, porque é a sociedade tamén a que ten que decidir que quere. E en canto ao problema político, eu sempre, desde fai moitos anos, poño como exemplo o San Jordi e o Día das Letras. Dun día laboral fan unha festa. Nós dun día laboral fixamos un festivo e matamos o día. En Santiago, o ano pasado, o Día das Letras, abriron 2 librerías. E Santiago, para min, é unha cidade do libro. Pola población que ten e o número de librerías, e o maior indicativo é o número de socios que ten a Biblioteca Ánxel Casal, 48.000 socios. Que iso é brutal. Creo que a da Coruña ten 15.000. Comparemos cidades e volumen de poboación. Si en Santiago, que é unha librería donde incluso a Casa do Libro tuvo que meter libro galego, porque tamén defendo Santiago como unha cidade, a cidade na que máis se fala galego, el vive ali e sufre o e veo. Eu, con respecto ás outras cidades, creo que a cidade onde máis ou polo menos que menos mal che miran se falas galego en certos sitios. Si temos ese problema, temos un problema de lectura, porque se che miran mal por falar en galego na túa casa, que non che dirán por ler en galego. Creo que as bibliotecas de fora de polo que sei, por coñecemento, por amistade co director de Ánxel Casal, o resto das editoras do país están desnortadas do volumen de libro galego que compra Ánxel Casal, porque é a librería, a biblioteca onde máis se lê libro galego. Para min, ese é o problema. Non é casi tanto o problema de se hai depósitos, se non sei que, se non sei canto. O problema é o volumen de libros que se publican, que é irreal, porque non hai lectores, e despois que hai un problema social de lingua. Se os mesmos políticos o están admitindo, que máis podemos facer? Eu creo que aquí o que se trata é un pouco de falar desde todos os sectores, que eu creo que tamén tiñan que estar aquí algún autor, porque tamén forma parte do libro. E entre todos chegar a eso, pero si o primeiro, facerlle ver á sociedade que o libro é un produto barato. E o segundo, decirle, señores, está moi ben que en el papelito, el gallego, tal. Cal é a realidade? Que se pode facer? A sociedade interesa ou non? E a partir de aí, arranxar todo o resto. Íbamos a falar da librería, pero que xa é un problema que xa levo moi dentro, por beso, porque o mamei na casa,
levo 55 anos metido nunha librería, e os meus veráns de EXB e bachiller eran ir polas feiras do libro, cando íbamos, entón é algo que detectas, é que sufres porque o tes metido dentro. Entón, eu creo que aquí se trata menos de falar de cada un e buscar un problema, un posible camiño, non unha solución, porque a solución está por ver se hai ou non. Eu hasta fai pouco era tiña bastante esperanza. Últimamente, ao mellor, tamén digo, ao mellor é polo sitio onde estamos agora, de unha turistificación brutal, que os de Santiago xa nos botaron daquela zona, entón estás vendo outros condicionantes. Poño exemplo, unha sola distribuidora de Español está vendendo o mismo ao mes que Xerais, Galaxia e o Consorcio Editorial. Unha librería que teóricamente leva especializada en galego 40 anos. E hasta a pandemia as ventas eran un 70 galego, un 30 en castelán. As tornas variaron completamente. Ahora é casi ao revés. Vamos, falo, a nivel particular é un problema de zona. A nivel de país é un problema social. E agora eu creo que xa soltei todo o discurso e agora será cuestión de debatir. Obrigado, Pablo, pola intervención. Creo que aquí, non? En todas as intervencións, non? Tivemos dados, fíos que quedaron abertos, conexóns que podemos facer, entón temos como 50 minutos por diante para abrir un poquinho a cuestión, vale? Creo que podemos facer o seguinte, vou preguntar, pedir quen quere intervir, tomo nota, facemos unha serie de preguntas seguidas e despois na mesa ou quen faga falta pois vai respondendo. Quen quere facer preguntas? Roberto, Lucía, Ángela e Sira, non? Vale. Pois vamos por esta orden. Lucía, Roberto, Ángela, Lucía e Sira. De acordo? Intentamos ser breves e despois abrimos. Roberto, cando queiras. Primeiro agradecer. Bon, nada, antes de máis agradecer, creo que foi unha mesa tremendamente valiosa para nós, de verdade, decir, non hai retórica aquí nisto, é tremendamente valiosa. Eu quería comezar por esclarecer un par de questóns que teñen a ver co proxecto e que penso que van ao encontro do que foi apuntado aquí, sobre todo no caso de Laura. Ti falabas de que hai un déficit aquí, non? Que non hai un coñecimento de dados, non hai cruzamento entre eses dados, entre volumes de produción, distribución, empregabilidade, índices de leitura, bibliotecas, etc. O noso proxecto ten como subtítulo institucionalización e industrialización, non? Entón, nós neste momento, de feito, temos unha persoa contratada para iso, digo, fora de equipa, contratamos unha persoa para recoller todo o volume de dados sobre todos estes asuntos. E estamos xa nun momento, os dados xa están recollidos, entón xa digo, contratamos unha persoa para xestionar todo aquilo e darlle un xeito, porque as fontes son tremendamente dispersas, porque o que dicías ti, non vou insistir niso, decir o que dicías ti, non? Entón, unha das funcións sociais tamén do noso proxecto é iso, non? Igual que temos unha base de dados de bibliografía sobre, igual que vamos publicar xa unha base de dados das referencias en galego, igual que vamos publicar outra base de dados de referencias de libro galego noutras linguas, pues tamén vamos colocar en aberto toda esa información, todos eses dados, sí? E a análise tamén, obviamente, deses dados cruzados. Non contemplábamos o elemento contrastivo a nivel internacional, que é tremendamente valioso. Entón vamos ver se hai recursos para iso, pois tamén polo menos algunha sondaxe nese sentido tamén faremos. Entón, tamén por iso obrigado por esa última parte, pola suxestión. Digo isto para indicar que, bueno, hai aquí un déficit, que xa é un déficit que no noso proxecto que queremos atender e queremos resolver, non? Que é fornecer dados para despois analizalos, mas fornecer dados e dados cruzados sobre o diñeiro, a leitura, as bibliotecas, a facturación, a empregabilidade, ese tipo de cousas. Calculamos que en 2026 iso xa poida estar
ao dispor da xente. E despois, decía Pablo das autorías, non? Que non están aquí, bueno, aí temos dúas autoras, ainda que non veñan en cualidade diso, non é? Temos dúas, mas estiveron no primeiro encontro, non é? Estiveron no primeiro encontro xa representadas, había unha persoa da sección de escritoras en lingua galega, Marta da Costa, salvo erro, que estivo aquí con nosco, non é? A ver, eu teño varias cuestións en relación, por exemplo, co que apontaba Antía, non? E non vou colocar todo porque senón monopolizo isto e non é a miña intención, non? Mas, entendo que distribuídes tamén libro de texto, non? Podes comentar algo sobre o impacto que tivo tanto Edisgal como o decreto de 2010, unha cousa moi breve, de volumes de facturación, volumes de distribución, algo así. Non fai falta, está grabado, pero isto despois se edita, Emilio. Despois, falabas tamén de que está Portugal aí na ecuación. Portugal é un espazo que tamén saiu no noso primeiro encontro, como ese espazo de oportunidades retórico que aí aparece. Non sei, se me podes ou se nos podes comentar un pouco cal é o volume de negocio, quais son as principais dificultades dese mercado fanado, digamos, non? No plano retórico, mas non no plano práctico, non? Quais son as principais dificultades para abrir ese mercado. E despois tamén chamou a atención que falabas entre as propostas, non? Onde teño iso? Entre as propostas falabas de esa mesa, non? Esa mesa de traballo que agrupase distribución, librarías, editoras, xa está, xa temos aquí esa mesa de traballo, non? Mas non aparece o pau da administración. Entón, da administración autonómica ou outras eventualmente, non sei, non? Entón, bueno, que comentases un bocadiño, ou que comentases xa agora, non? As tres persoas que aí estades, cal é o paso, o pé que ten, a función que ten a administración en todo isto, non? Porque, bueno, tamén estivo representada no noso primeiro encontro, as varias administracións estiveron representadas no noso primeiro encontro, e unha das principais conclusións xa agora, non? Vou facer un spoiler deste documento de que falaba no inicio, non? Unha das principais conclusións do noso primeiro encontro é que hai unha decalaxe grande, un afastamento grande entre a administración, nomeadamente a administración autonómica, e o sector, vamos a chamar así, como se estivésemos en turismo, o sector. Entón, que comentases iso. E despois, bueno, creo que foi colocado, Laura, tú colocabas a cuestión do depósito, non? E pareceume, non sei, eu estou equivocado, pero pareceume que xa encontramos unha solución, non? Que vai en depósito, mas colocamos un prazo e tal. Entón, a pregunta é como verían as outras partes, sobre todo a parte da distribución, como verían esa regulación dese traballo en depósito, e tamén das librerías, non? Esa regulación do traballo de depósito e como impacta de verdade as novidades. Se o sector pode viver sen novidades, ou polo menos regulando ese sector de novidades, dimensionando, en fin, non? Nese sentido. E pouco máis. O prato do Día das Letras Galegas tamén é outros asuntos que abordamos no noso proxecto e varios traballos académicos sobre iso, sobre o impacto no campo editorial. Non abordamos o impacto da turistificación, aínda que no caso de Santiago... claro, e bueno, temos falado moitas veces disto, non? É dicir, no caso de Santiago, claro, a ubicación das librerías é pertinente, porque dan servizo a unha determinada comunidade, non? E esa comunidade, claro, está perpasada por un feixe de, vamos a decir, de oportunidades, mas tamén de ameazas, non é? E iso tamén impacta no mundo do libro. E no caso de Couceiro é paradigmático, non? Aquilo que era noso xa non é noso. Aquele espazo que era noso xa non é noso. Novo camiño, que decía. Non sei se agora foi políticamente correcto, non sei, mas era simplemente isto que quería apuntar. Obrigado, outra vez. Como facemos? Disculpa. Grazas, xa está, xa me arrimo eu. Ben, pois moitísimas grazas por esta mesa que foi do máis interesante. A verdade é que puxo as cabeciñas a funcionar moito, que iso sempre é maravilloso. Eu tiña dúas preguntas. Unha vai na liña do que comentaba agora o profesor Roberto Samartín. Claro, que como facer fronte efectivamente a este volume tan inabarcable, non? De novidades, se coñecedes, se falou de algunha proposta para intentar regular iso, limitalo, etcétera, non?
Sei que algunha editorial, por exemplo, xa decidiu reducir o seu plan anual de publicacións, non? Como porque estaban publicando por enriba das súas posibilidades, non sei se desde un punto de vista económico supoño que sí ou non. Iso, se sabedes algunha proposta ou se realmente hai vontade de poñerse mans á obra con iso e publicar menos e darlle maior vida, maior calidade de vida a cada libro. E despois, por outra banda, a raíz do que comentabas sobre o tema de intentar replicar o tema do San Jordi na Galiza, lembrei unha charla na que estivera de Paco Macías en Barcelona hai uns anos, de que se intentara, polo visto, que hoera como algunha proposta en Compostela de facelo, e lembrei, quería preguntarvos que opinades de propostas, por exemplo, como a SELIC, se é rentable, se está funcionando, se non, coñecer un pouco a vosa opinión sobre iso. E máis nada. Van ser como moitas preguntas xuntas para responder despois todas xuntas, mas en fin. O tema de como funciona o tema da distribuición en Portugal e tal xa mo roubou Roberto, entón agora teño outras dúas pequenas. A Laura queríalle preguntar polo termo ecoedición, se é unha proposta propia ou se, non sei, de onde sae esa proposta, de que referentes ten para iso e demais. E despois, parece, isto desde o descoñecemento do sector, non? Pareceume entender que para ti, Laura, que houbese menos distribuidoras era positivo, ou que era anómalo que houbese máis distribuidoras aquí non noutros lugares. Para min, a priori, que haxa unha concentración empresarial oligopólica, digamos, para min é negativo. Entón, non sei se podes explicar un pouco máis iso, porque a ti che parece anómalo ou porque a ti che pode parecer a priori negativo que haxa máis distribuidoras e non menos. E xa está. Para Antía tiña o de Portugal, pero xa está repetido. Sira. Ui, bueno, estíreme, xa está. Bueno, un pouco unha das miñas mantras é o de tecer rede no sector e estar todos en interlocutores, que neste caso estén tamén as bibliotecas, e logo xa falaremos un pouco do noso papel na prescripción literaria e o acompañamento do libro galego e demais. Bueno, eu aprendín moito, dame ganas de conversar todo o rato de todos os fíos que foron saindo, e unha cousa moi concreta, bueno, con respecto ás bibliotecas, o que decías da Nodal, non, da Biblioteca González Garcés, aquí na cidade da Coruña temos unha rede de bibliotecas municipais, hai unha biblioteca da Diputación. Claro, ao final o cidadán dalle igual a titularidade do servizo, o importante é a cantidade de puntos de servizo. Non? Entón, igual sí que hai que pensar pois, porque en Vigo non hai eso, cero. Quero decir que un pouco o tema da titularidade dá un pouco igual. Pero a miña mini pregunta sería todos estes libros, non, a web, cando falades da dificultade de ter unha web propia e quizáis a pertinencia ou non, eu que uso moito esa ferramenta de consulta, non, para comprobar os datos fiables, ademais das webs das editoras, pero sí a disponibilidade dos títulos, igual esa é unha ferramenta que podes utilizar ou non. Era esa a pregunta. Si quere responder Pablo por esta pregunta, tedes que poñer agora, despois Antía responde. Por anterior, sí, porque, volvo a decir, sempre levo moitos anos defendendo Santiago como a cidade do libro. Pero que en Santiago hai unha biblioteca do Concello centralizada, pero hai unha rede de bibliotecas do Concello moi grande e moi ben servidas. Están todas as da universidade. A Biblioteca Xeral da Universidade creo que non a teño que descubrir. Puxen ese exemplo no sentido de decir que unha cidade donde a biblioteca municipal, con todo o que ten no seu entorno, ten 47.000 socios, me parece que non é real, para empezar. Porque non é real que unha cidade de 100.000 habitantes teña ese volume. Pero volvo a poñelo como exemplo. Creo que a do Ourense ten 7.000. 10.000, ponlle. Temos a mesma poboación. E non me vale o que me di moita xente. Claro, é que en Santiago é universidade, perdona.
Universidade agora tamén hai en Vigo, tamén hai en Coruña, hai campus en distintos sitios, o sea que non é só dependente da universidade. E respecto á web, se a queres ter propia, tens que ter unha persoa dedicada solo á web. Nós non nos lo podemos permitir. Por eso pregunto si non é máis idóneo estar noutras ferramentas, tipo libros, ou igual non é o mesmo servizo que daría. Hai outro condicionante que tamén ten que ver ca edición e incluso ca distribución. A autoedición é o minifundismo. Eu chamo o minifundismo. Vivimos no país do minifundismo, xa vai no noso ADN. Cantas editoras son de 2 libros? Unha editorial de 2 libros podes meter nunha distribuidora? Non. Unha editorial de 2 libros é o que di ela. Ela non podes coller o coche e meterte por todo o mundo. A recorrelo, deixoche aquí un libriño, aquí deixoche 2. Non. É un problema complicado, porque, volvo a decir, ou a tes actualizada prácticamente o día, ou estás facendo mal contra ti mesmo. Que ao mellor a nivel tal puidera haber unha ferramenta, pois neste caso, se nos circunscribimos as librerías, a Federación de Libreiros ten unha web donde che di todos estes libros que saliron, teñamos o caso, que é o que estamos falando de libro galego, e as librerías dentro da Federación donde podes atopalo. Pois ao mellor era unha ferramenta que tiña que crear a administración con axudas para que a Federación poida dar ese servicio. Que me parece moito máis factible que unha librería independiente, pequeniña, donde, sobre todo nas vilas, non é que vendan libros, é que venden prensa, chuches, que ese é o gran problema tamén. Nas vilas non hai librerías. Non tes acceso. Moitas veces, e aquí hai unha editora que non lle toca, pero que o sabe, porque polo menos no sector sabemos todo, sobre todo co do libro galego, hai editoras que teñen os seus propios comerciais que venden directamente nos centros. Por comodidade, os centros o aceptan, porque así non teñen que ir eles ás librerías. Entón estamos matando que esa librería de vila diga, pois vou meter este libro galego, xa que me poñen este recomendado, vou vender 40, pois de paso a esta editora lle poño estes outros 3 ou 4 na estantería. Si ti vas, vendes directamente, e despois pretendes ir á librería que che pon do teu fondo, mal vamos. Bueno, xa consentido por todo o sector. Consentido por todo o sector, porque o normal sería que o editor, en este caso Patas de Peixe non ten que ver, porque libros recomendados en centros poucos... Bueno, pero de quen estamos a falar creo que o sabemos todos do... Debía ir comercial, ali, oye, teño este libro, aquí tes un exemplar. Se o queres, aquí, e non digo Santiago, digo, por exemplo, na Pobra, tes esta librería, ti vaillos, se non os ten, dismo que eu os poño a librería e despois que cho sirva a librería. Eso conseguiría posiblemente que en casi todas as librerías houbera libro galego, sobre todo nas vilas, porque as vilas non hai librerías. As vilas non poden ter unha web. Entón, ese é un problema grande porque compites Casa de Libro. Eso te lo tiene actualizado al minuto. Quen compite coa Casa do Libro? E agora, aparte que lles toca a eles. E a pregunta, Pablo, que te facía antes, la de do San Jordi, bueno, que iniciativas que foron nesa liña. O do San Jordi é unha teima que teño moi grande, porque eu me acordo que nos fóramos 10 días no San Jordi a vender libros a ramas en galego. Nunca tanto libro galego vendí na miña vida. Nunca. Volvo a dicir, eles souperon montar unha festa. Porque ti estás traballando e pasas por diante unha librería, paras. Pero se estás no festivo, estás na casa e dis, pois hoxe vou á aldea, pois hoxe ben bo día vou á playa, é que hora baixar hasta ali a librería me fastidia. Cambio, se estás traballando, vas pasar por diante unha librería, se vives nunha cidade. E que pasa aquí? Pois hai isto. Pero, desde sempre, creo que foi no 91, cando se declarou festivo. Creo recordar. Eso foi quendo. E volvo a decir,
Agora xa non abren nin as librerías. Básicamente porque tampouco teñen libro galego, non nos vayamos aquí a equivocar, que se non hai ventas de libro galego, unha librería é o que decías ti. Ao final, este é un negocio. Podes estar por compromiso, pero tens que ter cartos para ter a porta aberta. Unha librería que sabe que as súas ventas de libro galego son un 4% ao ano, vai perder un día festivo que ao mellor non ten vacacións en todo o ano para vender 2 libros. Hai que ter moito compromiso. É difícil. E experiencias como a da Celí, que mencionaba ela, ou aquilo que se fixera en Mazarelo, que estaba positiva, digo, porque son tentativas... Vamos a ver, a Selic, nós estábamos cando se montou a Selic, sabendo que non íbamos a presentarnos na Selic, porque entendíamos que as feiras do libro, tan como están plantexadas desde fai 50 anos, están mortas. É que sigue sendo o mesmo modelo. Cantas casetas aquí para ir á Feira da Coruña se pelexaba a xente. Había lista de espera para entrar na Feira da Coruña. Santiago chegou a ver casi 50 casetas. De Vigo xa non hai moito que falar porque ainda é moito peor. E se seguiu co mesmo modelo cando ora na Feira do Libro de Santiago aparece o Instituto Geográfico, o Ministerio de non sei que, pero librerías reais da cidade, o mellor hai unha ou dúas. A Selic, o que dou pé, é sobre todo a estas editoras moi pequeniñas que se poidan presentar o seu produto, que é o que está pasando. Calquera que pase pola Selic en Santiago, basicamente son editoras pequenas, casi todas vencelladas a Santiago. O resto das editoras ou as librerías non necesitan ir a Selic. Pero esas editoras pequenas sí que necesitan, porque moitas veces non teñen distribuidor, é unha persoa ou dúas, como di ela, a que leva todo, e dis, pois mira, me presento aquí 10 días, 15 días, e presento o meu material. Nese aspecto está moi ben. Para min o que está mal a día de hoxe son as feiras. Pero non obstante, as actividades que xiran en torno a Selic, por exemplo, presentacións e coloquios de libros, non deixan de ser de editoras grandes, das editoras... Moitas veces sí, porque son as que teñen acceso á posibilidade. Ti pensa que moitas veces as editoras pequenas, a traductora é ela, co cal non ten que imitar, se quere vai. Xerais e Arancha, bueno, vive en Santiago, pero bueno, poño Arancha por Domingo Villar, cando estaba desde Madrid, quen lle pode pagar para que veña hasta aquí un día? Vaille pagar patas de peixe, vaille pagar albarellos ou así? Non. Aí creo que sobre todo, é que teño a teima de defender Santiago como cidade do libro. Santiago, entre un mércores e un xoves, tes máis presentacións de libros que no resto do país inteiro. Comprobado. Mércores e xoves hai unha media de 5 ou 6 presentacións de libros. Nós temos tido que atender a nosa no noso local e outras dúas fora. Pero ali presenta libros Conopes, presenta libros Follas Novas, presenta libros Corte Inglés, presenta libros Lila, presenta libros todo o que te podes imaginar. A parte todas as sociedades, ou, por exemplo, o Ateneo, presenta moitísimos libros. Eso non pasa no resto do país. Que ao mellor era o que facía falta. Que non sexa Santiago unha illa. Cantas presentacións hai de libros en Vigo? Non sei, ao mellor pode indicar ela mellor que sirva as librerías de Vigo. Creo que debe ter pouquiñas. Cartabón e pouco máis. Tía, xa que agora che dá aquí un poquinho pe Pablo, de todo o que saiu, non? O que ti consideres que tes algo máis significativo para dicir, do que se falou nestes minutos, porque, bueno, reiteraba desde dúas persoas o tema de Portugal e tamén me gustaría falar do libro de texto. Portugal, ademais son, bueno, eu personalmente tamén levo a xestión de operacións en Portugal é moitísimo máis complexo que aquí. Se aquí nos queixamos, é un mercado moito máis difícil. Para empezar, non hai posibilidade de non vender en depósito. E o depósito é a 1 ano. E isto é incontestable. Por moito que
distribuidoras ou editoras queiran cambiar a dinámica, isto é así. A distribución en Portugal ainda por riba é moitísimo máis cara, porque non existen domiciliación de recibos, non existen... Nos aquí traballamos, as librerías traballan pois, con unha, dúas distribuidoras, que sean por web. Ali, eso non existe, co cal a distribución, toda a xestión comercial é moito máis costosa para todos. E os índices de devolución, ojalá foran o 35% en Portugal. Estamos falando en torno ao 50%. Vale, o sea... E o máis significativo e o máis triste a vez, o 60% da venda de libros está en mans dos grandes grupos. Librería Bertrand, que é unha cadena de librerías equivalente a Casa do Libro, Sonae, que sería Sonae, Auchan, que son Carrefoures, Alcampos. O 60% venden estas grandes cadenas, co cal o marxe de venta para as librerías pequenas é moito máis reducido. E despois, ainda por riba está, aí sí que, bueno, tirando a un monopolio, está Porto Editora. Porto Editora ten a súa produción editorial, distribución e librerías, e páxina web. Xa está, xa non lle fai falta nada máis. Entonces, na miña opinión, hai oportunidades? Sí. Que é complicado e costoso? Tamén. Nos levamos anos e, bueno, costa. Vale. Espero que... No, libro portugués de editoriais portugués. Nos temos empresa portuguesa en Portugal, é dicir, nos a ollos dun cliente portugués, dunha librería portugués, somos unha empresa portuguesa. A nosa páxina web está en portugués, o noso persoal e temos oficina en Portugal. Entón, distribuímos editoras españolas que editan en portugués e editoras portuguesas que editan en portugués e que son distribuídas por nós. Eu pensei que en Portugal se vendería máis libro galego e non. Ni sequera o portugués brasileiro, o sea, ten que ser portugués de Portugal. E entonces temos algún caso de libros que, bueno, de libros galegos que se venden en Portugal, son os menos. Libro español, algo máis, porque ao final, nos últimos anos, o uso do español superou o uso do alemán en Portugal, é a terceira lingua, detrás do portugués e do inglés, a terceira lingua que se aprende nos coles é o español, pero, o sea, todavía, ainda é un mercado máis complicado. Dito isto, sí, hai oportunidades, pero, bueno, a veces costa topalas. O sea, chega, pero pouco lector. Nos eliminamos. Pero custa moito, o sea, que custa máis conseguilo casi que un francés. Pero se un 8% se lee en galego, imagínate do que se lee en portugués. E non se lee máis, eu creo que en chino. Si, no. O sea, eu penso que en ese caso residual a venta que se produce. Vale, libro de texto. É que eu penso que vai moi relacionado co que comentábamos, bueno, co que comentabas ti concretamente, no? Que é un tema político e non só, a ver, nos últimos anos o desuso dos libros en papel é unha realidade que está aí. Se me preguntades a miña opinión, penso que é un erro de estudiar cunha pantalla é imposible e aparte, bueno, pues moitos centros se están tirando atrás porque é complicado. Para moitas librerías a venta de libro de texto supón a diferencia entre pechar a porta e mantela aberta. Sobre todo nas vilas. Que produce o libro de texto? Sí, véndese libro de texto, é verdad que o marxe que queda do libro de texto é máis reducido, pero que aporta?
xente na librería ou na tenda de golosinas, ou na zapatería, que é unha realidade que tamén existe. Aporta xente, entonces cando hai xente ai, é que me fai falta un lápiz, unha goma, un fío, unha agulla, unha caixa de cervezas, o que sea. Pero fai que a xente vai ao comercio. Moitos libreiros seguen traballando o libro de texto, supón moito traballo cun marxe moito máis escaso, para nós tamén, xa cando digo que o libro de texto deixa menos marxe, tamén para as distribuidoras, pero aporta outras moitas cousas. O feito de que, podan vir a comprar un libro recomendado. Entonces, a defensa do libro de texto, penso que tamén ten que ir ligada porque é importante, porque para moitas librerías é a súa realidade. Desde a administración, pero non só neste caso a galega, en xeral, as administracións estatais están por eliminar o libro de texto. Entonces, eu creo que aquí é unha reflexión xa moito máis amplia. Que é o que queremos para os nosos fillos. Cal sería a fórmula ideal? Si é verdad que é un mundo digitalizado e os nenos teñen que acostumbrarse a traballar coa tecnoloxía, eso ninguén o dubida, non? Pero un combinado sería, un libro de texto cun acceso QR a unha plataforma que teña máis contidos. Bueno, pois así prevalece a venta de libro en papel e se lle dá un servicio máis extra, digamos, aos coles, aos alumnos, aos profes. Eu creo que é un debate moi amplo, tampouco quero ocupar todo o tempo con isto, poderíamos falar horas do... Sobre este tema, eu como nai, doíame, eu que he estado todo o día mercando libros, gastar 200 euros en libros de texto, doíame como nada, o sea, si esos 200 euros en vez de libro de texto fuera un lote de libros para o curso, estaría vendendo libros, porque realmente o libro digital, que tamén estou en contra, respetaría o libro en papel, porque o libro digital teño moi menos nun PDF en pantalla pequena, que en realidade non é interactivo, é dicir, si é un recurso educativo distinto, pero é un error, non? O sea, a nivel coñecemento e aprendizaxe, entón non hai ninguna solución por ningún lado con esta toma de decisión, quero decir, porque para mí o reto sería conseguir que cada familia gastara 200 euros en libros, pero non en libro de texto, en libros, para o curso. E aquí volvo a botar man do que comentaba. Vale, 200 euros o ano. Canto che van a durar os libros? 10 meses. 20 euros o mes é moito. Cando a xente normalmente ten teléfonos de 700 euros. Deixo aí, non é unha crítica, é unha reflexión. Non é unha crítica porque estaba dicindo que ao mellor en vez de libro de texto, que era o que donde ao mellor había que pedir, decirlle, non, señores, non me pode costar un libro de texto todos os anos 200 euros. Ao mellor eses 200 euros desde as administracións, dicir, vale, pois mira, vai che costar 100, os outros 100 poñémolos nós. Claro. Este é un espacio... Porque o que pagan polo digital non quero saber o que é. Pouco. Pero tamén ven, vamos a ver, eu creo que se fai un flaco favor aos rapaces si queremos que se inicien na lectura. Eu recordo, tampouco fai tantos anos que deixei de estudiar, me poñían en segundo a eso, que está moi ben, La Celestina. Maravilloso. Bueno, un clásico impresionante. Collinlle asco a lectura, eu isto non quero... Claro, entonces, como a un neno llevas a inculcar as vontades da lectura se non lee algo que a él lle apasione? É que é complicado, eu creo que... Non, pero ao final eu penso que o libro de texto tamén é unha guía para todo para un curso, igual que tes, pois eso, non sei, la tabla de multiplicar, pois tes que ter unha guía que se adecue un pouco aos contidos que hai que... Pero bueno,
xa te digo que o libro de texto é un É outro tema moi controvertido. E decías administración dentro da mesa. Esa mesa de traballo que Creo que... mesa de traballo que mencionaches ti, en teoría hai Xa. unha mesa do libro administrada pola administración no ámbito da lei do libro da lectura. Hai que ir, diríamos, a onde ás veces parece que nos convoca ou vos convoca a Xunta, ou hai que facer unha mesa noutra estrutura diferente. Solo eu vou contestarche cunha pregunta. E a administración fai moito polo libro galego? Entonces, desde o punto de vista da distribución, bueno. É que desde o punto de vista da distribución ou do libreiro é o mismo dependemos punto, da sociedade. claro. Ao final, eres un negocio que vas vender o que che demandan. Sí, mas estaba falando algunhas propostas incluso de, oye, no libro de texto, pues a administración pode fornecer aí recursos, etc. Pero a administración é unha xente en todo este ámbito, en todo o sector. Entón, a pregunta aquí é que lle demandades, que votades en falta, que déficits detectades ou que lle demandades a esas administracións. Entendo que unha política máis amiga, ou polo menos non enemiga, non enemiga co galego. Porque non vamos chamar enemigo, non? vamos a ser políticamente correctos, como dixo antes, non ser enemigos do galego. É que non... Polo menos nunha primeira estancia, non? Entendemos que... A autoorganización do sector, a marxe da administración. Pero do sector non, da sociedade. É que o sector, por moito que tal, se non hai unha demanda, o sector non vive. É a realidade. Claro, é que vamos a ver. Calquera que vaya por Cataluña, vamos falar dos políticos. En que falan os políticos en Cataluña? En perfecto catalán. Pero entre eles, a micrófono cerrado. Aquí só abren a micrófono aberto. O 90%. Xa, home, que sí, home. Pois para eso vamos. Vale. Laura, digo porque temos que... Por eso. Ocupas o que... Vale, pues retomo o tema... E a ver se nos queda algún coleto al final para unha pregunta. Vale. Dicen así cosas do que che parece, do que se falou, que che parece que é máis significativo, como foi. Empezo por retomo e sigo porque se falou antes. O tema da distribución, vou a falar en o que eu penso do papel da administración dentro das distribuidoras. Eu creo que de todo o que ten que regular a administración, a distribuidora é a que non ten que tocar. Porque a administración non pinta nada na distribuidora, que simplemente é unha mediadora. A distribuidora non ten ningún papel nin na creación, nin no consumo. Mais que mover así. A distribuidora move cousas de sitio e ese é todo o seu papel creativo en esta historia, non? E nós unha vez, falando cun distribuidor, falándolle da importancia de que os nosos libros, que son moi minoritarios, pero son esenciales para o desarrollo da sociedade, non sei que, me decía a mí, nos vendemos lo que se vende, decía, nos movemos lo que se vende. Entón, se a sociedade reclama galego, as distribuidoras van a mover galego como se non houbera un mañana. É dicir, a distribuidora está aí para sacar unha porcentaxe do proceso editorial. Entón, aí a administración non ten que intervir absolutamente nada porque iso é a dinámica propia dunha empresa que saca un beneficio, nin xenera, nin consume. Simplemente é un intermediario, non? Que pasa? Que se non regulamos nin a creación nin o consumo e deixamos que os intermediarios campen as súas anchas, evidentemente vaise vender o que se vende. Se non hai unha planificación de si políticamente queremos que se venda non sei, Ana Rosa Quintana, vanse vender Ana Rosa. Si políticamente queremos que se venda galego, vaise vender galego. As políticas funcionan. E de feito en Portugal, por exemplo, fixeron un investimento, teño que saber máis deste tema, pero era o proxecto Ler Máis ou algo así, era porque saíra o plan de leitura nos resultados PISA saíra en 10 anos conseguiron resultados, é dicir, as políticas funcionan, pero bueno, creo que a administración ten que meterse a cañón co tema do
do galego, punto, e da xeneración de lectoras, non? E volvendo ao libro de texto, para min, aquí hai, no mundo da edición hai el único dios al que le rezo, que é Manolo Bragado, non? Menos no campo do libro de texto, que para el di que foi unha ferida, o libro galego. Para min o libro de texto sempre foi unha interferencia e unha velutina no mundo da editorial, porque non ten que ver nin coa creación literaria, nin coa lectura, nin co... Digo eu, o libro de texto para min é unha ferramenta inventada nos anos 70-80 coa democratización da educación, que é unha ferramenta que serve para que os profesores non fagan o seu traballo. Eu levo sendo profesora 10 anos e nunca utilicei un libro de texto na miña aula. Os libros de texto son para min, para xenerar un material. Eu como profesora teño o deber de coller libros de texto, coller unidades didácticas, que tamén aí eso xeneraría outro campo editorial, que é o campo editorial das publicacións, é dicir, profesionalizar o labor do mestre, é dicir, son eu quen ten que crear os materiais, son eu quen teño que coñecer o meu alumnado, o meu contexto. Non se pode utilizar o mesmo libro de texto en Madrid para dar lengua castellana que en Santiago de Compostela, porque as nosas referencias, a nosa lingua é distinta, non é o mesmo español que falamos aquí que o español. Entón, unha boa profesora o que ten que facer é coller os materiais de referencia, adaptalos e darlle ao seu alumnado. Entón, para min o libro de texto simplemente é unha previa ao libro digital, que aínda por riba facilita máis o labor do profesorado de non rascarla. E digo sendo eu profesora, porque é como eu vexo. E despois, a nivel editorial, o único que fixo foi inflar unhas cifras de venda de libro galego descomunales. E que moitas librerías e moitas editoriais nos anos 80 tuvesen un boom como lle pasou a Xerais, que cando perdeu o libro galego pinchou estrepitosamente, cando perdeu o libro de texto, quero decir. Entón o libro de texto foi parte dunha burbulla perniciosa. E que máis iba a decir eu de respecto? O libro de texto tamén provocou las visitas de los visitadores médicos de las editoriales a los colegios de ai, mira, tes este libro de texto, me ponéis estos 4 libros de lectura recomendada e os pongo un viaje a no sé donde para tercero de la ESO, que tal? Porque funcionaba así. Entón, para min o libro de texto fuera muerte e destrucción, que se muera ya, e Edisgal tamén, e todo eso. Hai que volver, parece unha señora de 80 años, hai que volver al papel, e non digo escribir con plumilla, porque Dios no quiere. E a Celestina hai que lela, o que pasa é que ten que haber boas mediadoras, ten que haber boas profesoras de lingua, e que se non le sales a Celestina aí, tal como as cousas non a vas a ler na vida, e son lecturas esenciais, pero bueno, ese é outro tema. Seguinte punto, novidades. Como facer fronte a este nivel de novidades? É que non interesa facer fronte a este nivel de novidades. Ninguén lle vai facer fronte, porque non interesa. Porque, como dixen antes, nas cifras macro, neste crecemento editorial, as grandes editoriais, que son as que se permiten sacar moita morralla e destruir moito, estánse beneficiando deste sistema, que a nós todos nos está perxudicando as librerías, as editoras pequenas, a lectorado e a cultura, pero hai xente que se está beneficiando masivamente deste sistema de novidades non-stop, entón non interesa ou se evidencia porque é necesario frenalas legislativamente, ou senón isto vai ser así e de aí para o norte, non? Tema CELIC, e o tema que quero relacionar tamén co da Fundación Xistrale, non? Sí. E o do minifundio, non? E que estamos repetindo o mesmo unha e outra vez e empezando de cero. CELIC non vai haber este ano, porque cambiouse a dirección de CELIC, xa non é Camilo Franco, puxose outra persona dirixindo CELIC, houve unha reunión para decir, bueno, a CELIC non funciona. Para outono, non? Sí, pasará para outono, pero non se sabe como ni cuándo, íntimamente ligada al mundo escolar, e que decidimos que hai que darlle un xiro, isto ten que estar ligado al mundo escolar. E eu, bueno, ya estamos. Porque non se dá tempo a que as cousas callen, e agora que a CELIC empezaba a ser unha referencia do mes de xuño, desaparece, non? Os motivos, cales sexan, máis ou menos discutibles, pero e o tema da fundación, por exemplo, a web da fundación está moi ben, pero que eso xa existe, eso para min debería ser o traballo da Asociación de Editores Galegos, non? Que pasa? Que hai que estar asociado á asociación, pero ese debería ser o papel, traballar pola cultura galega desde o mundo das editoriais. Que pasa? Que asociarse a AGE, nós estamos no tramo máis baixo, pero son 300 euros ao ano, é carto, non? Entendo que non todas as editoras. Entón eu teño a sensación de que estamos repetindo o mesmo moitas veces, un pouco todos ca mellor das vontades, pero
nos está quedando fino. O sea, en vez de ter algo moi sólido e potente, nos está quedando algo moi como a manteiga demasiado esparcida, ¿no? E por último, a ecoedición. Non é unha invención miña. Isto é xorde do Ministerio de Transición Ecolóxica, está baseada no programa LIFE. Se pos ecoedición xa che aparece un montón de referencias. E é, basicamente, pois, moitas voces que se levan falando moito tempo do tema isto do fast publishing e do perigoso que é, e o que fixo o Ministerio foi potenciar un grupo de traballo que estuda a pegada ecolóxica da edición, pero está guai o concepto de coedición, porque vai desde todo o ciclo, desde o comezo, e tendo tamén moi en conta os efectos secundarios, non, de todo isto. E nada, e super recomendable. Hai unha editora en Galicia que se dedicaba e imprimía cos criterios da coedición, que era Catro Ventos, e que pechou, desgraciadamente. Pero bueno, non por cuestións editoriais, pechou porque hai xente que traballaba allí, agora está traballando en outro sitio, que tampouco ten que ver co que funcionara ou non funcionara a editorial. E máis nada, hasta aquí. Moi ben. Temos 5 minutos. Eu diría, pois, se hai alguna pregunta máis ou alguna repregunta, algo para... Sí que me gustaría comentar. Sí, un comentario da Antía, sí. E vemos despois se temos ainda outro momentinho. Então, Antía, por suposto. O papel da distribuidora, eu penso que vai un pouco máis alá de simplemente mover libros dun sitio para outro. Al final, tanto as editoras grandes, que comentabas que venden directamente, como as editoras pequenas, as editoras grandes tampouco, e falamos de Planeta e Random, non teñen capacidade para chegar a todos os puntos de venta, para as vilas pequenas. E digo porque o sabemos. Quen vai a visitar Viana do Bolo? Nadie. E ali hai unha librería, bueno, sí, é verdad, e aí hai unha librería, e por que a xente de Viana do Bolo non ten dereito a ter fondo e poder ter, non sei, un espacio amigo coa lectura? Pois, se non existiran as distribuidoras, sería moi complicado que vilas tan pequenas, incluso en algún caso remotas, tuveran esa posibilidade. Pero creo que o ela nos explicou ben ou ti non entendiste. Claro. Non dixo que non tiveran que existir as No, distribuidoras. no, Ao contrario, ten que existir. No sei caso. A nivel de, ao millor, do que podía intervir un político. Eu o que quería dicir é que nin creades libros, nin consumides libros, movédelos, pero é fundamental, é que sin distribuidoras non vamos a ningún sitio. O mover libros, eso, poder chegar a outros puntos onde sí que os consuman, claro, nos non consumimos a nivel usuario, pero claro, ningún autor vai chegar, ninguna editora, ningún lector, xa, sodes. Igual te entendín eu mal, pero como comentabas así, ostras, Pero que é o que te estaba dicindo. Sí. Eso. No, aí vai a Comisión do Libreiro tamén. E as grandes contas e do transporte. 40 ou 45. Disminuído. Sí, perdón. Un editor fai unha tirada. Na que venda un exemplar solo, xa está recuperando parte da súa inversión. Xa non é distribuidora, manda libros, e devolve o 50 ou 60%, e está pagando movimentos, envíos, transporte, recepción, que te volta a proveedor, sin vender nada. O sea, son libros que para nós van directamente a termo. E iso é unha visión que a veces non se ten. Non vendidos e o que, pero todo o movimento que leva, os libros non vendidos, para nós son cosas. Cando falamos dos procesos de concentración, cando hai moitas distribuidoras que pecharon, é porque non dan beneficios. Entón, se pechan, é porque non dan beneficios. Sabe o causa. A distribución necesita concentración para poder ingresar. Para que poida ingresar un libro galego, que moitas veces vai vir de volta 50%, decide un premio Planeta ou editorial como un libro, para que iso se vende e no cómputo global dos gastos permitan meter a distribución. Unha distribución galega, e solamente a vende libros galegos en Galicia, é unha ruina.
compromiso. Para manter esto. O libro galego necesita os libros do resto para viaxar. Igual que eu recomendo, por exemplo, os editores galegos, cando falamos do escandallo de o que custa facer un libro, se ti un libro faz noutras linguas, o escandallo baixa, se non ten máis posibilidades de facer un libro, faz un libro infantil, se faz en español, faz en catalán, faz en euskera, tiradas máis universal, os teus custos baixan, tens máis posibilidades de vender. Eu creo que as editoriais galegas tamén teñen un problema de minimalismo. O sea, todos queremos ser cabeza de razón. Nos varias veces temos feito alguna proposta de consultar editoriais para facer unha editorial nacional grande e para poder competir. Os editores normalmente son moi minimalistas. Cada un debe facer o que lle parece. Entonces, a situación é que hai. Aquí temos, hai dúas editoras máis ou menos grandes no país. Unha é Galaxia, de unha fundación que vai por Sol Editorial, e outra é Xerais. Xerais é unha empresa que estuvo en pérdidas hasta o ano pasado. Estuvo en pérdidas será por algo, sería porque facía demasiados libros, sería porque facía libros que non se vendían. Claro, falamos de editar. Pero eu creo que aí era máis un problema da tirada. O libro que se edita, nós miramos moitos libros que vai a Non sei. Tamén, home, pero bueno. Se hai 8 lectores de cada sai, non podes tirar 1000 libros. O mellor editar menos e apostar máis por el primeiro tipo. É que isto non é por donde Unha empeza nin por intervención, donde Laura, acaba. e estamos Pero tendo que acabar. Non é por donde porque empeza e por donde acaba, porque isto é un pescado que move, por exemplo, editoras pequenas. Eu outro día falaba cun editor que publican moito e tal, e lle decía, tío, que mira, as últimas 3 novelas que limpedes, unhas grallas importantes, sodes unha referente, e me decía, pero como vamos a contratar correctoras si temos que sacar 120 libros para o ano que ven? Non sei, era xa a demanda, non? Xa estamos a calidade como que de repente xa non importa. Entón non é onde empeza, porque todos temos que empezar ao mesmo tempo a facer algo, non? E tú me falabas, non? Que o libro galego danos perdas, pero que Arnoia non é a distribuidora a referencia que está neste país. Menos mal que vostedes o compromiso ca lingua galega e asumides certas perdas porque tedes ese horizonte, non? Pero que eu estou falando de las distribuidoras del futuro, que é a xente coa que nós traballamos en Madrid, por exemplo, que es que aí non hai lei con Machado. Primeiro, tú xa si vas a Machado a presentar o teu proxecto editorial, exíxenche mínimo 15 novidades ao ano, senón non te van a distribuir. Punto número 1. Segundo, a nós non nos piden os 50, pídennos os 55 e os 60, vale? Vale. Tercero, as cousas rotas que nos mandan cada mes, caixas e caixas de libros rotos destrozados, as pagamos nós. E eles, si non lles das, eles non van a asumir ni un gasto. E eso es el futuro. Si deixamos as cousas... Evidentemente, por eso son cliente vosa. Pero é que o problema, e falando un pouco do que falaba antes Lucía, de 50 distribuidoras, bueno, é que España, pola súa estructura, sempre unha distribuidora galega vai ter máis consideración co libro galego, pero a desgracia é que teñamos que ter esta consideración sentimental co libro galego e asumir perdas, non? Porque o que temos que partir os editores galegos é eu vou facer un produto de calidade que se venda polo bonito que é, que non o haxa en castelán. Que pasa? Que como eso non hai, moitas editoras dicen, bueno, pois pois como non hai en castelán, vou empezar a facer en castelán, en catalán e en euskera e non sei que, a nos pasou, non sei, toda a vida con que non quería editar en castelán. Que pasa? Que editamos en galego e veo outra editorial, outras varias, nos plaxearon o que estábamos facendo para sacalo en castelán, roubaron os dereitos, entón ao final dices, pois a castelán e acabas facendo cousas que xurabas que non ibas facer nunca na vida. Aquí non se trata de decir, es que tú non, se trata de que todos nos sentemos e digamos, tes razón nisto, teño razón nisto, temos todos que... E ao mesmo tempo, porque senón é que a actividade das distribuidoras nos leva a facer o que facemos, e nos facemos o que facemos e iso provoca que a distribuidora corte por outro lado. É un círculo. Obvio. Pero
para eso necesitamos a administración, para que nos marque unha folla de ruta e que se poñan uns obxectivos xerais de que queremos conseguir con esta industria editorial e desde a legislación e la guiando. Sí que pode, sí que pode. Porque a legislación solo coíbe do libro, xa solo con iso, xa lle deu moita forma á industria editorial, porque senón onde íbamos a estar co do precio fixo do libro, que é legislación, menos mal. É dicir, a legislación necesita regular o mercado, porque senón o mercado solo, que sodes vos e máis eu, nos volvemos locos. Eu penso que con esta administración a nivel de galego directamente non contaría. Eu non conto, pero me gustaría poder contar en algún futuro. Para eso voto. Unha cousa é o que desexamos e outra cousa é cal é a realidade. A realidade é que neste país vai un cambio político, Aí está. vai seguir igual que está. Pois esperemos que así sexa. Disculpade interromper o debate. Non, É que eu me emociono moito. Sí, non, todo se agradece, non? Pasa que temos un programa bastante, non, axustadiño, vamos ter pouco tempo para comer, despois temos que acabar puntuais ás 6 pola tarde, etc. Entón, bon, me agradecer ás persoas que estiveron na mesa, agradecer ás persoas que estiveron no público. Penso que os obxectivos están atinxidos, sabemos máis, isto non, que era a pregunta central que eu colocaba, sabemos máis sobre distribución e como funciona. Penso que en algunhas cousas, diferentes actores, axentes presentes aquí, pois, ou puntos de encontro, etc., e tamén posicións diferentes lexítimas, porque cada un ocupa, defende, non, pois, a súa visión, os seus intereses. Obviamente, fican fíos soltos, non? Lucía, Roberto, eu estamos aquí anotando, non? Fíos soltos que a nos, en realidade, tamén nos interesan para futuros encontros, para seguir traballando, etc. Entón, reitero o agradecemento, temos agora un momento de pausa, ata as 12:30, e para seguir traballando. Calquera que quiera vir está invitado tamén a vir a Noia, por exemplo, a validar como funcionan as listas realmente nunha institución, como se pode proceder a evolución. O cartel que non para pode ser. Como se chama, compañeira? Informativa, Xosé María. Super
Bom, pois empezamos entón. Benvidas de novo a todas as persoas asistentes tanto presencialmente como a través do canal de YouTube da Rede Galabra a este segundo encontro do libro galego. Quizáis algunhas das persoas que están aquí non o saiban, mas esta xa é a segunda edición dun evento no cal pois tratamos de facer unha diagnose un pouco do que é o mundo do libro galego, todos os polos que afectan pois desde a creación a mesa anterior pois a distribución de libros, aos sectores profesionais como ilustradoras, librarías, etc. Estou neste caso falando do anterior encontro. Nesta edición o que facemos é atender a 3 polos que non foron, aos cales non puxemos tanta atención por cuestións de formato na anterior edición, que son a mesa que acabamos de ter agora de distribuición, agora mesmo a crítica literaria, que é unha pata que quedou un pouco sen atender, e pola tarde xa teremos as bibliotecas de diferentes escalas, digamos. Teño aquí comigo a Ánxela Lema, que estivo durante varios anos na plataforma de crítica feminista SEGA, e ademais é investigadora, ten unha visión digamos de conxunto bastante privilexiada pois do que é a crítica literaria e sobre todo a crítica feminista, os estudos queer, que é un pouco o seu campo de especialización investigador. Será que fala en primeiro lugar. Despois, se temos por aí o programa, porque a verdade é que modifiquei a orde que aparecía no programa, porque me pareceu que as notas que enviara a Ánxela eran quizáis un pouco máis abranxentes e despois podíamos ir a casos máis sectoriais ou máis concretos. Entón, en segundo lugar, sería Ima Otero, que ven en representación da Asociación Galega da Crítica, e, por último, César Lorenzo, que viría en calidade de crítico literario principalmente polo seu labor na revista digital Biosvalia. Entón, sen máis, Ánxela, podes comezar. A dinámica, repito, son 15-20 minutos por persoa, digamos, para unha exposición así inicial. Non teñen por que ser consumidos os 15 ou 20 minutos. Despois, o interesante é que esa hora que nos falta, pois dialoguemos, confrontemos diferentes posicións e vexamos o que pode sair de aquí. Entón, Ánxela, cando queiras. Vale, pois moitísimas grazas, Lucía. En primeiro lugar, agradecer principalmente ao profesor Roberto San Martín e a ti, que fostes as persoas que contactaron comigo por ter a ben contar comigo hoxe, porque non tiña moi claro no primeiro momento se teño grande cousa que achegar nesta cuestión, así que para mí foi así como un pouco un reto preparar esta intervención e vou ver se cumplo un pouco cos obxectivos ou cas preguntas ou cas inquedanzas que tedes. Quixen como facer así como un título para a miña intervención como repensar a crítica literaria galega, desafíos e posibilidades dun sistema literario en tensión. Irei desenvolvendo en que sentido falo de tensión no tempiño que vou falar. E o que intentei preparando esta intervención foi tentar dar resposta pois ás preguntas que me lanzou Roberto, que foron pois cales son as principais fortalezas, oportunidades, debilidades e ameazas que, segundo o meu punto de vista, caracterizan a crítica literaria galega na actualidade. Entón, pois, quixen como dividir a intervención nestas mesmas partes que el me pedía, engadindo así como un subtítulo a cada unha. En primeiro lugar, pois, fortalezas, as raíces que aínda aguantan, oportunidades, o tren pasa agora, subimos ou quedamos, debilidades, as pedras no noso propio zapato, ameazas, aviso, perigo á vista. Despois pasarei a unha serie de propostas, que titulei así como Hora de mover ficha, propostas para un futuro crítico, e rematarei con as conclusións, mas sempre co ánimo de, pois como fixamos agora na primeira tanda, de ir conversando entre todas. Ademais, moitas das cousas que traio xa foron saindo, o calevó, porque estamos así como todas conectadas, parece. Entón, comezando con esta primeira parte, que simplemente isto vos lo poño aquí como para que sexa máis fácil seguir as diferentes partes nas que dividirei a miña intervención. Nesta primeira de fortalezas, as raíces que aínda aguantan, estaba pensando como cales podían ser para min, segundo o meu punto de vista. Isto vai ser un diagnóstico
super humilde, xa digo, despois xa diredes, xa criticaredes todo o que querades criticar. Entón, intentei sinalar como a crítica literaria, que sabemos que é un espazo fundamental para a construción e reconfiguración constante dos sistemas literarios, que non só actúa como mediadora entre obra, autoría e lectorado, senón que construe decisivamente a creación de valor simbólico, a consolidación do canon, a circulación de discursos e a interpretación da literatura desde claves sociais, políticas ou culturais. No contexto galego en concreto, a literatura vive en permanente tensión entre normalización e resistencia. A crítica aquí adquire un papel estratégico o que compra atender. Isto tamén o irei desenvolvendo máis. Un dos principais activos da crítica literaria galega, baixo o meu punto de vista, é a tradición consolidada. Aquí penso, por exemplo, en Ricardo Carballo Galero, Xoán González Millán, despois en teóricas da crítica para min moi referentes como foron no seu momento Carmen Blanco, Elena González, que nos proporcionaron unhas ferramentas analíticas propias, cunha forte componente ideolóxica e unha aposta clara por unha lectura contextual, nacional, de xénero, etc., atravesada sempre pola defensa da lingua. Esta tradición non só consolidou unha metodoloxía crítica, senón que tamén deu lugar a unha interpretación da literatura como práctica inserida nun proxecto nacional e cultural. Nesta liña, outra fortaleza que tamén quería destacar é a existencia de publicacións especializadas que con maior ou menor continuidade funcionaron como plataformas de debate e reflexión crítica. Estou pensando aquí en Grial, Madrigal, o Boletín Galego de Literatura, etc. Ademais, nun terceiro lugar, o tecido institucional, estou pensando aquí tanto en premios literarios como a Asociación Galega da Crítica, Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, centros de investigación das diferentes universidades galegas, que contribúen a manter un mínimo ecosistema de produción crítica, mesmo en condicións adversas como as que vivimos. Canto a oportunidades, quixen sinalar en primeiro lugar a internacionalización da literatura galega como unha grande oportunidade, é dicir, a crecente traducción de obras a outras linguas, a presenza da literatura galega en feiras internacionais e o interese de outros sistemas literarios por coñecer a produción galega, ofrecen a posibilidade de desenvolver un tecido crítico transnacional, que dialogue con paradigmas externos e que cuestione a autorreferencia e amplíe as perspectivas interpretativas. Esquecín decir que me encontro sumamente mal, se non me vedes moi lúcida ou moi tal, débese a que non estou moi ben físicamente. Iso como primeiro paso. Por outro, para min, se callar dos máis interesantes, sería os espazos digitais en galego, emerxentes nos últimos tempos, que están a democratizar o acceso á crítica. Aquí estou, por exemplo, pensando na emerxencia de perfis que analizan, de perfis, por exemplo, de redes sociais. Aquí temos, ademais, presente a Violeta, con ese espazo como Literalupa en redes sociais como Instagram, penso tamén en Maza da Horta, que analizan libros, comentan tendencias ou propoñen lecturas alternativas e que permiten a incorporación de novas voces, moitas veces alleas ao ámbito académico ou institucional, pero cunha notable capacidade de interlocución e de formación, sobre todo, que isto para min é máis importante, formación de comunidade lectora. Compre destacar tamén a presenza cada vez maior de enfoques críticos, feministas, queer, poscoloniais, que non só permiten revisar o canon desde fora das lóxicas tradicionais, senón que contribúen a unha interpretación máis plural, complexa da literatura galega, facendo visibles tamén aquelas voces que históricamente foron silenciadas, foron marxinais ou tamén obras tamén actuais que é importante que leamos desde marcos teóricos moi situados e non desde a perspectiva cis-heteronormativa clásica. Finalmente, a crítica literaria galega contaría cun potencial de colaboración interuniversitaria que podería ser decisivo. Sobre iso tamén poderíamos falar, de que rede sería importante tecer entre as diferentes universidades para xerar proxectos con maior impacto social e mediático. Canto a... non sei se estou indo moi rápido ou se ides ben, vale? Canto a debilidades... Escasos 7 minutos. Maravilla. Perfecto. Canto a debilidades, subtituleino como as pedras no noso propio zapato.
non? Por que falo diso? Un dos principais problemas que arrastra a crítica literaria galega, creo que podemos imaginalo, pois é a precariedade estrutural que padece, non? É dicir, a meirande parte das persoas que realizan crítica fano de xeito altruísta, en condicións laborais fráxiles e sen apoio económico, non? A cultura galega en xeral, non? Que todo é un pouco por amor á cultura, non vemos un peso nunca, non? Isto imposibilita a profesionalización da crítica e limita a súa capacidade de intervención social, non? A isto hai que engadir a escasa presenza da crítica nos medios convencionais. Isto vimos, ademais, non? O forte impacto que se está vendo, quero dicir, estou pensando aquí, por exemplo, nun espazo que foi sempre de referencia para todas nós, como foi o Diario Cultural, non? Que todas sabemos o grande ataque, a grande intervención terrorífica que fixeron nese espazo, non? Que era tan referente para todas, non? A crítica foi aparecendo tamén dos xornais impresos, evidentemente seguimos contando con espazos, pero son os de menos, non? Das radios públicas, como veño de sinalar, da televisión, aínda ben que contamos, por exemplo, co espazo do zigzag, non? Da reflexión literaria que poden facer aí, non? É dicir, espazos que contribúen non só a visibilizar obras e autorías, senón tamén a artellar un campo literario co mínimo necesario para que a literatura circule e se debata, non? Que estea viva, non? Outro aspecto importante é o volume, xa indicamos, o supervolume de publicacións que existe e que dificultan realizar un seguimento crítico continuado, de calidade, etc. É dicir, hai unha grande dispersión e aceleración do mercado editorial que fai que moitos libros pasen desapercibidos, porque a vida do libro, como comentabades, é mínima, non? E moitos libros pasan desapercibidos completamente, non? Ou que caemos en análises meramente superficiais, non? Compre sinalar tamén a dependencia das lóxicas editoriais dentro do sector da crítica, é dicir, ao tratarse dun sistema pequeno é habitual que existan relacións de proximidade entre autoría, crítica e editoras, e que teñamos un pouco a percepción ás veces, ou eu polo menos falo por min, de que é todo así un pouco de andar por casa, non? De que non podemos falar mal as unhas das outras, non? Isto provoca un contexto de autocensura, non? No que a crítica independente e rigorosa se percibe como un acto de deslealdade ou como unha intervención que pode debilitar un sistema xa vulnerable. É dicir, como somos un sistema tan pequeniño, pois parece que se facemos crítica que sexa positiva porque senón xa vamos a dinamitar todo, non? Nese sentido, falo da pedra no noso propio zapato, porque non estamos facendo da crítica algo digno, en fin. E, por último, salienta a escasa relación co espazo lusófono, que tamén se sinalou, especialmente coas literaturas de Portugal ou Brasil. Esta desconexión empobrece o horizonte crítico e limita as posibilidades de comparación e aprendizaxe mutua dentro dun sistema literario que, por historia e afinidade, podería formar parte dun espazo máis amplo de interlocución. Ben, iso canto ás debilidades. É como abrir melóns e despois xa veremos o que nos interesa profundizar. Sí, pero vou abrir aínda máis. Ameazas. Aviso, perigo á vista. As ameazas, que, baixo o meu punto de vista, puiden reflexionar que cernen a crítica literaria galega, son múltiples e están interconectadas, non? Dunha banda, xa sinalei, a crise dos medios culturais tradicionais, que supón a desaparición ou reducción de espazos que antes funcionaban como plataformas para a reflexión literaria. Isto tradúcese nunha menor presenza pública da crítica e nun illamento progresivo das voces críticas máis consolidadas. Claro, isto conecta coa situación da lingua galega, marcada por unha perda progresiva de falantes e pola sustitución, obviamente atravesada polas políticas do goberno do Partido Popular, que evidentemente non nos vai axudar en nada, e pola sustitución lingüística no eido xuvenil, porque isto afecta directamente a capacidade de renovación xeracional da crítica, non? Porque tamén podemos falar da media de idade do sector da crítica galega, non? Entón, que non hai, temos que ver de facer canteira, non? A dificultade para acceder a públicos amplos en galego compromete o futuro mesmo da práctica crítica. A endogamia do sistema literario é outra ameaza estrutural. A crítica tende a evitar o que xa dicía, o conflito, por medo a deteriorar relacións profesionais ou
ou persoais, pois somos un sistema tan feble, tan precario, pois que actuamos con moito medo porque hai que comer, non? Pagar o aluguer. Esta dinámica de complicidade entre autoría, editoras e crítica impide a creación dun espazo de discusión libre e autónomo e favorece unha crítica amable, pouco exixente, que renuncia á súa dimensión transformadora. A homoxeneidade discursiva tamén resulta preocupante, baixo o meu punto de vista, é dicir, moitas voces críticas reproducen consciente ou inconscientemente os mesmos marcos de interpretación, os mesmos referentes, os mesmos estilos, non? Ás veces como bótase de menos como lectora de crítica como marcos frescos, non sei. Isto provoca, como parece como un pouco como o da marmota, que ás veces parece que nos estamos citando as unhas ás outras as mesmas voces todo o tempo, non? Isto provoca unha perda de diversidade no debate e dificulta a emerxencia de novos paradigmas interpretativos. Aquí, se mo permitides, pois sí que quero facer referencia ás compañeiras da SEGA, non? Que abriron un espazo no seu momento que era moi necesario, non? Un encontro de crítica desde unha perspectiva feminista, que non había un espazo propio e semellante ata ese momento na Galiza. Por último, pois esta cultura da inmediatez, promovida polas redes sociais, pois favorece unha lectura superficial moitas veces, non? Unha crítica de consumo rápido que rexeita a complexidade, non? A lóxica do gústame non me gusta, non? Que sustitúe en moitos casos pois análise argumentada, non? Convertendo a crítica nunha extensión da mercadotecnia editorial ou da autopromoción. Esta análise deixa ver que a crítica literaria galega que se atopa nun momento de encrucillada, non sei se se atopa agora ou xa se leva atopando moito tempo, non sei, mas eu como tiven que prepararlo para hoxe. A súa consolidación depende da capacidade que teñamos colectivamente para enfrontar as súas debilidades e ameazas. Ante isto, non? Porque tamén no sistema galego caemos moito na crítica, pero en non facer, só en criticar. Entón, eu estiven pensando en propostas para un futuro crítico, non? Super humilde, quero dicir, non vou solucionar nada aquí agora, mas é para traer debate, non? Entón, traía como 4 grandes propostas. Dame tempo? Sí, vale. Unha primeira que sería a creación de premios de crítica literaria para contidos en distintos formatos, é dicir, para artigos, ensaios, podcast, contidos digitais, non? A posta en marcha dun ou varios premios específicos de crítica literaria tería un duplo obxectivo, dunha banda visibilizar a práctica crítica e doutro dignificala como actividade intelectual, non? Estes premios deberían recoñecer non só traballos en formato tradicional, senón tamén iniciativas innovadoras en espazos digitais, como os que fai a nosa compañeira Violeta, non? E tamén como unha forma de alentar e de recoñecer parte do traballo que fan moitas persoas de maneira altruísta, non? En segundo lugar, promoción de podcast especializados en literatura galega cun enfoque crítico e accesible. Por que? Porque os podcast hoxe en día agora xa é o chiste de antes era de que en Galicia todos somos poetas, pois en Galicia todos somos poetas e todo mundo ten un podcast, non? Entón, os podcast representan unha oportunidade excepcional para reconectar coa comunidade lectora e chegar a crítica a públicos máis amplos, non? A súa versatilidade e baixo custo de produción fan deles un formato ideal para a divulgación literaria, non? Exemplos de formatos posibles, pois, por exemplo, sería interesante como mesturar perfis profesionais con divulgadores, con estudantado, non? Facer miniseries temáticas, un capítulo dedicado á literatura feminista galega, a literatura da emigración, análise de clásicos, etc. Contribuir a espazos, non? Mais garantindo que non se caia exactamente nesa lógica do gústame non me gusta, senón que haxa unha mínima de formación e de calidade, non? En terceiro lugar, desenvolvemento dunha rede galega de crítica literaria interdisciplinar e interxeracional, é dicir, a crítica literaria galega sofre unha atomización evidente, existen persoas e proxectos valiosos en diferentes espazos, pero sen unha coordinación efectiva ou estruturas de colaboración estables, non? Era algo que indicaba Pablo, que isto tamén é unha sensación que teño en diferentes cuestións, en diferentes ámbitos, non? Que como que somos moita xente a facer moitas cousas, mas que non estamos en comunicación entre nós, quero dicir. E probablemente xa existan moitos proxectos facendo o que xa estou dicindo agora, mas que non temos un sitio, temos que tecer redes entre todas, non? E por último, impulso de proxectos críticos que revisen o canon desde perspectivas de xénero, sexualidade, clase e raza,
que iso é a miña teima, non? Que un dos grandes retos da crítica galega é revisar e cuestionar os relatos canónicos, visibilizando voces e discursos históricamente marxinados, que estaban aí, porque os temos. As voces queers e disidentes están aí, mas temos que recuperalas, non? Isto implica ir máis alá da análise de novidades editoriais e promover proxectos de longo percorrido con rigor investigador e impacto social, non? Aquí, bueno, traio posibilidades de actuación nesta liña ou colaboracións claves para poder levar a cabo, por exemplo, esta liña que propoño, mas que se queredes falamos despois no debate. E como conclusións, pois que simplemente que iso, que o futuro da crítica literaria galega está chea de desafíos, mas tamén de oportunidades únicas que non debemos desaproveitar. A pesar da precariedade estrutural, da endogamia e da crecente presión do mercado editorial, contamos cunha tradición crítica sólida, cun compromiso coa lingua e cunha nova xeración que explora espazos e formatos innovadores. Así, puxome en plan positiva, despois de dicir todo que vai mal. A revitalización da crítica pasa por recoñecer a súa función central nun ecosistema literario saudable, é dicir, a crítica non debe ser entendida como unha ameaza, xamais, non? Senón como un motor de diálogo, de reflexión e de mellora colectiva. Porque parece que caemos esta tendencia de a ver que dixeron e xa facer listaxes de inimigos e non crear un entorno sano no que conversarmos, non? Entón, a súa independencia, a súa diversidade e a súa capacidade de cuestionar serán as chaves para garantir a vitalidade do sistema literario galego no contexto actual e no futuro. Iso é todo, que me parece. Vou facer unha cousa que me esqueci, porque antes vin aí apuntando e deime conta de que non lle dera ferramentas. Entón, por si acaso, aí hai fónicos tamén, alén de ferramentas. Moi ben, pois precisamente agora pasamos a Inma, iso, 15-20 minutos, cando queiras. Vale, pois quixera comenzar agradecendo o convite a Asociación Galega da Crítica, porque ademais permíteme partillar mesa con todas as que estades aquí e coñecer este proxecto que non coñecía do libro galego, que me parece máis tan interesante, non é tan necesario tamén. Probablemente vou coincidir bastante con Ánxela, e penso que tamén con César, en algunhas das diagnoses así da crítica literaria, pero gustaríame comezar tamén polas debilidades ameazas e un pouco fío que nos lanzou así Lucía para afrontar un pouco esta mesa de traballo, e quixera empezar coas debilidades ou ameazas que teñen que ver non tanto co sistema galego, senón co sistema cultural no mundo, que igual é moi pretencioso, pero polo menos nas sociedades occidentais. Porque creo que a crítica sempre está en situación crítica, nunca me repito, é un tópico, ademais, dende todos os estudos literarios de todas as épocas, analizar esa decadencia da crítica, e creo que si estamos nun momento que ten os seus retos particulares. O primeiro creo que ten que ver coa degradación do principio de autoridade. Non autoridade como exercicio do poder, inda que a crítica de sempre quere exercer ese poder, que é de influir nas persoas que len, de facer de influencers máis analóxicos ata agora, e que ten que ver tamén co descrédito nas competencias das persoas que están especializadas en calquera tema, en calquera ámbito. Se isto sucede cando se fala, non sei, de arranxar un motor, por exemplo, para canto máis dunha materia que se supón que é moi subxectiva como é a crítica literaria, que despois non é tan así. Hai unha objetividade, hai unhas ferramentas, hai un coñecemento, hai unha formación, pero moitas veces sí se dubida delas. Entón, hai máis crédito á subxetividade de persoas non especializadas que ás persoas que sí o son. Isto creo que sí afecta moito a crítica. E tamén teria que ver un pouco co desplazamento do pensamento crítico, por outras estrategias comunicativas máis inmediatas ou máis planas. Hai nese sentido tamén un campo social que probablemente afecta os hábitos de lectura, que son as lecturas de textos máis planos, moitas veces tamén as lecturas que facemos dos textos que nos ofrece internet ou os medios de comunicación son tamén máis breves, notase tamén a produción da rapazada, que, en institución secundaria por iso vexo bastante, que a veces se hai moita creación, se hai moita exposición de sentimentos de maneira ademais moi original, pero en frase moi curta, cambia completamente o formato. E
Entón, a recepción dunha lectura complexa e reflexiva como é a crítica, ás veces tamén se pode ver afectada. Prefírense moitas veces as litraxes con obras que só están recensionadas ou criticadas con estreliñas, non? 1, 2, 3, 4, 5, e así, a nós mesmos, as persoas que facemos crítica, cando consumimos outro tipo de produtos, tamén preferimos esa recepción así máis básica, e moitas veces tamén os textos que están circulando que son de crítica literaria teñen máis o formato dunha lapela de libro, unha información máis ou menos publicitaria, onde se di tema e o argumento de maneira moi básica, e entón o consumo dese tipo de reflexión, de textos. Isto tamén ten que ver con algo que apuntou Ángela, que é a aceleración dos tempos asociados á creación, á produción e ao consumo. A inmediatez non favorece a lectura demorada e reflexiva, que require a crítica. Os libros cada vez caducan antes, efectivamente. Esa aceleración, supoño que sairía tamén un pouco na mesa do ano pasado, que agora quedoume pena de non vir, non sabía dela, pero buscarei os vídeos que andan pola internet. Efectivamente, os libros cada vez producense máis rápidos, ás veces saen a medio cocer, sobre todo cando son editoriais as grandes, as dúas máis grandes que hai en Galicia. Os libros son como caixas de galletas. Pensamos, ou eu pensaba na miña ingenuidade, que iso non ia afectar nunca o mercado galego, precisamente porque, ás veces algún dos problemas pode ser tamén unha vantaxe, e que non estábamos tan mergullados nese sistema digamos, capitalista que afecta a mercadoría do libro, pero sí, agora tamén estamos niso. Entón, afecta a crítica, aínda que facer de maneira moi rápida, sin que haxe unha reflexión, e non pode ser, porque a crítica require precisamente moito tempo e moito espazo. Cotexalo tamén con outras producións desa mesma época, cotexalo coa tradición anterior, facer unha comparativa. Entón, iso tamén pode ser un problema, non? Despois tamén, creo que outro problema que afecta nas literaturas occidentais, ou polo menos europeas, é a precariedade das persoas que exercen a crítica. Isto sempre foi así. Persoas que puidesen vivir só da crítica literaria, supoño que nin no XIX, nin nos principios do XX non debía haber moita, non? Sempre tiñan que compatibilizar con outros traballos. Pero agora vémolo de maneira moito máis aguda, e que ademais os outros traballos son tamén precarios, que as persoas que están exercendo a crítica non cobran por exercer a crítica, ou cobran moi pouco, pero que os outros traballos que teñen que facer para poder pagar o aluguer, como dicía Ángela, tal, moitas veces son precarios e requiren moitas horas. Incluso cando non son precarios, como profesorado, que era que habitualmente en Galicia facía crítica literaria, os que escribíamos tamén, cada vez require tamén máis horas. Entón, queda menos tempo libre para facer crítica. Isto todo creo que nos leva tamén a cuestionar, se supone un cambio de paradigma tamén en canto que entendemos a crítica literaria como xénero literario. A crítica como xénero literario tamén está un pouco determinada, ten que ter unhas características, un formato específico e tal. Igual agora temos que plantearnos que hai outro modelo de crítica literaria, polo menos para a crítica xornalística, que ten que ver con análise de obras, non coa que é máis académica. E despois están os problemas ou as dificultades, imos chamar de mellor dificultades, que atinxen a crítica literaria xa no sistema cultural galego, ou no sistema literario galego. Un deles ten que ver, efectivamente, co descenso de espazos onde facer crítica literaria. A ver, córrense así bastante, coa crítica, coa crise a raíz da crise económica do 2008, na década dos 10 pecharon moitos medios en galego, que apostaban de maneira máis decidida, ademais, por crítica literaria en galego, e ás veces o que xurdiu era menos numeroso e non apostaba sempre pola crítica literaria. Estou pensando no Anuario de Estudos Literarios Galegos que pechou, A Nosa Terra, Vieiros, Galiza Hoxe, con todo o que se lle poida decir a Galicia Hoxe, pero o espazo que estaba aí en galego, que ás veces atendía tamén a literatura.
E o que apareceu, pois, por exemplo, Galicia Confidencial non ten un espazo estable para a crítica literaria. De vez en cando aparece algún artigo, aparece algunha reflexión, pero unha persoa que se queira enterar de por onde ten que ir nas novidades editoriais de que falan, aí non vai atopar ese espazo estable. O mesmo pasa con Praza Pública. En Praza Pública non hai un espazo estable para a crítica literaria. É dicir, medios que en principio poderían ser favorables á literatura en galego e afíns incluso ideolóxicamente tamén, non? Pero non aparece. Nos Sermos si aparece crítica literaria de maneira estable, pero, por exemplo, non está disponible en internet. Sabes que ten textos que se poden consultar en internet e outros que hai que estar suscritos, ou mercar o xornal en papel, e a crítica literaria non se pon nunca en aberto. Non sei moi ben por que motivo tampouco, pero entón, para as persoas que non están suscritas ou que non van a un bar onde haxa uns Sermos e o poida consultar, vai ter dificultades tamén para enterarse. Os que son xa de tirada estatal, con moita máis presenza do castelán, moitísima máis incluso do que permitiría a lei para cobrar a subvención polo uso do galego, pero xa non nos imos meter aí nese terreo, inda que inclúan algo que se inclúen, o Faro, o de Galicia, ás veces, inclúen crítica literaria de textos que se producen en galego, ás veces de maneira tamén así un pouco superficial, un pouco seguindo tamén ese estilo máis de lapela ou cuberta ou contracuberta dun libro que unha crítica, un pouco máis sesuda, non? Eu creo que é fundamental que sigan existindo esos espazos, porque hai moita xente lectora, que pode ir ás bibliotecas coller un libro, que pode ir a unha librería e mercalo, que segue lendo xornais digitais ou en papel. Moitísima xente. E esa xente non ten como enterarse do que está xurdindo en galego, non? Ou enterase de maneira moi incompleta. O mesmo pasa que te o citabas, Ángela, tamén coa Radio Galega e coa Televisión de Galicia. Hai espazos na Televisión de Galicia, como o CICAC, efectivamente, pero os horarios ás veces son intempestivos, que ou buscas ti o programa, ou senón o programa non ven a ti, polos horarios que ten, e o mesmo pasa co Diario Cultural. Antes había moita xente que sabía que ás 3 da tarde ou ás 3 da tarde tiña que poñelo, ali se enteraba, xente que en principio non sería digamos, especialmente militante coa causa da literatura en galego, pero recibía esa información, e iso podíalle servir de impulso para unha lectura en galego. Agora, ese espazo non o hai, ou non o hai da mesma maneira. Vou apuntar aquí, ademais, esta situación, xa comentaba, no ano 2007, antes de que pecharan moitos destes xornais e antes de que xurdían estes novos, Ramón Nicolás, no 2007, fixose dentro da Asociación Galega de Escritoras, Asociación de Escritores e Escritores en Lingua Galega, ata o ano 2015 acubillaba, digamos, que o que hoxe é a Asociación Galega da Crítica antes era unha sección, dentro da propia ELGA. E fixose no 2007, en setembro, unhas xornadas nas que se analizaba o estado da crítica galega. El xa comentaba no 2007 que había poucos proxectos e suplementos, e os que había pronto se pechaban, os que se iniciaban se pechaban, e que esta intermitencia afectaba moito a crítica galega. Analizando así toda a listaxe que el poñía no 2007, comparada ca hoxe en día, fomos a bastante peor. Despois, efectivamente, tamén estaría ese equilibrio complexo entre a crítica literaria e a animación á lectura. Ás veces facemos máis, e incluo aí, máis animación á lectura que crítica real, non? Do que se está facendo. Veo, aí sigo un pouco o que dicía Clarín, que era dun sistema literario, Leopoldo Alas Clarín, en principio, normalizado, que non tiña que andar resistindo como temos que andar nós. El recitaba a crítica negativa, dicía que había que achegarse ás obras con admiración e simpatía. Nos achegámonos con demasiada admiración ou simpatía, probablemente, e iso pode ser un problema. Moitas veces queixanse as usuarias e usuarios da crítica literaria que hai un exceso de panexíricos e que ás veces cando se colle a obra, descúbrese que iso caese un pouco das mans, que non esas expectativas. E xa digo, son das que peco iso, diso. A convivencia desigual con outra literatura moito máis presente na Galiza que o castelán, e que ademais cada vez está coméndose aínda máis a literatura en galego.
Despois, aquí, bueno, tamén habería que facerse unha reflexión. A crítica literaria das obras en galego, a quen vai dirixida? Cales son as lectoras ideais desa crítica literaria en galego? As persoas que xa van ler literatura en galego? As persoas que son lectoras e que non lle importa consumir en calquera lingua e que poidan entender medianamente e que só necesitan enterarse para ir á librería ou para ir á biblioteca e coller unha obra? Ás veces creo que perdemos un pouco a perspectiva tamén, non? As persoas que exercemos a crítica, que nos diriximos a un tipo de lectoras, non? E de lectores moi determinado e que así non imos medrar en número de receptores, non? E receptoras da literatura. Despois aquí outro melón que volve tamén a Ángela é que pasa coas traducións. Que pasa coas traducións en xeral, xa non... É dicir, porque se traducen agora, cousa que nos anos 90 era máis impensable, ao mesmo tempo, porque sai ao mesmo tempo a obra en galego que a obra en castelán. Xa sei que é difícil loitar contra iso. E que papel xoga aí a crítica? Estánse traducindo castelán a críticas que se fan en galego dos libros en galego? Como se reciben en caso de que se traduzan? Como se está facendo crítica nos sistemas aos que se traduce, nomeadamente o castelán, non? Pero, bueno, poderíamos falar tamén de outras, tamén se están traducindo bastante o inglés, algo o portugués. Entón, que papel se xoga aí? Que papel xoga a crítica galega? É certo que ás veces as propias editoriais, cando queren, que non sei se isto é bo para a crítica galega ou non, cando queren promocionar unha obra noutra lingua, ás veces pídenche algún texto, non, dos que xa se publicaron, a mí han pasado algunha vez, podo usar un fragmento desta crítica tal para... Pero son as propias editoriais, non? Para promocionar as obras. Non sabemos tampouco como se están recibindo fora. Despois, outra debilidade é esa aposta feblísima das institucións, non? Das institucións galegas pola literatura en galego en xeral e tamén pola crítica. É dicir, hai un descoñecemento total e absoluto que ás veces é peor que o desprezo, xa non sei que será peor, e non hai unha vontade de facer dentro dunha institución unha ferramenta que poida cubillar, non, ou aglutinar un pouco a ese mundo da crítica galega, non? No Consello da Cultura Galega antes, en LG3, ainda siguen publicando cousiñas, está un pouco abandonado, está en punto morto, é dicir, as poucas tentativas que hai pronto quedan en punto morto. O Ramón Piñeiro, con todas as pexas que se lle poidan poñer, o que se lle poidan poñer, cada vez tamén vai a menos, ten menos xente, e, non sei ata que punto iso reverte na sociedade o que se está facendo aí. Entón, tamén é un problema, non? O pouco que hai vai a menos e non hai vontade, dende logo, de facer un ILGA da literatura galega, por exemplo, por poñer un exemplo. Despois, outro problema que tamén faltan edicións críticas de clásicos, neste sistema non se aposta por iso, que poderían ser moi interesantes para o alumnado de secundaria, por exemplo, tamén para a universidade. Parece que non hai un mercado, eu creo que se o vería, pero bueno, parece que non hai un mercado, dende logo as institucións tampouco non apostan por iso, pero é unha eiva importante, son poucas as editoriais que deciden sacar edicións críticas de clásicos, e cada vez queda máis lonxe. Hoxe en día, a experiencia que teño en secundaria, Memorias de un neno labrego, é como poñerlles, non sei, son como as primeiras escenas de 2001 Odisea no espazo, non entenden nada. Estou dando clase en Cambre, que tampouco non é no centro da cidade, ni moito menos, pero igual unha edición crítica non viría mal. As Morga, cada vez, costa lle tamén moitísimo máis, non? Entón, bueno, unhas edicións críticas e un pouco adaptadas, se quere, non virían de máis. Fortalezas e oportunidades, porque efectivamente tamén hai fortalezas. Apuntei demais algúns... 3 minutos para fortalezas. Vale, ui, pois ainda queda, vale. Vou resumir para autonomía. Eu creo que, a pesar de todo, hai unha certa autonomía da crítica literaria galega, non recibín moitas presións, nin para premiar, nin para publicar, hai que dicilo. Creo que aí igual pensamos que temos moitas máis presións que noutros sistemas, eu diría que non. A boa formación das persoas que exercen a crítica,
os novos espazos de difusión, antes falábase dos podcast, pero tamén podería ser incluso TikTok, non? A vontade de asociacionismo, e aquí, bueno, xa que estou representando a Asociación Galega da Crítica, efectivamente temos case 40 persoas asociadas, convídovos a que quen se quera asociar están as portas abertas, de todas as ademais disciplinas, tamén se inclúe música, artes plásticas e cinema. Agora vais intentar, estás en iso xa, ultimando revitalizar a revista Criaturas de literatura infantil e juvenil, a ver se sai xa, algún número en papel, pero tamén en formato digital. E aproveite, que máis teña por aquí? Como procura de solucións, atención por parte dos programas educativos tamén, sobre todo nas universidades, é dicir, que haxe algunha materia nos programas de doutoramento que igual fan atractiva este labor de crítica literaria e que haxe unha formación tamén para o alumnado, porque efectivamente necesitamos rexuvenecer un pouco a masa de persoas que fan crítica, non? Artellamento de espazos para o debate, como este mesmo, unha maior profesionalización, porque profesionalidade eu penso que sí que hai, a conveniencia dunha plataforma unificada, e por aquí tiña algo máis, pero efectivamente, igual que se apostou nun momento dado, e había dúbidas de como resultaría iso, precisamente polas convencións do xénero que son bastante estritas, pero funcionou ben a crítica literaria en internet, a través de blogs ou de revistas digitais, a SEGA, Biosbardia, aquí temos representantes, tamén hai os decálogos de Useino, blogs como de Xosé Manuel Eiré, por exemplo, Ferradura en Tránsito, en fin, que hai iniciativas que están funcionando bastante ben, pero efectivamente falta forza para canalizalas, non? E ademais, precisamente por iso da precariedade das persoas que se adican á crítica, e dende a Asociación Galega de Crítica tamén nos gustaría facer iso, pero ás veces un pouco desbordo que son as capacidades das persoas, non? Pero igual, falando co Consello de Cultura Galega ou a través dunha universidade, iso podería facer un pouco ese traballo, non? E tamén a necesidade de que haxa espazos para visións panorámicas. Ás veces o que temos hoxe en día é recensión de libros concretos ou de algunha tendencia, pero faltanos máis espazos para esas. E algúns dos que se están facendo veñen de fora. Por exemplo, Galicia 21, que é unha revista digital moi interesante. A veces temos máis enerxías que veñen de fora da propia Galicia que daqui, non? Entón, máis iniciativas dese tipo. E xa, entón, como creo que me pasei os 3 minutos, pois remato xa. Gracias. Nada, 30 segundos, Moi ben, entón, por último, temos a César Lorenzo, que tamén, cando queiras. Moi ben. Bo día, moitísimas grazas por estarles aquí, moitísimas grazas á Universidade da Coruña por convidarme, bueno, sobre todo por organizar este encontro Libro Galego, por convidarme, e moitísimas grazas ás miñas compañeiras de mesa por dilucidar moitos dos temas que eu creo que son fundamentais e dos que eu non vou insistir porque non queremos repetirnos. Se vos parece ben, eu falarei máis do que eu coñezo, que é a crítica xornalística. A crítica xornalística, lóxicamente, ten diferenzas ao respecto da crítica académica. Ten a súa propia dinámica e as súas propias escravitudes, principalmente escravitudes. O xornalismo, aínda que teóricamente e históricamente pois tiña unha función bastante clara, que era simplemente intermediar entre o que sucedía e aqueles lectores, os lectores, é dicir, a cidadanía. No caso da literatura, pois é moi simple, é dicir, se publica unha serie de libros ao ano, pois o crítico literario xornalístico o que fai é presentar esas obras, dar a súa opinión, máis ou menos subxectiva, baseándose nese principio de autoridade do que falaba Inma, para que o lector, por así dicirlo, confíe no criterio dese crítico. Que ocorre? Que, como en todas as outras esferas da nosa vida, o capitalismo domina absolutamente. O mercado domina completamente a información cultural que se publica hoxe en Galicia, en España, nos Estados Unidos, e non sei na China porque non coñezo. Isto que provoca? Provoca, por suposto, que haxa unha decadencia ou que se afiance ainda máis a decadencia da crítica xornalística porque non interesa a crítica, interesa a publicidade. E se vedes, conforme decae a crítica literaria, aumenta a publicidade literaria.
para min, o perigo principal de que aumente a publicidade literaria é que se cambia o foco. Antes dicíamos que o principal obxectivo da crítica literaria é axudarlles aos lectores a de toda esa inmensa actualidade literaria escoller as súas lecturas en base a unha especie como de convenio entre a voz crítica e a ti o que che vai interesar. Al final confías no crítico porque pensas que é afín o que a ti che vai interesar nun libro. Agora, iso non é así. É dicir, o crítico o que está intentando é quedar ben co editorial e co escritor. Por esa orde ou ao revés. Hai veces que hai críticos, non digo que sexa generalizado, pero sí que funciona moito así. E sobre todo que hai unha nova figura, que tamén falaron as miñas compañeras, que é esa especie de crítico impresionista, ese lector un pouco premium, que, pois, lóxicamente, con toda a legitimidade, atrévese non só a ler, senón a recomendar. E utiliza, por suposto, as canles que ten o seu dispor, non? É dicir, hai 30 anos e un rapaz con 18 ou 19 anos quería facer crítica ou quería simplemente comentar as súas lecturas, pois teria que peregrinar polas redaccións dos periódicos buscando alguén que lle publique. Pois, afortunadamente, non é así. É dicir, seguramente hoxe o primeiro que faría sería abrir un perfil de TikTok ou un perfil de Instagram e, en todo caso, pois ten plataformas como WordPress, na que, por exemplo, igual o Xeibios Bardia durante 10 anos, donde non fai falta nada, non fai falta investir ningún peso para ter unha plataforma onde podes ti comentar o que queiras. Esta democratización é aparentemente moi boa e moi necesaria, pero coido que debería complementarse con iso que falábamos antes, cunha crítica que pensase nos lectores. Non son os lectores como cómplices de lecturas, en plan, a min gustoume este libro e creo que a vos vai gustar, senón que vai un poquinho máis alá. É dicir, que por así dicilo, extraia da crítica académica, da tradición, esa tradición de que falaba Ángela tan potente, unha serie de elementos, sobre todo de criterio, para introducilos en textos xornalísticos. Porque desa maneira, eu creo que o lector séntese máis confortado, sabe que ese crítico non lle está falando únicamente do seu gusto, que o gusto, como calquera cousa, é variable, é volátil, hoxe pode gustar unha cousa e 10 anos despois outra moi distinta, non? E iso é o que eu noto, o que vexo que se nota en falta. Ima falaba, e Ángela tamén, da dificultade de facer crítica negativa. Eu diso podo vos dar un máster, porque teño moita experiencia en facer crítica negativa, e en sentir o que sucede cando faz crítica negativa. Supoño que será igual en Galicia que en outros sitios. Eu a veces falo con persoas que se dedican ao mesmo en castelán, e dinche máis ou menos as mesmas experiencias. Non pensedes que é unha cousa propia de Galicia. Hai moi pouquiñas cousas propias do sistema literario galego. Unha vez que empezas a mirar un poquinho máis alá, ves que prácticamente a única diferenza é de cantidades. En Galicia publicase 500 exemplares e en castelán 2.000, 5.000. Pero os problemas estruturais máis ou menos son os mesmos. Dicíamos que un dos problemas de publicar crítica literaria negativa é que non che favorece en ningún caso. Como falaban as miñas compañeiras, este é un labor, non sei se altruista, pero en todo caso voluntario, non vas conseguir con iso monetarizalo, salvo algún caso excepcional, non vas conseguir iso convertelo en salario monetario, en todo caso, niso que lle chaman agora o salario emocional, o recoñecemento. E para chegar a ese recoñecemento é conveniente que non fagas crítica negativa. Por qué? Porque ese mercado, que está dirixido sobre todo polas editoriais, vai premiar a aquelas voces que non sexan especialmente críticas. Non fai falta que vos diga ningún nome, simplemente podedes escoller, pensar agora nas voces que están tendo, pois iso, que se están levando ás directivas das asociacións, que se están chamando para formar parte de xurados de premios literarios, que de repente os seus contidos en blogs ou nas redes sociais están tendo unha repercusión maior, un rebote, é dicir, coido que non fai falta dar nomes para saber que esa inercia é a ideal para subir no sistema. Se ti te dedicas a facer crítica negativa, se te dedicas a dicir aquilo que che parece mal do que hai, é máis difícil que medres. En cambio, se dis que todo está moi ben, que todo é maravilloso, pois vas subindo. Isto non é algo novo tampouco. Eu penso que os grandes nomes da crítica galega, os que todos teñen na cabeza, se están nesa posición de poder, se son institucións, e grazas a iso. De feito, algúns deles empezaron as súas carreiras facendo crítica negativa e foron renunciando a ela porque se daban conta de que ian quedando atrás. No único que quizás non estou de acordo con vos que sexa un problema de pagarlo a aluguer, porque justamente esas figuras e outras están bastante instaladas no sistema. Coido que non fan ese tipo de crítica por non poder pagar o aluguer. Será porque lles apetece ou están máis cómodos así, ou como me dixo a mí un crítico literario,
eu canseime de facer crítica negativa porque os autores parecíalles moi mal, chamábanme, entón, claro, canseime de levar ese traballo. É dicir, é moitísimo máis cómodo outro. Insisto, toda a legitimidade do mundo, pero coido que iso explica algunhas inercias que estamos vivindo hoxe en día. Por ser positivos, eu penso que a pouco que fagamos, podemos ir mudando cousas paulatinamente. É dicir, temos xa as ferramentas, temos os perfís, temos as capacidades, temos, por suposto, unha xeración que está formada e que ten coñecementos de literatura e coñecementos de xornalismo ou de comunicación, mellor dito, que a pouco que se movan poden converter eses perfís un poquinho máis impresionistas, un pouco máis buscando gústames ou non gústames, en algo máis proveitoso, insisto, non proveitoso para ningún de nós que estamos aquí, senón para os lectores. Para os lectores e para os intermediarios da lectura, que son principalmente bibliotecarios e libreiros. Porque eu tamén teño experiencia como libreiro, como dicían as miñas compañeiras, a cantidade de volume de libros publicados é inxente, en galego tamén, ainda que, lóxicamente, non tanto como en castelán, e o libreiro non ten tempo material de atender a todo o que lle chega. Entón está desexoso de orientación. O que busca unha orientación que sexa, non sei se a palabra honesta é aquí a mellor, pero en todo caso, que sexa o máis independente posible. É dicir, que non se encontre con que esas recomendacións en realidade procedan dunha orixe máis ou menos espuria ou algo que é bastante peor e que creo que é bastante máis común en Galicia, que todo vale, todo está ben, todo é maravilloso, como me decía a mí un editor en castelán, que el daquela lía unha revista que se chamaba Que Ler, e dicía, cando vexo a crítica que ven de Galicia, teño a sensación de que en Galicia se está publicando unha obra mestra todas as semanas. Non hai sistema literario do mundo que publique unha obra mestra cada semana. Creo que iso dana ao sistema, dicía moi ben Ánxela. É dicir, a paz pode converterse na paz dos cemiterios. Os sistemas necesitan certa guerra, necesitan certa liorta, necesitan certa tensión, xa non só porque é a maneira de diferenciar a fariña do farelo, senón tamén porque os escritores e as escritoras necesitan estímulo. Se ti publicas calquera cousa, con que che publique unha das grandes editoriais, ou nin iso, e a reacción crítica vai ser en todo caso críptica, porque ás veces hai críticas que non son nin boas nin malas, son crípticas, utilizan unha linguaxe pois que non se entende, ni sequera unha linguaxe, esa linguaxe que moitas veces alúdese, de que na universidade usades un tipo de xiria, isto é algo máis, é algo que ti lees a crítica e quedas pensando, pero aquí non sei se lle gustou, se non lle gustou, entón ao final acabas facendo interpretacións sobre o propio crítico, non sobre o propio libro. Iso é negativo, ten que haber, por suposto, unha claridade expositiva, ten que haber unha sensación de que ti colles unha crítica e aprendes desa crítica. E insisto, agora estou falando do punto de vista do escritor, é dicir, o escritor e a escritora teñen tamén unha necesidade de que a súa obra se enfronte á realidade. Por qué? Porque o labor do escritor é un labor solitario. O escritor está durante unha serie de meses ou de anos escribindo na súa soidade e está desexando que haxa unha crítica. Por suposto, a crítica negativa non lle vai gustar. Por suposto, nos primeiros meses vai estar rabeando. Pero tamén, e vos lo digo por experiencia propia, ás veces co tempo o propio escritor dáse conta das súas debilidades grazas á crítica. E con isto non estou dicindo que eu lle aprendese a escribir a ninguén, pero teño esa experiencia de xente que despois veu e me dice, ao principio quería te matar, e despois vin que moitas das cousas que dicías tes razón. Non teño razón porque son un sabio, teño razón porque estou dándolle unha mirada allea, unha mirada distante, e unha mirada que non é compracente, e en todo caso non é críptica, porque, insisto, eu intento ser o máis claro expoñendo. Entón, por iso vos digo que eu creo que a nivel de futuro, eu estou de acordo con volas dúas, hai un problema de relevo xeracional, eu teño unha plataforma que é Biosbardia, que está aberta a todo mundo que queira escribir crítica, eu, como lóxicamente non pago nada, non podo buscar, se teño algunha amizade, pois podo un día así que estamos un pouco máis relaxados, digo, podías escribir crítica de cando en vez, te las portas abertas, pero lóxicamente non podo ir buscando porta por porta quen escriba, pero por suposto están as portas abertas, e eu encontro que non hai interese, é dicir, nesa decadencia, unha decadencia tamén xeracional. Non creo que teña únicamente relación coa perda de falantes, porque vemos que en canto a creación literaria non está pasando iso, polo menos na mesma medida. É dicir, hai novas voces que se están incorporando ao sistema literario galego e que escriben en galego habitualmente, aínda que incluso eles o mellor son castelán falantes. Pero no caso da crítica ou no caso do comentario de libros, sí que vemos que é máis difícil, e sobre todo máis difícil saindo deses perfís das redes sociais.
Supoño que simplemente porque, lóxicamente, non os tres escribimos crítica, é moitísimo máis doado coller un libro e falar 30 segundos do libro que, ao final, pois, ter que analizalo de outra maneira. Supoño que iso, tampouco teño claro porque a min daría bastante traballo tamén expoñer ou sintetizar en 30 segundos ou un minuto unha obra, pero é o que eu me encontro, que as novas xeracións costalles moito entender a crítica literaria como algo positivo para o sistema en xeral e algo positivo sobre todo para a comunidade lectora. Porque coido que un dos problemas que temos, ese gran problema do 8%, de que o libro galego non dá vendido máis do 8% do total do que se vende, ten que ver, e iso xa vos lo comento tamén pola miña experiencia como libreiro, por certo descrédito que se lle dá a literatura galega. Hai unha serie de mitos. Hai o mito, por exemplo, de que escribe en galego que non puido publicar en castelán. Hai o mito de que os libros en galego non van tan cuidados a nivel ortotipográfico como os casteláns. Hai unha serie de mitos que están funcionando e coido que cada quen no noso papel temos que explicar que non é así. Que a literatura galega, con todos os problemas que ten un nivel de profesionalización bastante maior do que se espera pro resultado económico que ten a propia industria editorial, que, por exemplo, no capítulo de traduccións temos uns traductores, xa non só porque reciban premios e recoñecementos, senón que son boísimos, teñen unha formación amplísima, son persoas que traballan, e eu como editor traballo con eles todos os días, a podedes alucinar do compromiso que teñen cos textos que traducen. É dicir, eu creo que temos moitas cousas ben feitas, o que pasa é que, efectivamente, a debilidade institucional, a debilidade de que o poder público, a debilidade coa que o poder público trata a industria cultural, e nomeadamente a industria editorial en Galicia, provoca que estes mitos, ao final, teñan pábulo e que se acaben comprando. A min dame moita pena, pero tamén apelo ao que dixeron as miñas compañeiras. Todos temos as ferramentas para facelo, simplemente necesitamos querer e ter vontade. Lóxicamente, dá un traballo, non é o mesmo estar na praia tomando sol que lendo e analizando libros e informándote e formándote, pero coido que aquelas persoas que temos sensibilidade polo libro en galego, que queremos axudar coa nosa pequena pinguiña a que, isto que se chama cultura galega, idioma galego, pervivan polo menos outras 1000 primaveras, que diría outro, temos que enfrontarnos a iso. Temos que saber que nunca antes houve unha idade de ouro, que decir, todas as persoas que se dedicaron antes que a nós a isto, fixérono por vontade, por amor colectivo, e nesa liña, coido que non hai moito máis que facer. É dicir, non imos inventar a roda ata que, eu espero que en algún momento cambie o sentido político, porque cambien as maiorías, e hai exemplos noutros lugares ben próximos, non hai que ir moi longe, en Cataluña, por exemplo, que ese labor institucional está axudando a que todo o sistema se fortaleza con todas as dificultades do mundo, porque se falades con escritores cataláns vamos dar 1000 queixas, pero claro, en comparación con nosco, teñen máis ferramentas institucionais que lles permiten chegar a máis lugares, tamén neste caso a mediación e a crítica literaria. Nada máis. ¿15 minutos xustos? 15 minutos de reloxo, sí, efectivamente. Bom, pois temos unha hora para debate, para preguntas. Entón, se vos parece, primeiro recollo preguntas que poida haber no público, recollémolas todas xuntas, como fixemos antes. Facemos as preguntas e despois imos coas respostas. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta ou algún comentario. Sira? Alguén máis? Entón, Sira, Isaac e despois Roberto. Alguén máis? Vale. Máis tarde para non falar de primeiros, claramente. No, eu tamén teño cousas preparadas, non? Pero... Moi ben, entón... Espera, que se teñen que dar o... Gracias. Bueno, grazas pola mesa. Eu, dende logo, como bibliotecaria, preciso da crítica, porque queres estar a todo, mas nunha biblioteca pública que é todo, é o contenedor de
de moitas literaturas e fan falta estas cuestións. Eu vou facer unha pregunta super naif, así para comezar, e eu penso, se tedes tanto criterio, o sea, un pouco como escolles o que vas ler de entre tanto para criticar, non? Igual a crítica normalmente é positiva porque xa tes un criterio para escoller xa o que pensas que vai a ser o mellor, non? Un pouco sendo moi naif, non? O sea, eu entendo que hai que recoller pois, unha escolma de todo. Bueno, non sei moi ben como funciona a crítica literaria profesionalizada ou de asociación ou porque eu podo eu non critico, sino que leo e comparto un pouco por levar o meu propio recordo de lecturas e claro, escolles xa, vas formando un criterio lector e moitas veces pecas de cousas que non, pero cando escolles que criticar, non? Esa é a miña pregunta, que de entre todo o que hai, que sempre é moito máis do que podes ler, e se é por eso porque a crítica é máis positiva. A seguinte, quedalle máis perto Laura. Non chegas. Xa está. Nada, simplemente unha observación, que si podes despois comentar algo sobre isto. A min sorpréndeme moito como ter unha editorial, cheganos un montón de peticións de xente que crítica en redes pedíndonos exemplares, como crítica a demanda, non? De dicir, se nos mandas os exemplar, facemos unha recensión, porque ao final non son críticas, o que decides de me gustou, non me gustou, tal. E un pouco de todo vale, sabes, que se lle envías o libro gratis, que cho van a, porque teñen un pouco de deber moral de facer algo, non? A nosa política é nunca enviar nada a ninguén, pero sí que sabemos de prácticas editoriais que cada vez que sae un libro xa envían 50 exemplares a 50 persoas X para aparecer, non? E non sei se vos, de portas para dentro da crítica, que considerais esta práctica e que repercusión pode ter? E ademais que os críticos son dos nosos poucos compradores. Queres pensar, non? Dir, bueno, entón, se lo damos gratis, xa que apaga e vámonos. E nada, está aquí. Moi ben, pois nada, obrigado a Ánxela, a Ima e a César polo vossas intervencións. Estuve aquí tomando notas aí como un tolo, intentando recoller todo. Teño, en realidade, moitísimas cousas, mas vou tentar concretizar en dúas ou tres. A ver, unha é bastante de fondo, e que me chamou a atención que no caso de Ánxela e no caso de Ima non traballastes moito con esa distinción entre a crítica xornalística e a académica, que César xa dixo, eu vou nisto que é onde eu traballo, non? Arturo Casas en 2008 dicía que esas dúas patas, diríamos, estaban nunha crecente indistinción, non? E nun caso como o galego, que en realidade eran dos tipos de crítica que partillaban públicos. Entón, non sei en que tipo de crítica tiñades en mente nas vosas reflexións, se as dúas, unha das dúas, Ánxela mellor está máis no académico, e tal vez máis, non só, nas dúas, non sei, algo disto, vale. A segunda cousa que me chamou un pouquinho a atención, non? Tanto Ánxela como César, non lembro agora se Ima, falabades un pouquinho da presión do mercado. Entón me chamou un pouco a atención a idea da presión do mercado. E eu o que vos poño un pouco como pregunta é a presión do mercado ou é a presión diso que eu lle chamo a cultura da normalización, sí? É dicir, non vamos facer moita crítica negativa, porque afecta negativamente o valor social que ten a literatura galega. Pero o mercado, eu unha pregunta así como moi directa para César, pero a ti un pouco naif, non? Como decía Sira, ten a crítica ese impacto real hoxe en día no mercado galego? É dicir, e gustaríame saber, porque creo que non hai nada malo se dicimos, que crítico, ou que crítica, ou que medio ten capacidade para afectar decisivamente as vendas dun libro en galego hoxe en día. A miña intuición vai máis por, non é tanto unha cousa de cifras de vendas, que tal vez sí, ti me dirás, unha cousa máis de capitais simbólicos, non? É dicir, de prestixio, de un prestixio que para ese libro, pero é
para todo o sistema editorial e para todo o sistema literario galego. E o último é a cuestión de que tanto Ima como César falaban de implícitamente algún tipo de apoios institucionais. Ima falaba de un portal que reunise, de alguma maneira, que dese a cubillo, creo que era a palabra, a produción crítica que está un pouco dispersa, etc. A pregunta, claro, que a mí me ven á cabeza é como afecta iso a autonomía, independencia, que era unha das fortalezas que Ima mencionaba e César, tamén de alguma maneira defendía, non? Entón, como pode condicionar ese apoio institucional que se reclama con esa cualidade que históricamente tivo a crítica de independencia de criterio, autonomía, etc. Situados no contexto cultural en que estamos. Vale. A mí non me ves. A mí non me ves. E a crítica non me falo tamén. Obrigado. Se queredes empezamos a responder neste sentido. Vale. Decía Sira como escollemos os libros que criticamos. A ver, depende. Eu, por exemplo, eu fui un crítico no Faro da Cultura varios anos e aí eu non escollía. A min a dirección do suplemento encargábame, ali dividen por xéneros, é dicir, cada crítico ten un xénero. Eu non podía facer poesía, por exemplo, tiña que facer novela, narrativa, e xa está. Se o libro me parecía ben, e se non, tamén. O único libro que eu rexeitei foi porque era dun moi amigo meu e preferín que non houvese ese contacto. Lóxicamente en Bios Bardia non funcionamos así. Eu Bios Bardias do principio, os que a coñezades sabedes que é unha revista que non só ten crítica, ten máis cousas, intenta ter todos os xéneros, ti falabas de xéneros literarios, pero ao final a crítica tamén é un xénero xornalístico, entón intentaba que tivese todos os xéneros xornalísticos da información literaria. Entón o que busco un pouquiño é que non haxa certas disfuncións, é dicir, que se hai un libro de Xerais, hai un de Galaxias, se hai un libro de narrativa, hai un de poesía, é dicir, que haxa ese equilibrio. Dependendo das épocas, cando teño máis colaboración externa, pois eu podo permitirme máis o luxo de ler aquilo que realmente me apetece. E, por suposto, claro, ten razón, se lees aquilo que te apetece, é máis doado que acabes conectando. Aínda así, eu aí fago sempre, intento, e iso fago sempre, é dicir, unha cousa é o que a ti che guste, e outra cousa é como teñas construído. É dicir, cada crítico temos o noso mecanismo, é dicir, aplicamos, por así decirlo, unha soleta, o que queremos ler, e eu aplicolle que para min ten que funcionar como artefacto literario e sobre todo ten que cumprir aquilo que promete. Se eu estou lendo unha novela de aventuras, pois lóxicamente non me importa que teña reflexións filosóficas, pero se me faz unha novela experimental ten que responder a iso, un poquinho ese o xogo. E ten habido casos de novelas que me gustan, pero que coido que están mal escritas. E ao revés, novelas que non me interesaron en absoluto, pero que recoñezo que conseguiron eses obxectivos. Vamos por preguntas ou... Como queiras. Queres que eu conteste todo? Como queirades, eu case mellor, sí, porque esa pregunta xa quedou, pero despois a seguinte tiña un pouco para responder de todo o mundo, se non me equivoco. Era o tema de enviar ese... Pero tú tamén podes falar diso. Sí, non teño problema. Como queirades, non sei como prefiro. Se tes algo pensado para responder, adiante. Sí, a ver, non sei por se pode servir para algo. No meu caso, nos Sermos, unha vez ao mes, fago unha crítica de poesía. Non me mandan os libros, teño independencia e autonomía total e absoluta, eu mando xa o texto feito do que me dá a gana. Entón, é certo que durante ese mes intento ler bastante do que vai subindo en poesía, pois 4 ou 5 obras, e escollo do que fago, recensión. Entón, efectivamente, aí é moito máis fácil porque eu escollo o que me gusta. Tamén interpreto, non sei se é unha boa interpretación ou non, que os silencios ás veces tamén son significativos. É certo que non todo o que silencias é o que non gusta, ni moito menos, porque se é unha ao mes, pasan obras que me gustan e que non por tempo material, falta de tempo material, non podo facer a recensión, non? Pero son eu que decido. Por exemplo, cando facía, quita fago ás veces, crítica para Grial, ás veces poñanse en contacto comigo e dicían que che parece facer recensión desta novela?
normalmente xa tiña lida, non sempre, se o consideras oportuno. Había novelas, o consideraba oportuno, había algunhas que me parecían horrorosas, sinceramente, e me prefiro non facela, porque se apago, ou se son honesta, e ás veces teño cambiado, e outras veces non, facía, podía ser así unha crítica máis negativa, non? Entón, bueno, o sistema vai así. Non me quero adiantar para contestar entre a diferencia entre xornalística e académica. Na académica se funciona tamén de outra maneira que a xornalística, funciona de outra maneira. E ademais a forma de construir a crítica é de outra maneira tamén dependendo do medio no que se vai publicar. Non fago a mesma crítica para Sermos, que entendo que en principio unha persoa que lee esa crítica non ten por que ter unha formación teórica en literatura, e outra cousa se cada para Grial, que aí sí que xa vai dirixido a un público máis especializado, pero a forma de escoller é esa. Eu penso que o seguinte era o tema de que opinabades sobre isto de que as editoras envíen directamente exemplares para crítica, non sei se tes experiencia niso, eu teño experiencia polos dous lados, porque son editor e son crítico, entón entendo como editor que dá rabia mandar cousas, pero como crítico é que senón se vas comprar todo o que queres ler é imposible. Outra cousa é que calquera se pode autodefinir como crítico. É dicir, crítico, falábamos antes, ten un principio de autoridade, ten unha trayectoria ou ten un medio que ten que amparar. É dicir, se eu a ti che pido de Patas de Peixe, porque mañán saco unha colección de literatura infantil, espero que me mandes os libros a Bios Barrios, porque levo 11 anos facendo isto unha maneira que se pode ver. Agora, lóxicamente, a nos pásanos como editores, de repente ven alguén falándonos en castelán e dinos, mira, yo se me dedico en Instagram a sacar cositas. Bueno, pois entón aí vai polo puro mercado, é dicir, cantos seguidores tes e que impacto teñan as túas publicacións. Pero iso é como quen paga publicidade en especie. É dicir, eu se poño un anuncio nos diarios, teño que pagar unha cantidad de diñeiro para que apareza ali unha banda falando do meu libro. Se ti vas falar no teu Instagram, é lóxico que eu che pague co teu libro. Aí xa, lóxicamente, a mí non me parece nin ben nin mal. A cuestión é que o diálogo entre o editor e a persoa que recibe non é o mesmo. Se é alguén que vai facerlle publicidade ao teu libro que alguén que vai coller o teu libro con ánimo de facerlle unha crítica. Si, a miña experiencia, que algunhas editoriais, por defecto, sin que eu llo pedise, mandan exemplares, pero como eu non llo pedín, sentome con liberdade tamén de fazer o que me dé a gana. Quer dicir, se me gusta algo do que envían, fago recensión, e se non, non. Entendo que para eles pode ser positivo, ou para elas pode ser positivo envialo que saia algo, que o coñeza saia algo, pero asumen tamén o risco de que non sai nada. De feito, editoriais que teñen unha produción tan grande que evidentemente do que mandan pode sair un 1%, se sai. É así. Despois tamén entendo que hai editoriais que se cadran, bueno, pois lles costa bastante traballo enviarle a todas as persoas que fan crítica os exemplares, entón eu merco, algunha vez teño que ir en biblioteca tamén, porque, bueno, a veces seguirlle a pista todo o que se está publicando en Galicia é complicado, e pagalo ainda é máis complicado ás veces, non? Pero intento, polo menos as librerías, darlle así unha visual, se hai algo que me enche un pouco o ollo, merco, e me gusta fago recensión. É dicir, o feito de que me envíen non me envíen non vai influir. Único que hai cousas que se me pasan porque non me chegan e ás veces eu non as atopo, porque ás veces non as sei nin buscar, se cadra, non? Entón, nese sentido a mí non me influe. Pero agradezo que me envíen, isto non é certo. Penso que despois viña a cuestión sobre esa porosidade entre a crítica académica e a crítica xornalística, en cal estabades pensando cando facíades esa exposición, non sei se vos gustaría dicir ao respecto de todo iso. Sí, a verdade é que eu toda a análise que fixe foi pensando na crítica non académica, o sea, pensando na demais na demais na que queda máis público, creo que a crítica académica queda máis con institutos académicos e intentei máis elaborar como unha visión máis de la metodología. E despois, de presión de mercado, cultura da normalización, que pois non expresei ben, pero eu sí que quería falar da normalización, que esta tendencia de que la precarización, etcétera.
sí, como que por un lado atacaba o feito de que somos un sistema pequeno que todas os coñecemos, entón como que facer críticas negativas era un pouco o que comentabas ti, de que parece que son todo obras mestras o que se publica porque temos como medo a crítica negativa, que vai da man tamén o mellor de que todo o que se fai en galego está ben, porque está feito en galego, non? Iso pasa na música, no cinema, en todos os campos, non? Entón, que nos fai falta capacidade crítica tamén de non todo o que se fai en galego pode estar ben, non? Refería máis ou máis, igual non o formulei de todo ben. Eu pensaba un pouco en todo, na xornalística e na académica. Efectivamente, diferencias totalmente, creo que teñen públicos moi diferenciados, pero creo que algúns dos males que lle afectan as súas. Que sí. Despois, a presión do mercado, se funciona máis a presión do mercado ou a normalización no feito de que non haxa críticas negativas. O mercado non presiona nada, nin gaño, nin perdo, nin se pago positivo, nin negativas, entón non me presiona a mí o mercado en absoluto. A normalización, si, dicir, a consciencia de que estamos nun sistema que ten que resistir e a militancia e tal, ás veces sí, teño que abstraerme un pouco diso para separar e ver o que é a profesionalidade da crítica e tal, pero sí que se cadra escollo os silencios significativos, claro, a animación á lectura, exactamente. É certo que penso que a todos nos pesa, a todos os que traballamos no sistema literario galego coñecemos o que é, e ás veces é difícil abstraerse diso, non? Con que, ás veces incluso pensas con que faz mellor servizo, non? Pero feito de servizo xa é un lexema moi significativo, non? Pero é difícil non pensar así, non? Entón, penso que, tendo en conta isto, cada quen escolle un pouco cal vai ser a súa estrategia entre facer o servizo, pero ao mesmo tempo manter a honestidade, pular pola literatura en galego, etc. Con as estrategias de cada un hai que facer, hai moitas capas de lectura en todas as escollas que fai cada persoa que se dedica a crítica, non? Pero o mercado non. E despois o que dicía sobre o impacto da crítica nas vendas, pouca, eu diría que pouca, que influen máis outras cousas. Se cadra a poesía un pouquiño máis, porque como xa un mercado tan así, en fin, tan pobreteiro, non, por desgraza, se cadra o feito de que haxa unha recensión positiva sobre unha obra, pois 75, vamos a vender 85, igual exemplares. Na novela xa o vexo un pouco máis complicado. Creo que influen, sí, máis outras cousas, pois a publicidade realmente, ou os textos que son publicitarios que non son crítica literaria, non? E así por xa che contesto a todo. Como afecta a crítica, a reunión, digamos, o que haxa unha plataforma que reúna crítica a súa independencia? Non debería afectar se se fai ben. Igual esa plataforma podría estar formada por unha serie de persoas que se adican a pescudar o que se vai publicando noutros medios e a centralizan tamén aí, para que se poida topar un pouquiño todo, non? Mais que orientar, todo depende de quen este detrás desa plataforma, non? Ou desa iniciativa. Non debería afectar, e non debería ser incompatible tampouco con que cada quen, de maneira independente, exerza crítica onde mellor lle pareza, non? Pois, nun xornal, nunha web, nun podcast, ou... refería máis un pouco a reunir e se cadra tamén establecer pois fíos para que haxe unha crítica académica que xire en torno a un tema específico, que serva para... Eu con respecto a iso, me digo, claro, a miña tese de doutoramento dedicábase a analizar a recepción crítica das obras, entón a revisar o que a crítica dixera especificamente sobre a poesía erótica, non? E aí sí que como ninguén lea este de doutoramento digo, porque non está claro, sí que fixe moita crítica negativa, pero que ninguén lea as tesis, entón é igual. Creo que iso porque nadie queda un pouco perdida tamén na esfera académica, accesible está, que vou queira ler. E despois iso como a espazos temáticos ou de encontro, claro, eu
faltanos moito, por exemplo, no que a min me interesa, non? No que traballo, sí que faltan espazos ou publicacións concretas sobre revisións queers da literatura, por exemplo. Aí está todo por facer. Non hai... Entón, bueno, imos facendo cosas, pero non hai monográficos ou non hai... Son moi anecdóticos. E temos, como parece que no imaginario, como parece que temos a idea de que xa se está facendo moitísimo sobre iso e despois, cando vas ao concreto, non é real. Ou seja, análise de poesía lésbica, bisexual, homoerotismo e tal, non hai nada feito. É que os traballos contanse cos dedos dunha man. Entón... Os das dúas, e 6 son teus. Sí, bueno. Entón... É verdad que ti tes o mapiña ese feito. Entón, está todo por facer, claro. Entón, iso, que tamén resulta un pouco... Dentro da crítica que se fai, que crítica se fai rompendo os marcos do pensamento máis tradicional? Moi pouca. Entón, pois, fai falta un pouco de frescura tamén, iso. Baixo o meu punto de vista. Quería facer un comentario así, a ver se non me esquecín, co tema de que dixeches agora que a crítica literaria, a crítica académica e a crítica xornalística tiña públicos moi diferentes. Xa dixo algo Isaac antes. Penso que temos en mente un público diferente, pero na verdade quen consome esas críticas son un público, son a mesma xente con diferentes chapeus. E interésame moito que sinalases a poesía nese sentido, porque precisamente a poesía é unha comunidade moito máis restrita, que probablemente a mesma persoa que critica noutro caso escribirá, e outra persoa que escreveu pois criticou. Entón, como é un circuito de persoas bastante máis restrito, pois seguramente sí pode chegar a ter ese impacto da crítica que non ten noutros, pero é por unha cuestión de restricción da... o que se me ocorre agora mesmo pensando, non? Pero sí que penso que é o mesmo, é un público moi similar. Temos a honestidade procedimental de pensar en diferentes receptoras, escribir diferentes xéneros xornalísticos, como diciedes, xéneros textuais, quizáis, pero realmente ao final é o mesmo público consumidor, que penso que é un pouco unha cousa que ti indicabas citando a Arturo Casas, de que seguramente son dúas patas que cada vez están aí máis porosas. O que dicía que había unha mesma comunidade. Sí. Antes de... Tamén unha cousa que quería decir é que creo que, non sei se isto é unha percepción persoal, decideme como vedes vos, que falta tamén desde a crítica literaria galega quero dicir, para o consumidas que estamos, arrasadas que estamos polo monstro que é o sistema literario español, faltanos moito de conectar, non? Quero dicir que cando estamos analizando un poemario, un ensaio que se fai en lingua galega, de conectalo con tendencias do que tamén está pasando no sistema español, porque, eu a veces leo cousas que están todas as modernas falando e alucinando con este ensaio ou con esta novela, e digo, pero que xa existe isto en lingua galega, o que pasa que, claro, en Barcelona e Madrid non teñen nin idea, entón, porque non nos len. Entón, creo que tamén fai falta como unha crítica que poña tamén as novidades ou os repertorios que xa existen en lingua galega tamén como en diálogo, non? Cos sistemas máis próximos, digo, o portugués, ou digo o francés, o español, o que sexa. Digo o español porque é o que máis nos come, non? O que máis vai na nosa contra. E a min particularmente dame moita rabia cando consumo iso, literatura ou ensaio en español, que se vende, non? Como algo tan novidoso, rupturista, transgresor, e non xa levamos a mellor tempo facendo ese repertorio. Entón tamén nos fai falta como poñernos en, non sei, como dentro da crítica, non? É iso. Antes de ir á última cuestión, non sei, Roberto, di... Vale, entón vamos a iso que ficaba pendente de Isaac, que preguntaba pois que persoas poden chegar a influir, era iso que faltaba, non? Sí. As túas preguntas. É certo que dis que aí o mercado é limitado, pero porque se é limitado non significa que non ten actores. É dicir, o Farado Cultura chamaron varios editores queixándose de críticas que publicas. De feito, eu xa non traballo no Farado. Pero en que momento? De que época estamos falando? Pois, ano 2024, eu sei canto. Despois eu empecé a traballar despois da pandemia, así que ese período. Falo da pandemia porque son esas fronteiras que xa, senón, non me acordo.
Quero dicir que non hai un mercado, pero hai actores do mercado, entón tamén influen. Iso que dis do ánimo normalizador, eu ás veces atribúo máis ben a unha especie como de clima xeral, non? É dicir, que hai unha especie, iso dicía o Ángela moi ben, non? Como está en galego, ímolo apoiar. Entón hai como unha especie como de clima xeral que cando saes desa liña, pois sí que te acusan de prácticamente que és un de contrarrevolucionario, que ves aquí a defender non sei que cousas, non? Iso tamén o notei a nivel persoal, pero eu creo que sí que conviven as dúas cousas. O ánimo normalizador, lóxicamente, despois de 40 e pico anos de democracia, ben xa me parece un pouco absurdo. É dicir, se o sistema non madurou, xa non vai madurar. Por moito que esteamos aí dándolle os parabéns a todo o mundo que publica algo. Despois ti preguntabasme do impacto económico. O impacto económico, iso variou en todas as linguas. É dicir, na década de 1980, se alguén publicaba no Babelia del País unha crítica positiva dun libro, inmediatamente o mellor vendía 5.000 exemplares. Iso hoxe acabou, pero acabou en Galicia, acabou eu creo que en todos os sitios. Que ocorre agora? Agora creo que hai dous fenómenos interesantes que hai que tamén analizar. Un é que os libros funcionan moito co boca en boca, é dicir, hai como unha especie como de acumulación de apoios ou de vínculos con eses libros. E de feito vemos que case sempre agora os bestsellers, hai como nas librerías hai como dous lugares, uns bestsellers, vamos a chamar obvios, non? O Premio Planeta, e depois hai uns bestsellers, bueno, que pode saltar a lebre, non? Cada ano pode haber un distinto. E aí ese libro, decir, o que sei, El infinito en un junco de Inés Vallejo, agora últimamente La península das casas vacías de David Zuclés, son libros que funcionan por ese boca a boca, que se vai acumulando. Primeiro hai como unha especie de pequena atomización por todas as canles, os libreiros, principalmente, os libreiros venden moitos libros, prácticamente a maioría que se vende grazas aos libreiros, os bibliotecarios, por suposto, e tamén esas voces que nas redes sociais vanse acumulando unhas ás outras, unhas vanse repetindo as outras. De feito, hai bookstagrammers que están pendentes de aquel falou de tal libro, vou collelo para tamén eu falar del, porque iso sei que vai dar visitas, porque hai moita xente que mira eses vídeos, xa lido o libro, porque o que quere é refrendar a opinión que ten sobre o libro. E chega un momento que esa espiral chega a un punto de que xa non fai falta facer nada máis, porque xa ese libro ten unha lapela que pon quinta edición, ou xa cando chegas á librería e preguntas, porque a xente chega ás librerías e pregunta cal son os libros máis vendidos, tú xa yo dis, entón a partir de aí xa entra nun circuito. Recordo o caso de Los Asquerosos, que foi unha cousa irrepetible. De feito, depois Santiago Lorenzo sacou outro libro e non pasou completamente desapercibido, pero naquel momento a xente entraba pola porta porque, no, es que me dijeron este libro se vende mucho, non che dicen nin que está ben nin que está mal, sino que se vende moito. É dicir, o valor de venda como un valor literario, non? E eu creo que todos participan niso. O que non existe xa ese valor cualitativo, é dicir, que aparece unha crítica nun sitio e que a partir de se venda. Home, eu alégrome que Ima consiga vender 10 exemplares. No, pero aí, claro, como teño a visión do editor tamén, ten saído no zigzag un autor e non se nota nas vendas. Digo vos máis, non se nota nin os premios. É dicir, outro día deron os premios Follas Novas, e garanto vos que iso non vende un libro. É dicir, non hai ninguén, o mellor alguén pode preguntar, bueno, porque se lle ven unha onda, pero iso non vende. É dicir, Rosa Neiros, que ganou en novela, Marta Álvarez Landesa, que ganou en poesía, por decir dos varios premios, non creo que vayan vender máis do que venderon ata agora. E os premios que veñen de outro... Claro, pero iso é outra historia. Aí xa entramos nun debate que non sei se para hoxe. Claro, un premio nacional non ten nada que ver con iso. Incluso o premio da crítica española xa ten outra influencia. Estamos falando de fondo e a crítica que tiene unha das súas funcións é criar valor ou destruir valor asociado a un produto literario. A crítica literaria galega hoxe en día e outros instrumentos como os premios teñen capacidade suficiente para criar valor, legitimar socialmente un libro. Temos moitas dúbidas, pero sabemos que un premio, en principio asociado a outra, como se chama, institución literaria, sí que crea valor, diríamos, é como que se nós, como sistema, non temos as ferramentas, hai outro sistema que nos preenche ese, que se nos cubre ese. Os premios nacionais parece obvio que sí que teñen, diríamos, esa capacidade tanto de impacto no mercado como de impacto na creación de valor. Pero é unha cerca, non? Relativamente é xoxe. Un problema. Sí, para xente que descoñece bastante como funciona tamén o sistema literario galego, que non é consumidora tampouco de literatura en galego, creo eu. Entón, o feito... Para os que estamos dentro, creo que tamén. Que tamén funcionan os premios nacionais. Pero Sí. y situámoslo como hoxe en día, penso que como un índice fundamental de medición da cualidade literaria das obras en galego. O premio nacional. Ti crees? Poño obrigada a esa.
Sí, sí. un elemento recorrente. O criterio de cualidade, ano pasado, non ten en conta, pero ano pasado, ese é o criterio de cualidade que estaba en boca de editoras, de escritores, de escritoras, do Premio Nacional, e o que se dedica antes, que son os editores. Nós producimos moi ben, escribimos moi ben, como demostran os premios nacionais de este orden. A visión sobre o sistema literario Claro, galego. sempre era como a oposición entre mira que literatura tan precaria temos, Sí, vale. a cousa xa, mira que precariedade, que mal nos tratan, a pesar de ter unha grande cualidade referendada por tantos premios nacionais nos últimos anos. Isto creo que nos leva a cal é a posición do sistema literario galego dentro do sistema literario español. Dentro, fora, marxe, que se outro sistema, senón, isto nos leva a outro tipo de debates de como se localiza a cultura galega dentro da nosa cultura española. Que grau de autonomía relativa ten ese sistema dentro do sistema. Que a autonomía en relación co poder e con instancias de legitimación non necesariamente vinculadas ao Ministerio de Cultura. Sí, eu teño a sensación de que moitas veces funciona como profecía autocumplida, ¿no? De dicir, mira que vos somos que nos premen tal, sabemos que igual esas obras que escollen, en algún caso sí, noutro se cadra non é o millor tampouco dese ano, nin desa autoría, pero todo nos fai ilusión, entón vendémolo como un grande éxito, inda que saibamos que non. A mí dame a impresión de que un pouco é iso, non? Polo menos para a xente que estamos así dentro do... Do punto de vista particular, iso alimenta capitais particulares. Sí. Valoriza moito a trayectoria e a acción de determinados axentes que son merecedores deses premios. A questão é do punto de vista sistémico. Claro, sí. Como impacta, non? O grau de autonomía e autonomía do sistema literario galego en relación co español. Obviamente, do punto de vista particular, reforza e premios e crease unha carreira. Despois, estarás escrevendo en medios estatais e acabarás indo a Manila ou corresponde, que non sei, en circuitos de seducción. O debate aquí é a nivel sistémico. Pero si ben sistémico igual como recoñecemento no exterior e tal, pero non creo que cambie a recepción das obras antes ou despois de ser premiadas, eu non creo que se modifique moito, por lo menos para a xente que vai a crítica. Eu creo que da crítica, o sea, o nacional, sí. O sea, creo que a xente que non ten unha relación coa literatura. O ministerio, díselo. Sí, ca literatura que podemos ter as persoas que estamos aquí, vai a unha librería e di, Premio Nacional, pois vou coller este para ler, o sea, como un criterio de autoridade para... ¿no? A nivel de presenza física nas librerías... Sí, eso sí. Claro, por la porta e van a estar ali en un lugar preeminente, por lo menos nestas grandes cadenas. Claro, pero xente que está un pouco, digamos, fora do circuito tamén do sistema literario galego, diría eu, non? Non sei. Non sei, Laura, se querías comentar algo. Sí, no, que ese tema dos premios está na propia web da Asociación de Editoras Galegas, que se lees o estado da tal, pois, das cifras puramente económicas, como decía eu antes, como factores que despois os premios como referente de fortaleza, non? Entón, o que decías dos premios Follas Novas, sería moi interesante ver agora, relacionar os premios, as vendas que teñen, se en algún momento no futuro os premios Follas Novas tanto de outra maneira son retransmitidos pola tele, teñen un sistema de... porque tal e como son e como se dan todo o proceso Follas Novas non teñen pensión en cabeza, non sei se sabes como hai, pero nos mandan un Excel a todas as editoras para proponer a outras e acabas enchendo cousas que nin liches, nin al final solo se te coñece, mira, fulano, le voy a poner una X, vengano, non sei que, e así son as rondas, non? Eu dubido moito que alguén lea todo o que se premia, pero eso é outra historia. Pero se en algún momento no futuro, con outra bandeira política, porque están en Follas Novas, se lle dá un momento de celebrities, non? E a alfombra roja, e venga e tal, aí o mellor sí que ten unha reflítese nas vendas de outra maneira, non? Estaría ben que tomando datos agora, por fin, con a cambio para ver. Pero que igual a función dos premios non é tampouco a de vender, ou polo menos non debería ser a principal. Se despois os reflites no mercado ou non, bueno, estupendo, se é positivo, pero non é a función. A función sería, bueno, pois premiar a excelencia, o mellor. Fagas ou non se faga, que se cadra moitas veces non se fai. Inevitablemente, se premias a excelencia, a xente vai querer saber o que é a excelencia e vai a ir ao mercado e ler, e iso é xerar de alguma maneira, se se fan ben ou se realmente faz un sistema que realmente moita xente lea o mesmo, vote o mesmo, e en fin, que se xere de excelencia, pois está ben que
suposto. Que pase ou non pase, pois non, porque ao final é un obxecto de mercado e que as propias empresas fagocitaron para vender máis, pero idealmente estaría ben, suposto. Estaría de maravilla, pero igual é que os sistemas que se artellan para a escolla de premios non son os máis aceitados tampouco para premiar a excelencia, e aí igual iso ten máis incidencia que a crítica. Quer dicir, se ti premas sistemáticamente obras que despois, cando a vas ler, pois non cumpre as expectativas, e realmente o que ti ves na lapela do libro cando alguén gañou un premio é premio, premio, a críticas claro non les nunca, que o que sucede non con máis frecuencia, pero o que aparece ali na cuberta, sí. Tengo dos premios outro tema tamén. Vamos a abrir, se vos parece, unha segunda rolda, porque está Sira, despois Alberto. Era sobre o mesmo tema. A ver, o que sí é certo. Tedes que partir dunha base, por exemplo, nas bibliotecas. As bibliotecas, a inmensa maioría son bibliotecas dunha persoa que non vai ter tempo para facer unha selección profunda do que ten que marcar, que vai a ter moi pouquinho dinheiro, Entón, que vai facer? Vai a ir. Se este libro gañou un premio, o un mercado. Podedes ver os fondos das bibliotecas pequenas van a estar, as súas novidades van a ser el libro que gañaron un premio. Entón, sí que para nos ten un impacto. Máis que as críticas, non, supoño. Autónomos, digamos, para o mercado, que non é igual o Premio Nacional de Literatura que o Premio Planeta, que os premios Ollas Novas, por exemplo, no propio sector, que son, claro, elementos legitimadores. Mas, en moitos casos, o propio premio que che garante a publicación, claro. Sí. E aí, no sistema literario galego, temos casos de xente que evitan, en función dos premios que gañan, incluso que ten un ordenado, digamos, en función deses premios. O impacto que teñen no sistema de premios no campo editorial, sobre todo bastante determinante. Está por ver se a crítica, a valorización, se ten ese impacto no mercado. Obviamente outros impactos, claro, que ten, que pode outro tipo de capitais, simbólicos, tipo de capitais, que contribuirán a entrar na historia da literatura, se queredes, en historiografía literaria, non? No mercado ten menos impacto. Sí, eu creo que eso sucede en todos os sistemas literarios, non? Que o papel da crítica igual é máis de a hora de establecer un canon, ou a hora de cotexar o que é o propio sistema, establecer comparativas e tal, e os premios, pois a súa función é principalmente ampliar. Antes falaba moi rápido, Non pasa nada, No, dixen antes como estábamos falando destas cousas, eu tiña como dúas reflexións que en realidad traio tamén a mesa da tarde, pero eu son moi crítica co sistema literario galego en moitas ocasións, dunha maneira crítica, o sea, constructiva para que mellore, pero no caso do Premio Nacional de Cómic a Bea Lema, por exemplo, porque as nosas autoras están editando no sistema literario español ou francés, porque aquí non teñen cabida. E pasa moito tempo para que esa obra saia en galego, como editora que non é galega. Pues no caso de Astiberri, o Corpo de Cristo, é un exemplo como paradigmático de como as librarías e as bibliotecas, cando queremos ofrecer o libro en galego, porque teñen masa lectora, non hai ese libro. Ou, no caso da normalización de que estades falando, non sei, porque o cómic o traballo moi especialmente, entón traio aquí, no caso da normalización e no caso dos premios Follas Novas, nunha mesma categoría metes cómic infantil juvenil, adulto, e cousas que non son, o sea, que non son merecedoras de estar nominadas. Entón, por encher a categoría, metes calquera cousa. Cando estamos convivindo cun sistema editorial en castelán, que estás todo o rato vendo onde está a calidade, e nos non estamos indo aí, nos quedamos aquí e parece que vale porque xa o metemos en galego. Non, hai que invertir se queremos realmente competir. Eu sempre digo, oxalá ter moita obra de creación propia, pero eso supón apoiar aos creadores e ilustradores
o tempo de traballo que leva, e se non traducir, menos, non? Pero é que non temos as dúas cousas, e nesta historia de normalizar, pues, é un coladero, que sería o que é lector de cómic, sabes? Non, é mal para o cómic galego, non? Aceptar calquera cousa. Eu emprego moitísimo a crítica por omisión, quero decir, porque non, claro, prefiro non falar desas obras, cando nin marcadas para a colección. Moitas veces é que entramos neste bucle de alimentar coleccións que falaremos a tarde, perdón, pero meter coleccións porque é o que hai, e ás veces entón é malo para o sistema literario, porque parece que todo vale, non? Que se fala de ser Eu penso que iso tamén é común ao resto de sistemas. Esa aceleración dos tempos de creación, as editoriais gañan máis cartos cantos máis libros publican. É unha cousa así un pouco perversa, non? De mercado bursátil aplicado á literatura. E nós queremos tamén niso, polo menos algunhas editoriais, non? Xerais e Galaxia, fundamentalmente, non? Que son as que teñen máis capacidade de venda. Ás veces as obras dixen, ostras, é que isto con un ano máis ten un gran potencial. Esta novela ou este poemario, se traballase, se correxise algunhas cousiñas, se traballase este personaxe, pero que van así. Aí tocase sen corrixir. E ese moitas veces é o problema, máis que a crítica, incluso máis que os premios, non? Pero pasa tamén coa literatura en castelán. Que sucede? Que a literatura en castelán pode con iso con todo. Pode con que o 90% sexa un pouco parralleiro, non me permitides a expresión, pero por iso non se vai resentir. Entón, nós aí temos un problema, porque somos moitos máis críticos co que se publica en galego que co que se publica en castelán, non? Eran un par de cuestións menores, pero moi pena ver esta comento dos premios, non? Que antes falei moi rápido, porque Isaac colocou varias cuestións que me parecen moi interesantes, non? E basicamente son, xa digo, menores, mas son preguntas concretas. Cal é a presenza que ten a crítica, a Asociación Galega da Crítica, en xuris de premios e novos sistemas culturales? Isto é, a crítica de libro galego houve un tempo que na XL, no Xornal de Letras, había aí un apartado e estaba Carlos Quiroga por aí polo medio, que desapareceu e tal. E se nota que apuntaba a Ángela tamén, non? Esta intercomunicación e tal, de sistemas. E enlaza tamén con unha idea que tamén era relativamente central no primeiro encontro, que era a necesidade de internacionalización, non? Internacionalizar. Entón, en que medida a crítica ten presenza nos premios, eses elementos legitimadores, non? Diferente do impacto que teña no mercado, xa o falamos, non? Pois iso, a presenza que ten nos xuris de premios e a presenza que ten en medio de outros sistemas culturais máis ou menos todos. Primeiro, depois... A ver, realmente premios que soliciten a Asociación Galega da Crítica persoas para formar parte do xurado hai moi poucos. Hai o de narracións breves de o Manuel Murguía, de Arteixo, que todos os anos, igual que a Elga solicita que envíe alguén, eles deciden colexiadamente, non sei qual é o seu sistema, tamén piden a Asociación Galega da Crítica, non? Entón, ali, bueno, debates, que haxa quendas, que non vayan sempre as mesmas persoas e tal. Despois, moitas veces, é a título persoal, que vayan unha persoa en concreto. Non se dixen asociación para solicitar asesoramento, que envíen a quen consideren oportuno. Moi poucos premios, o fan. Por exemplo, o Premio Nacional, o que dá o Ministerio, non se pon en contacto para nada coa Asociación Galega de Crítica. Os que dá a Asociación de Crítica Española, que se deron que se fallaron a semana pasada, non? Aí sí, de feito, os tanto de poesía como de narrativa escolle a Asociación Galega de Crítica. Dirixense, hai persoas, ademais, que pertencen ás dúas asociacións, como Olivia Rodríguez e Dolores Vilavedra, que ademais están as dúas na directiva tamén da Española, entón servan así un pouco de elo, e ali, colexiadamente, as persoas que forman parte da asociación, bueno, pois hai unha votación, primeiro hai proposición de obras, cada quen pode enviar todas as obras que considere oportunas dun xénero ou noutro. A partir de aí, con un tempo para poder lelas, hai unha segunda quenda na que cada persoa escolle tres ou cinco, xa non sei, 5 de cada xénero. E despois hai unha xornada presencial onde se debate e se vota. Eses son os que despois se levan ali, non? Sí, pero quitando esa relación puntual, realmente non hai moito máis. Non hai moito máis. Ás veces para a revista Ínsula, pois si
piden unha persoa da asociación, e ás veces non se queda da asociación, para facer o balance anual, pero bueno, pouco máis, non? E si, sería interesante. Sempre hai o medo de ata que punto si e non, se hai unha fagocitación por parte do sistema español se participas ou non participas, encontrar ese equilibrio tamén é complicado, non? É porque moitas veces son nos queren país, o tamén che dixo, verdad? Non, tampouco se dirixen case nunca, non. Non. A título persoal tamén, pois porque coñece unha persoa por outros motivos, pero a asociación non se dirixe. Laura, penso que tiene unha palabra pedida. Sí, que se fala, en referencia que falabas antes dos libros que teñen moito potencial, pero que están a medio cocer, que o inglés ten dúas palabras, ten o publisher e ten o editor, e creo que aquí a nos fallanos por completo a figura do editor, unha persoa que tamén para crítica dentro da editora, que é un manuscrito e tú como editor falas a autora de opinó esto, opinó tal, ¿no? Creo que eso aquí, nas prácticas editoriais, editores, editoras dese tipo, que eu saiba que fan ese traballo contadísimo. E iso é o avance de todo. E eu entendo que que non exista esa figura ten que ver coa necesidade de estar sacando novidades, por lo que falábamos antes, que aquí o verdadeiro motor de todo é facturar, ¿no? E iso era que tamén está baixando moitísimo. Decías que antes que era unha falacia no nivel de corrección e grallas ortotipográficas, para mí non é unha falacia, para mí é gravísimo o que vexo, que se publica, que sae e que se está descollando moitísimo. Por lo que veo, por lo que ten aquí nas mans, que falo do sistema galego, ¿no? E era simplemente, non era unha pregunta, era unha chega, que esa xeración de novidades está afectando a nivel moi estrutural do que sae, do que se ven, e que estamos deixando aquí a nivel. Eu, aquí o que pasa é que teño que falar como editor, non como crítico. Non hai editores dese estilo en Galicia non por culpa dos editores, por culpa dos autores. Os autores non queren que lles toques nos seus textos. Os autores créense que xa saben escribir e non admiten que lles faga suxestións. Autores e non lectores, non? Xa, pero nos egos vai así. E despois non é certo tampouco que sexa porque hai demasiadas novidades que cumprir. A vida media dun libro entre que se escribe e se publica é de 2 anos. Non me parece tampouco que sexa unha cousa moi apurada, salvo algúns casos concretos, sobre todo os que se refiren a premios concedidos, non? Se efectivamente gañes o premio Xerais, vai ser nese ano. Pero se ti lle mandas un libro a Xerais para que te publique, 2 anos, 3 anos. E os escritores pensan que iso é mortal. É dicir, a mí mándame libros, nos en Aira tardamos 3 meses en dar unha contestación. Pois hai que medir que para dentro des 3 meses o libro xa quero que estea na rúa. É dicir, hai un auténtico descoñecemento de como funciona o sistema editorial. Entón, eu creo que neste caso hai outros que son culpa dos editores, pero isto non creo que sexa un culpa nin do mercado, nin desas necesidades, nin nada disso. O que hai é que en Galicia, a diferenza de outros mercados, o escritor galego ten un poder preponderante no catálogo das editoriais galegas. En castelán, as editoriais realmente viven das traduccións, non viven dos autores en castelán. O que moviliza calquera sistema, que non sexa o inglés, son as traducións. En Galicia iso non funciona así, porque as traducións son marxinais. É dicir, tú publicas unha traducción e como moito vas conseguir unhas vendas limitadas. En cambio, o que manda é o escritor galego vivo. Por qué? Porque o escritor galego vivo é o que consegue, pois, co súa propia presencia, co seu propio corpo, a través das redes sociais, a través dos actos, vender libros. E se unha persoa activa consegue venderche libros. Neste país hai autores que simplemente saíron publicados porque saben que arrastran, pola súa personalidade ou pola súa posición no sistema, arrastran unha serie de vendas. Porque estamos falando no principio, é dicir, nós non temos un mercado, nós temos unha especie de sucedáneo de mercado que se conforma con vender tiraxes de 500, 750 exemplares. Por lo tanto, para iso é máis útil a figura dun autor que movilice, ou que vaya peregrinando polas escolas, que a figura de traermos a Follner o galego. Iso é o fundamento. Pero o traballo da edición tamén, dicirlle as autorías que boten o freo un pouco. Claro, pero... nunca permitirei que un
E eu estou de acordo contigo, pero o que che digo é que non é fácil, sabes? Eu teño moitos, eu teño roto a cabeza bastante por cousas destas, é dicir, os autores é raro que queiran iso. E autores que teñen premio. Mira, eu fui xurado do premio Torrente, porque como gañei o anterior, fui este ano o premio xurado. Ali decidiuse premiar unha obra que estivemos a piques de poñer na acta, necesita unha profunda revisión editorial. Garántoche que a non ser que a autora que gañou queira facer iso, ese libro sai como está. Porque ela vai chegar a dicir, eu teño un premio. Por lo tanto, eu non teño por que cinxirme o voso desexo. E como ese libro ten que sair sí ou sí, vai sair. As bases non indican para nada que teña que o premiado corrixir o seu libro. Non, nas bases do Torrente non hai unha editorial, está a Deputación da Coruña. Pero as bases non indican nada de que teñas que chegar a un editor e facerlle caso ao editor. Pero que requiere son modificables, non? As bases son modificables, son pactadas, hai xente que redacta esas bases. Xa, non sei, no futuro podese facer iso, pero de momento as únicas bases que son restrictivas a día de hoxe son as do famoso Ángel Fole, que o que di é que non fagas publicidade subliminal do tabaco, nin que haxa sexismo. De momento, que eu saiba son as únicas bases que son restrictivas co que se presenta. Iso estaría moi ben, eu estaría moi a favor, pero de momento non existe. Entón, o autor que ten un premio, chega a editorial dicindo, non me movas unha cova porque eu gañei un premio. É así de sinxelo. Pero hai moitos que se publican que non teñen premios, por suposto, e que son autorías novas. Por suposto, pero entramos nunha dinámica, claro, entramos nunha dinámica... Tampouco se corrixen ou tampouco non se orientan, sí, pero eu digo, xa falo a nivel persoal como editor, que si intenta ser intervencionista e encontraste con resistencia. Hai xente que non quere que lle toques o seu texto. Entón, ti xa escolles se queres publicalo, non? Pero é moi difícil. É moi difícil negociar cos autores para que cambien os textos. A cultura inglesa xa está habituada a iso. De feito, hai autores que son de aquí, que depois van publicar a Inglaterra ou Estados Unidos, que o entenden perfectamente, e en cambio aquí non o entenden. Como, perdón? En España tamén, no resto do Estado, hai Cada vez menos. E iso é unha figura, no sistema galego e español, é unha figura en decadencia completa. De todas formas, nas editoriais pequenas... Sabes quen fai iso agora? Os axentes. En español son máis os axentes. É dicir, o axente xa lle fai ese labor de traballa isto, traballa outro, porque desa maneira vou non colocar mellor entre a editorial e outra. Pero xa non hai ese... A ver, si, pode facer alguna suxestión, pero xa non hai aquilo que había antes. E en Galicia con todo hai que destacar algunhas figuras. Carlos Lema, por exemplo, foi un editor intervencionista de primerísimo nivel, non? Sí, pero bueno, pero Carlos nese sentido foi casi un xigante, é dicir, fixo moitas. Eu sentindo moito, teño que deixar o debate neste punto álxido de tensión, pero xa estamos un poquinho encima da hora e estaba vendo un melón aproximarse. Entón, penso que o podemos deixar aquí, continuamos á tarde ás 4, coa terceira mesa redonda que nos falta, que é a de bibliotecas, Inma está a chegar, que é a terceira persoa que nos faltaba para esa mesa. E nada, agradecer moito a presenza das 3 persoas nesta mesa, de toda a intervención que houve do público, e pronto, xa está. Xa está, non teño máis que comunicar.
O atraso, relativo ao atraso de 15 minutos, porque a sobremesa tamén dá para falar, non? Dos varios asuntos que nos tracen hoxe aquí. Vamos coa última mesa, é a mesa das bibliotecas. De mañá lembro que tivemos a de distribuición, tivemos a de crítica, agora tócanos as bibliotecas, e temos para falar disto Alberto Llano Fontela, que está por aí, a Sira González, que está por aí, e a Inma Doval, que está aquí. Como vedes, son tres persoas que representan o ámbito asociativo das bibliotecas, Alberto, non? Bibliotecas universitarias, Inma, a biblioteca da UDC, e o sistema de bibliotecas municipais da Coruña, que é Sira, que nos acompaña neste momento. Se vos parece, vamos a acompañar a orden de presentacións que temos marcada. Comenzaría Alberto, logo Sira e acabas ti, se parece. E reiterar aquilo que dicíamos hoxe de mañá. Funciona o microfone? Sí, obrigado, Emilio. Aquilo que dicíamos hoxe de mañá, unha breve presentación, 15-20 minutos, o tempo que consideredes, e despois abrimos a conversa, máis que o debate, a conversa que, pola experiencia do hoxe de mañá, creo que é fructífera, non? É dicir, levántanse moitas cuestións e moitas de moito interese para nós. Entón, sen máis, Alberto, por favor. Antes de nada, moitas gracias pola invitación a Bama, que estamos encantados de vir. Bueno, eu vou tratar de ser moi breve, porque además son bastante caóticos as miñas presentacións, porque me interesa máis o turno de preguntas que o que vou contar agora. Non vou vos contar primeiro un pouquinho que é Bamad. Bamad é a Asociación de Bibliotecarios, Arquiveiros, Museólogos, documentalistas. Básicamente somos maioría de bibliotecarias, bastantes arquivistas, algúns de centro de documentación e un par de persoas de museos. Desgraciadamente, museos, ahora a asociación é máis complicado. A mí me doe porque eu son de Historia de Arte, pero bueno, é así. Levamos máis de 40 anos en defensa da profesión. Básicamente, as nosas liñas de actuación xiran en torno a 4 eixos. Primeiro, a defensa profesional. Traballamos para mellorar as condicións laborais, o recoñecemento das persoas que traballan. Bueno, voume centrar nas bibliotecas, ainda que sexamos de todos os ámbitos. Vixamos as convocatorias, asesoramos e defendemos a dignidade profesional. Nestes anos conseguimos un logro clave, que, por certo, xa que está aquí Sira, ela o coñece ben, que foi conseguimos a acreditación profesional en colaboración co Servicio de Acreditación da Consellería de Educación e Cultura. Ese para nós é un logro moi importante, e agora estamos traballando, que é bastante complicado, que sería conseguir, só hai un convenio a nivel estatal, que sería un convenio para os profesionais do noso campo. Só existe un convenio no País Vasco. Estamos traballando en varios sitios do país, está non só aquí, tamén no Estado hai asociacións traballando para buscar novos convenios, pero é super complicado. Unha segunda pata sería a formación. Organizamos actividades formativas e promovemos a actualización continua dos profesionais. Somos conscientes de que é un campo moi cambiante e que necesitamos ir renovando os coñecementos. Con datos de 2024 fixemos 4 accións formativas nas que participaron 159 persoas, tanto socias como non socias. Outra pata é a colaboración institucional. Participamos nos consellos e nos grupos de traballo e proxectos conxuntos con outras entidades tamén que forman parte de FESABID, que é, digamos, que o gran paraguas das asociacións profesionais. Participamos no Consello de Cooperación Bibliotecaria e participamos, e aquí vou facer unha pequena pausa, no Consello Asesor do Libro da Lectura. Bueno, digo, colaboramos, teño que dicirlo en pasado, porque non se sabedes que este Consello se encontra parado porque as distintas asociacións decidiron que non era unha ferramenta útil. De feito, non sei Consello, eu estive representando a Bamad, é certo, non era unha ferramenta útil, non servía para nada máis que para escoitar os logros que a Xunta de Galicia estaba dicindo, e o resto de asociacións escoitábamos, pero prácticamente non había ningún feedback entre a Xunta de Galicia e as asociacións, co cal esa quedou parada. Sigo. Bueno, xa vos comentei que estamos, ademais, tamén colaboramos coa FEGAM, colaboramos tamén coa Deputación da Coruña, estamos na directiva de FESABID,
como comentaba, en varios grupos de traballo, o de formación, unha serie de grupos de traballo. Bueno, tamén por último, traballamos na difusión e presencia social. Apostamos pola visibilidade do noso sector, por eso nos gusta acudir a este tipo de foros en que podemos, sobre todo, no mundo das bibliotecas estamos moi acostumbrados a falar entre nós, pero nos gusta moito abrirnos a outros axentes e darnos a coñecer. Tendo en conta o que nos pedichedes, ese pequeno análise de fortalezas, eu fixen unha moi resumida, podería tirarme 2 horas entre fortalezas e demais, pero vamos a facelo curtiño. Unha das nosas fortalezas, contamos cunha ampla rede de bibliotecas públicas e tamén de escolares, o que pasa que as escolares as vou deixar un pouco ao lado porque é un mundo un pouco distinto, que están en todo o territorio, que ofrecen servicios esenciais á cidadanía. Gozamos, a pesar de todo, dun recoñecemento social crecente. Bueno, vos sodes exemplo, nos ven como un motor de innovación educativa e cultural. Somos, ademais, espacio moi importante, somos espacios de encontro e cohesión social. Sobre todo, eu que traballo eu son bibliotecario en Teo, somos unha vila relativamente pequena. Detectamos que a xente ten cada vez menos sitios onde encontrarse, que non sexan para o consumo, é dicir, funcionamos un pouco como terceiro lugar. Bueno, tamén existe un corpo de profesionais, que tedes aquí exemplos, moi cualificado e formado, e ademais comprometido co noso traballo. Na maioría dos casos é así. Hai de todo, pero na maioría dos casos é así. Debilidades, moitas. Persisten importantes fendas digitais e desigualdades no acceso ás tecnoloxías, especialmente nas zonas rurais, entre a poboación maior, o que limita o acceso igualitario a información e a cultura. Nalgúns ámbitos, os profesionais seguen sufrindo falta de estabilidade e recoñecemento laboral, o que dificulta a consolidación de equipos e proxectos a longo prazo. As bibliotecas tipo en Galicia son bibliotecas pequenas, normalmente, o que comentaba pola mañán, atendidas por unha, como moito, 2 persoas, que teñen que facer un pouco de todo e que non dan abasto, e ainda por riba están facendo tarefas por riba do que o seu contrato diría. Bueno, máis cousas, que se non me quedo aí. Máis debilidades. O sector precisa de visibilidade social e mediática. Non somos visibles. Fora dun par de días que parece que todo o mundo se lembra das bibliotecas, logo non é así. Por eso nos gusta estar nestes foros, porque así nos ven non só como profesionais que só funcionamos dentro do noso ámbito. É dicir, nós estamos cohesionados con toda a sociedade e así debemos de facelo ver. Oportunidades. Bueno, algunhas administracións están a apostar por liñas de financiamento específicas, tanto para adquisición de fondos como para a dinamización de bibliotecas. Isto hai que recoñecerlo á Xunta. Está apostando, pero apostando a curta. É dicir, nos levamos pedindo recuperar os orzamentos do 2012 e aínda non se recuperaron. Fundamentalmente, así non sei se o coñecedes, pero así vos lo explico rapidamente. Hai 3 liñas, basicamente, da Xunta de Subvencións. 2 son para colección, bueno, son 4, pero basicamente 2 de coleccións, unha de dinamización, que se chama Ler Conta Moito, e logo outra que non é específica para bibliotecas, pero si moi pensada para bibliotecas, que é de equipamento. Ben, hai unha eiva importante nas de coleccións. Hai 2 liñas. Unha é novidades editoriais, que para os libros que foron editados creo que ata outubro do ano anterior, e que funciona a través dunha plataforma. As editoriais suben directamente a esa plataforma as súas novidades e as bibliotecas compran directamente as editoriais. Para nós é un absurdo estar cortando a cadea de libro. É dicir, nós queremos comprar os nosos libreiros, pero nesa liña de subvención non podemos. A segunda liña de subvención se chama de mellora. Esa liña permite comprar libros no idioma que queiras, pero obligatoriamente un 25% ten que ser en galego. Sin embargo, nesta liña sí nos permiten comprar nas nosas librarías. É dicir, non entendo moi ben esa disfunción. Por certo,
nesta segunda liña, a min chegou a vir creo que era unha distribuidora, xa non me acordo, porque foi hai moitos anos, no que me dixo que se eu non quería comprar a parte en galego, eles solucionaban e compraba todo a parte en castelán, eles me arranxaban o tema como se comprara o 25% en galego. É dicir, hai que estar vixiantes nese tipo de cousas. Máis cousiñas, máis oportunidades. Bueno, dicía o da Xunta de Galicia porque é certo que se ven é mellorable a aportación da Xunta de Galicia, habería que pedirlle un pouco máis ás deputacións. A Deputación de Coruña invirte algo en formación, Pontevedra tamén, as deputacións de Lugo e Ourense prácticamente non invierten nada, e pensamos que poderían facer un pequeno esforzo. A administración local, evidentemente podemos pedirlle un esforzo, pero non hai que esquecer unha cousa. A administración local basicamente está sustentando o 80% dos orzamentos dunha biblioteca que é o persoal. Entón, dado como está a situación financiera dos concellos, precisarían axuda porque é insostible como se está mantendo ata agora, e así hai a precarización laboral que detectamos. Bueno, máis oportunidades. O potencial da TIC e a digitalización. Abre novas vías, lóxicamente, para ampliar servicios e chegar a zonas rurais e colectivos tradicionalmente excluídos. E logo, un punto importante é a colaboración que vos mencionaba entre as entidades e asociacións que nos permite desenvolver proxectos conxuntos e compartir recursos e promover formación continua. Nós temos un acordo en que cos membros de FESAVIR, que son de toda a península, bueno, iba a decir a península, tamén está Canarias e Baleares, de todo o Estado, os nosos asociados poden facer formacións nesas asociacións como se foran asociados delas, cos mesmos descontos. E ao revés, eles poden facer as nosas. Ameazas. Bueno, ameazas xa o comentei antes. Os casos de investimento en innovación e recursos humanos que pode frear o avance do sector e dificultar a súa adaptación a estes retos que mencionaba. A reducción orzamentaria e a dependencia excesiva das axudas públicas que nos xeneran unha incerteza e dificultan a planificación a medio e longo prazo. Comentaba o das subvencións da Xunta. Este ano non baixaron, pero si nos conxelaron levan varios anos conxeladas. Que pasa? O precio dos libros, o precio das actividades subiu. Seguimos coa mesma cantidad de diñeiro e non só eso, seguimos coa mesma cantidad de diñeiro entre máis bibliotecas, co cal este ano nos temos menos diñeiro para comprar libros e menos diñeiro para facer actividades. E que se non se aborda debidamente os retos tecnolóxicos que falamos antes, existe o risco de manter o mesmo ou agravar a fenda digital que existe. Bueno, non vou ser pesimista e vou ir un poquinho ás accións e estrategias propostas. Desde Babaz consideramos que é o momento de apostar por unha serie de accións estratégicas que permitan consolidar e mellorar o sector. Teño que dicir que a maioría dos que vou a dicir estiven revisando documentos anteriores, penso que levamos da orden de máis de 10 anos, dicindo prácticamente o mesmo, salvo a da Xenda 2030, que daquela non existía. Un é o comentaba, impulsa a profesionalización. É imprescindible avanzar na acreditación profesional, na mellora de procesos de selección e na estabilidade laboral para garantir equipos sólidos e motivados. Innovación e digitalización. Debemos fomentar a implantación de novas tecnoloxías, mellorar o acceso a recursos digitais e promover a formación en competencias informacionais e mediáticas. Reforzo da colaboración institucional que mencionaba antes. O traballo conxunto entre as administracións, entidades culturais e asociacións profesionais é clave para desenvolver proxectos transversais e acceder a novas fontes de financiamento. Visibilidade de comunicación, temos que tamén entonar o mea culpa, compre intensificar as campañas de sensibilización sobre o valor das bibliotecas, tanto nos medios tradicionais como nas redes sociales, para reforzar o seu papel na sociedade. Dinamización cultural. Debemos de seguir sendo motor da actividade cultural e promover a lectura a través da organización de clubs de lectura, de obradoiros, de encontros, de calquera cousa que a nosa comunidade nos demande. Sustentabilidade e Axenda 2030. Todas as nosas accións deberían de estar aliñadas cos obxectivos de desenvolvemento sostible, que reforzan o papel das bibliotecas como un espacio de inclusión, de igualdade e de acceso universal á cultura.
Para rematar, reitero que Bamaz reafirmamos o noso compromiso coa defensa da profesión e coa mellora continua do sector bibliotecario galego. As bibliotecas son e deben seguir sendo espacios esenciais para a cohesión social, a innovación e o desenvolvemento cultural de Galicia. Bueno, non vos solto nada máis, moitas gracias. Bueno, a min faime moita ilusión vir representando a rede de bibliotecas municipais da cidade. Eu son técnico nunha das bibliotecas dende hai 15 anos, na Municipal dos Rosales, e xa dende que entrei, é unha... Falábamos a mañán que un pouco a min non me importa moito a titularidade da xestión de calquer servicio público, porque para o cidadán é absolutamente transparente, non? Entón, unha biblioteca pública cumpre un papel, as características da nosa rede, ademais que levan máis de 25 anos en marcha, é que somos pensados centros de servizo de proximidade. Hai unha biblioteca de estudos locais que ten a encomenda de conservar o patrimonio bibliográfico da cidade, aínda que na cidade, como falábamos, está a Deputación e logo está a Nodal, a Miguel González Garcés, que ten outros obxectivos, pero dentro da rede temos esa particularidade que para a colección é importante vela, e logo os puntos de servizo en barrios que son, cando falábamos do boca a boca, da importancia dese traballo cotián dunha atención personalizada que nos permite coñecer moi ben e incidir moi ben no público da nosa contorna. Entón, puxen aquí unhas notas porque realmente eu creo que o que logramos con ese boca a boca e con ese traballo continuado é contribuir a derrubar prexuizos que aínda existen ca lectura do libro galego, e logo vamos ir... teño estructurado pensando en públicos, en tipoloxías de públicos e materiais que nos piden, pero sí que esa sería unha cuestión importante. Logo, facer pedagogía con respecto á cadea do libro, por iso decía que me fai ilusión estar aquí e toda a xornada que levamos, porque entender, cando falamos de que caro é un libro, non é así, pero para iso tes que contribuir a facer esa pedagogía, e a biblioteca pública é un punto no que facemos ese traballo. E logo falamos tamén da xenda literaria das cidades, que eu non veño aquí a pelexar con Santiago, de oxalá todas as cidades sexan cidades do libro. Eu creo que sí, que quen vive en cada sitio é unha xente que está sobre o que hai, detecta que hai moita actividade. O problema é cando non se coñece, a dificultade de dar a coñecer todo o que se fai. Cando falades da crítica, poñer en común nun repositorio todo o que se recensiona, pois poñer en común toda a xenda, e esa xenda darlla ás persoas que son susceptibles de que lles interese. Entón, sigo, porque senón... No primeiro convite para esta conversa era un pouco que son as bibliotecas e que facemos. Eu puxen por públicos para logo falar do libro galego por esos públicos. En realidade, nos nin separamos a colección de galego, non está aparte. E está integrada en todas as actividades, en todos os programas que temos deseñados dende hai moitos anos. Entón, para o público infantil hai actividades para bebés, actividades contacontos para outros tramos de idade, clubs de lectura, formación de usuarios nos que a rapazada, a contorna, forma parte, a biblioteca como ese terceiro lugar, sobre todo a importancia de espazos de non consumo, como serían as bibliotecas públicas de proximidade, para o público xuvenil, que é ese público moito máis difícil de captar, porque teñen outras necesidades que estar xuntos e cas súas historias, é moito máis difícil deseñar programas para eles, pero sí que hai clubs de lectura para ese tipo para esos tramos de idade. Para persoas adultas, a actividade estrela de animación a lectura son os clubs de lectura e non paran de medrar telos específicos, e aí sí que temos uns criterios da cantidade de lecturas en galego mínimas que hai que programar, e ese sí que é un traballo no que eu participo moi activamente. E é verdade que
que todos os prexuizos existen, da igual que as persoas sexan galegofalantes ou non, agora de enfrontarse a unha lectura en galego, teñen reticencias, ata que van practicando, non? E entón, danse conta de que non existe tal dificultade e que hai moita literatura que lles chega, que son os seus temas, bueno, dá lugar a uns encontros moi ricos que logo propiciamos os encontros cos propios escritores na biblioteca, pero é un traballo como moi continuado e personalizado para conseguir que penetre e que vayan ás librarías e que leven libros en préstamo, que compren, que regalen, que aconsellen. Entón, eu creo que ese traballo de boca a boca é fundamental neste tipo de servizos. Pero, bueno, que teño aquí para persoas adultas, bueno, temos un programa de Biblioteca Verde, que cando falabades da ecoedición, nos fixámonos moito tamén nos libros, quen os produce, como os produce, desde onde se producen, e, bueno, temos estos encontros, é unha colección, porque é un tema que tamén está de moda, no sentido de que vamos para aí, quero dicir que a preocupación medioambiental forma parte da sociedade, e nos temos unha parte da colección que lle chamamos Biblioteca Verde, que agrupa todo o natural writing e toda a literatura que se está agora mesmo producindo sobre a sostenibilidade e demais. E hai uns encontros nos que veñan a xente especialista da biblioteca sobre os temas que programemos e intentamos, pois claro, aí cando dixeches o de 4 ventos, dixen que pena, non? Porque son esos proxectos cos que se colabora. Claro. Temos tamén, bueno, temos clubs de lectura LGTB, temos clubs de filosofía, non? De debate filosófico, e aí, cando analicemos os materiais, vemos o que nos falta, non? O que nos falta en galego para fornecer algunhas das actividades que poñemos en marcha. Cos centros escolares colaboramos moi estreitamente, cas visitas escolares, non? Que veñen moitas clases que os profesores ás bibliotecas e coñecen todos os servizos, todo o que poñemos a súa disposición, seleccións de materiais. Colaboramos tamén ca asesoría de bibliotecas escolares e iso tamén eu coñezo bastante un pouco como traballan con respecto ás coleccións e demais, e a cantidad de cousas que non poden fornecer con libro galego cando existe unha demanda por parte das aulas que necesitan materiais nesa lingua para poder cumprir, imagínate, líneas de subvencións que teñen na asesoría de bibliotecas escolares dentro do programa Plan B, libro informativo, xa me estou mezclando, bueno, libro informativo de 8 a 12 anos, igual non son capaces de cumprir o 50% de libro en galego, que é o que les poñen nas bases e de mercar ademais en librerías de proximidade, non do que se falou esta mañán. Ás veces teñen que comprar todo o que hai, obviando ás veces un criterio máis de calidade ou de que quererías, porque para cumprir ese gasto en libro en galego, pois tens que collelo todo, non? E entón, bueno, esas coleccións, o sea, nos quereríamos facer a colección ideal. Bueno, hai moitas máis actividades que se me poño con actividades prefiro ir á parte dos libros, non? Que isto falámoslo antes. Primeiro ten que existir, eso pode ser unha fortaleza, pero é verdade que debería estar actualizada e é fundamental que marque uns mínimos, uns criterios de a porcentaxe da colección que ten que ser en galego, se hai traducción que se compre en galego, non en castelán, bueno, un pouco o que define como vai a ser a colección, que é un dos servizos esenciais da biblioteca, non o único, pero unha parte fundamental. A outra idea chave sería a que estamos facendo aquí, a de tecer rede dentro do sector do libro e que a biblioteca sexa tamén un interlocutor na mediación da lectura. E non Sira González, penso, non bibliotecarias persoas, senón redes de institución, que a institución este sempre traballando cos outros organismos e realmente as políticas que sexan
por escrito e a medio e longo plazo para que se cumplan e logo se podan avaliar e que realmente vexamos que funcionen e haxa ese compromiso, non? E haxa ese compromiso de traballar, porque falábamos que eu creo que traballamos moita xente no mesmo a vez sin comunicalo e moitas veces estamos facendo cousas sin que se coñezan e sería fantástico poñelas en común. Entón, falo un pouco das coleccións das bibliotecas públicas con respecto á literatura infantil en galego e antes falamos, eu creo que o álbum para os primeiros lectores está máis ou menos coberto, igual hai burbulla, isto podemos debatilo despois, pero sí que hai oferta variada de calidade. E logo, a medida que van aumentando en idade os nosos lectores, quizáis escasee a oferta. Libro informativo, falta. Eu creo que estás editando, pero o que di todo o mundo, que sabemos nas nosas coleccións, é que falta libro informativo para a infancia en galego. E logo, con respecto á literatura xuvenil, eu creo que está moi orientada á prescripción escolar, non? Está moi orientada á prescripción escolar e cando nos barómetros de lectura din que a mocidade é a que máis lee, está lendo outras literaturas que non se están facendo en galego, non se están editando en galego, non se traducen ou non se fan dende aquí. Entón, hai unha... O sea, o que a eles lles interesa, nós non estamos ofrecendo en galego, entón estamos ofrecendo en castelán. Entón, ese é un problema que temos con respecto a ese público. Logo, para adultos, bueno, pois xa se falo que a masa de lectores é pequena, non? Entón, ese é o principal problema. Unha vez que os captamos, porque descubren que, a través dunha recomendación dun club de lectura, que poden lelo, que teñen a habilidade perfecta para ler en galego, tens que seguir fornecendo de títulos que vayan tirando uns dos outros. Eu creo que claro, que competimos co mercado en castelán, que é abrumador en número de títulos e en presencia en librerías, en bibliotecas, en todos os lados, e ademais, cando consumimos traduccións, nunca temos en galego, e se a temos é moito máis tarde, non? O sea, eu me entero máis do que hai en catalán do que hai en galego, porque teño un sistema xa como de comunicación moito mellor traballado, eu que consumo moitísima información sobre libros para a formación da colección, como que recibo moita máis información en catalán que en galego. O sea, tens que estar buscando para non descoidar, que non se che pase por riba, que falabas un pouco antes, que a veces que non coñeces, non? O sea, por moito a información que consumas, eu vexo que en catalán non a necesito e me chega, non? Esa información chega moi. E logo, as edicións igual tampouco son todo competitivas que puderan ser, non? Que dicimos que a edición está profesionalizada, sí, hai textos moi bons, pero claro, convivimos cunha edición en castelán que entra polos ollos tamén, e moitas veces é moito máis bonita a edición dun libro en castelán, ou aparte do espacio que ocupen, non? O sea, do marketing e demais, eu creo que aí poderíamos traballar, se podería traballar dende o sector do libro galego para que dous textos nas dúas linguas pois quixera escollelo en galego o primeiro porque é estupendo. Falaba antes, adiantaba o tema do cómic e xa falei de Mar Ríos ou Bea Lema ou David Rubí, Miguel Anxo Prado, que ao final cando se traducen ao galego son cousas excepcionais, cando debería ser a norma que estivesen en galego tamén, e unha cousa que a mí me ten tristísima, non sei se coñecedes Marco Pola, é un cómic de Jacobo Serrano que leva 4 títulos e 10 anos despois acaba de salir o quinto. O sea, eu levo 10 anos esperando Pernechas, o quinto. E en que lingua saliu? En castelán. É que eu me parece como un símbolo do que pasa, non? Se pasa eso, cun autor galego que vale unha cuestión de dereitos, de contratos, eu non o sei, pero ti tens que traballar para que eso saia mínimo a vez en galego.
Eu falei ca editora que o vai a sacar en galego e están traballando neso. Non está anunciado, o sea, eu entendo que vai tardar. Sabes, que vai a pasar un viñetas, un Vedra Gráfica agora en Pontevedra, un viñetas, non sei, chegará Nadal e non sei se chegará, pero os lectores medraron moitísimo. E eso, o sea, ten un éxito arrollador. E os lectores dalles igual que este en galego en castelán, porque os meniños están acostumados a ler en galego. Entón, non é cuestión de, non, en galego non o vai ler. É que non o pon o sistema editorial a disposición. Bueno, isto me encende moito porque me parece que é como unha cousa que dende bibliotecas, non, dende quen forma coleccións, quen está atenta, prescribe, pois que nos preocupa moitísimo, non? Que pase isto. Pasa isto, bueno, falaba do caso do cómic, en adultos que falamos do tipo de edición de que non hai lectores, e do libro informativo en galego tamén para adultos, quer dizer, o ensaio en galego, non hai traducción, o galego, quer dizer, os títulos que está lendo todo o mundo non os podes ler en galego, hai pouca traducción. Hai creación propia, que é fantástico, pero moitas veces quererías poder ofrecer tamén a nosa versión. Foron este fin de semana os premios Follas Novas, e Manolo Bragado no seu discurso foi moi contundente, non? Co tema de cales son os motivos, non? Dunha lei do libro que non funciona. Ti decías apuntas o tema escolar, e cal era outra cousa que dixo, bueno, é a política lingüística, non? Entón, claro, con esos bimbios é difícil. Eu creo que dende bibliotecas esencial unha política de colección e tecer rede, como estamos facendo aquí, e sempre poder comentar de cada sector do libro a nosa ollada para construir un escenario mellor. Concluímos entón esta mesa con Inma Doval do Servizo de Publicación aquí desta casa do UDC. Bueno, grazas por o convite, ante todo. Eu, aínda que son bibliotecaria nesta universidade, tamén actualmente dirixo o Servizo de Publicacións da universidade, e aínda que a mesa é sobre bibliotecas, fui convidada, non, creo, entender, polo Servizo de Publicacións. Entón, é un pouco do que vos vou falar. Para comezar, gustaríame situar un pouco brevemente en contexto que o Servizo de Publicación é a editorial da Universidade, o Selva Editorial, da Universidade da Coruña, e os seus obxectivos principais son a edición, a difusión e a distribución de libros, revistas e outras publicacións en calquera formato, procedentes basicamente da investigación ou, aínda que sexan de divulgación, procedentes se nutren do traballo da institución. A súa organización, claro que teño aí a presentación, casi mellor, xa estaba así un pouco como falaba así, xa ni lembraba que estaba a presentación. Bueno, por ríxese polo que o regulamento, que aprobado en Consello de Goberno, e que, de facto estamos agora traballando en algunhas modificacións. Despois, a actividade editorial debe ser entendida como parte esencial da misión universitaria, e, por tanto, debe estar acorde ca súa función. Boto para aquí. Que sería, a xeración, desenvolvemento, difusión, transferencia e intercambio do coñecemento e a aplicabilidade á investigación en todos os campos científicos, tecnolóxicos, sociais, humanísticos, artísticos e culturais, que é a función da universidade como está nos seus estatutos. Así, o Servicio de Publicacións o que difunde é ese coñecemento da
da universidade. E, por tanto, pois, é unha ferramenta que está ao servizo da comunidade universitaria, porén tamén ao servizo da sociedade. E máxime pois, neste momento en que a transferencia do coñecemento e o impacto social da investigación pois, son uns aspectos claves, non? Hoxe en día. Neste sentido, a nosa actividade no servicio está moi aliñada co que é o acceso aberto á información, no movemento internacional en prol de iso do movemento de acceso aberto ao coñecemento. Desta forma, pois, nos afastamos das lóxicas non privatizadoras que rixen actualmente o mercado e que restrinxen o acceso á información pois, por criterios mercantilistas. Entendemos que a investigación está financiada por unha institución pública e, como tal, ten que afastarse destas políticas de mercado e debe estar disponible á sociedade en condicións de equidade e transparencia. Esta visión coincide tamén cos principios da LOSU, da Lei do Sistema Universitario, que tamén recoñecen explícitamente o acceso aberto como unha obriga e unha oportunidade para modificar o sistema universitario. Traballamos tamén nun modelo que concile a excelencia académica con ese compromiso institucional e social, cun catálogo que acolle moitas temáticas, publicacións tanto de carácter científico como técnico, como publicacións de tipo divulgativo, ensaios, monografías e tamén revistas. Tamén pertencemos á rede de edición de universidades públicas, a UNE, e tamén está o noso servizo inserido que sería no sistema editorial galego, que coincidimos, penso, aínda que non estiven nas outras, que é un sistema que debemos fortalecer e defender especialmente como que as linguas de ciencia sempre son as linguas máis hexemónicas, o español, o inglés, e entón o galego queda desbotado e queda sempre como para un reduto máis local ou cultural, pero non como lingua de ciencia. Enseguida a xente cando quere publicar e pensa en que teña difusión internacional, estatal, escribe, quere publicalo en español, porque considera que se vai en galego non vai ter esa proxección. Entón, unha das liñas importantes é conseguir que o galego sexa unha lingua de ciencia. Despois, por outra parte, tamén ter a idea de consolidarnos como un espazo alternativo de edición neste senso, máis democrático, máis aberto e máis comprometido con este interese público. Todas as persoas facemos da comunidade universitaria, facemos parte de este acceso e transmisión do coñecemento e debemos todas remar de alguna forma, doar xuntas para crear, para que o Servizo de Publicacións non teña, para que a editora da universidade teña a proxección que debe ter. Solicitábamos como unha especie de análise de DAFO, que non estou aquí traballando. Ben, pois o servizo ten bastantes debilidades, fundamentalmente teñen relación co que son os recursos, tanto persoal como económicos, entón ten unha dotación de persoal mínima, sempre nos podemos comparar con casos peores, dentro do sistema universitario galego, en Vigo penso que só teñen 2 persoas, penso a dirección e outra persoa, porén en Santiago son 15
persoas no servizo. E nós somos 3, 2,5, porque eu, aínda que son a directora do servizo, como vos comentei, son bibliotecaria da Facultade de Ciencias da Educación, que é onde está a maior parte do meu horario de traballo. Entón, a iso lle podo dedicar unhas horas que ao final sempre é máis do que realmente entrarían dentro das horas que lle debo dedicar. As outras dúas persoas teñen moi boa vontade, traballan moito, que son Ana Alonso e Ana Fernández. Ana Fernández está no que sería o negociado, leva toda a parte de asuntos económicos, e Ana Alonso que sería intercambio científico. De todas formas, as dúas acaban traballando en todo e tentamos traballar en equipo. Entón, é persoal que non está especializado, non existe persoal técnico, é persoal da administración que tampouco ten posibilidades de promoción, entón, todo iso, merma un pouco, desmotiva ao persoal que traballa. Ainda así, insisto que é persoal que traballa moi ben, moito, pero que ás veces tamén te das conta de que din, que non podo facer máis, e sobre todo cando hai exixencias externas, de xente o mellor que publica con nós, que o mellor fai así algo de presión. O orzamento tamén é reducido, como sabedes, a universidade está nunha crise económica actualmente, e iso tamén se nota moito. Sobre todo, se temos en conta tamén que se incrementa o que sería os gastos técnicos, a complexidade técnica. Estamos apostando polo acceso aberto, iso require gastos de sistemas técnicos. Por exemplo, utilizamos o Open Journal Systems para as revistas, que é un sistema para xestionar todo o proceso editorial das revistas, e iso é unha suscripción que anualmente ten uns custes de mantemento. E despois agora vimos de incorporar, que aínda estamos en proceso de aprendizaxe, de comezo a traballar con el, o equivalente pero para monografías, o cal supuxo tamén un desenvolvemento económico. Tampouco tamén ten pouca formación, non hai unha formación específica para o persoal do servizo de publicacións, e moitas veces o persoal do servizo queda como fora das formacións que hai, porque ou ben son para a administración xeral, ou que si para bibliotecas, ou si para PDI, e hai aspectos que son interesantes que lles interesaría aprender e quedan fora desas formacións. Por iso, agora estamos preparando formacións específicas para con cargo ao servizo, para que o persoal poda estar máis formada. E despois caremos de un selo de calidade do servizo das súas coleccións, algo no que tamén estamos a traballar, porque hai unha serie de selos, sobre todo o máis importante son os da FECIT, da Fundación Española de Ciencia e Tecnoloxía, que son tanto hai para revistas, e tamén hai para monografías e para as súas coleccións, e tamén hai selos de calidade para a editora, como tal. Iso é moi importante, ter eses selos, porque despois a xente quere publicar con nós, porque como este sistema se rixe por avaliar ou se onde publicas máis que pola calidade que poida ter o teu traballo, entón, aínda que iso afortunadamente está cambiando, entón, se é unha editora que non ten un prestixio a través deses selos, entón a xente tampouco ten interese de publicar. As ameazas serían a contorna comercial cambiante e agresiva, que ameaza sobre todo as revistas, hai o que todas estas empresas depredadoras, que o que queren é mercar revistas que o mellor están baixo a gobernanza da universidade, porén lles ofrecen cousas mellores, entón teñen que cobrar polos artigos e entran xa de novo nese mercado que vai en contra a política da universidade. Entón é un tema complexo, porque sí que a xente que ten revistas na universidade, nos, aínda que temos o JS que ofrecemos apoio, etc. Así que non hai cartos como para decir, tomade estes cartos para que
poidades traballar mellor na revista e que non os hai. Entón, pois, moitas veces existen estas empresas que están aí esperando, ameazando e tal, e hai o mellor persoas que dirixen revistas que ven as ofertas golosas. Despois, o risco de desactualización tecnolóxica tamén, polo que comentábamos, porque cada vez, ese risco é igual que todas as editoras, en todas os servizos que pode haber na universidade ou noutras institucións. Tamén unha ameaza é a dispersión editorial, como se dixéramos que hai na universidade, porque hai moitos servizos como que publican fora do que sería o selo editorial da universidade. Entón, ao final, hai como un caos, porque tives o logo da universidade e parece que está publicado polo servizo, pero non está. Nos tampouco podemos loitar moito para que todo pase polo servizo, porque non temos persoal, pero si é certo que tampouco fan un favor, porque esas publicacións non pasan polos criterios de calidade que temos no servizo. Entón, nos no servizo ofrecemos, temos unha comisión editorial, entón calquera publicación ten que pasar por aí, ten que pasar por unha revisión por pares, ten que pasar unha revisión ortotipográfica, cando veñen publicacións de filoloxía, que se entende que, vale, sí, pero quero dicir que aínda así facemos unha revisión do que son outras cuestións, obviamente, pero non nos poñemos, non o pasamos a unha empresa ou alguén que pase toda esa revisión ortotipográfica. Entón, todas estas cuestións, esas publicacións non as teñen, entón pode confundirse, pode confundir que o noso servizo que loita por ter esa calidade, que todo vaya dunha forma que entre dentro deses criterios, como que tives algo así publicado e dis, é isto? Que parece como que o publicamos nós, e non, que tamén pode haber cousas boas que nós non publicamos, pero que publican outros servizos da universidade. Entón, para min, iso é unha ameaza para o servizo. Tamén falta de valoración, ás veces, por parte da comunidade universitaria, mesmo do PDI, da xente que prefire o mellor se cadra publicar noutros lugares ou que non lle parece que poida ter calidade o servizo, e o que temos é falta de persoal, entón, moita vontade, moitísimo traballo en todos estes procesos, no entanto que temos un persoal moi reducido. Fortalezas, compromiso e esforzo do persoal do Servizo de Publicacións, que este hai ou non por ser eu, obviamente, na dirección, sino por ser unha persoa de bibliotecas, que podería ser calquera outra compañeira ou compañeiro, que é a primeira vez que unha persoa de bibliotecas está na dirección, entón iso, que tamén que estea unha persoa do PDI, ten as súas vantaxes, porén, nos temos formación especializada, todo o que é xestión de información, cuestións de acreditación, para coñecer todos os criterios de calidade, que é o que se valoran as axencias de calidade, como para onde ten que ir o servizo se quere realmente entrar nesa, o ter eses selos. Despois é o compromiso que comentaba, que temos coa calidade das publicacións, con a comisión editorial, todo isto que comentaba. Despois tamén temos compromiso que comentaba coa lingua, algo que comentaremos a eso agora, que é unha cousa complexa tamén. Tamén coas políticas de igualdade e diversidade, que optamos polo modelo de acceso aberto, acceso diamante, o modelo diamante das revistas, que é unha cuestión para as compañeiras e compañeiros de biblioteca, sabedes que é algo importante, que se está comezando a avaliar nas axencias de avaliación da investigación. Despois, o aumento das revistas que teñen o selo de calidade da FECIT, que están interesadas noutras fontes de indexación que teñen prestixio, e despois que cada vez que agora temos uns deseños moito máis modernos,
o que comentaba, creo que era Sira, non? Que tamén entraban as publicacións polos ollos, que antes, pois, ás veces vías, bueno, todo vai cambiando, claro, vías as publicacións, o mellor da universidade, pois, nunha libraría, se cadra, de principio non eran así suficientemente atractivas, a ver se vías o nome de quen era ou non, algo así, pero en principio non. Agora, pois, teñen un deseño, pois, moito máis actual, non, contemporáneo, e poden, ou seja, competir con outros deseños, entón é algo no que o servizo fai moito fincapé, non, en encargar, dividir por coleccións, encargar a persoas deseñadoras, obviamente, profesionais, non, que fagan un deseño para cada unha das coleccións e que teña todo máis ou menos así unha unidade. E as oportunidades que temos, pois que o plan estratégico da universidade, bueno, non sei se isto é unha oportunidade, pero que pon como debilidade que o servizo de publicacións, pois que está carente de persoal, entón, pois supoño que será unha oportunidade, porque se o poñen como debilidade no plan, non, da universidade, pois se entende que lle farán así un pouco de caso e aumentarán, non, e tirarán por aí. Non o sei, despois o apoio e a axuda que temos do servizo de bibliotecas e moitas cousas, revisan metadatos, revisións bibliográficas, están sempre no repositorio institucional, sempre axudando esa aposta pola ciencia aberta, o aumento de demanda que temos de publicacións en acceso aberto. Estamos a elaborar un plano de melloras das revistas da Universidade da Coruña e despois ese cambio de criterios que comentaba das axencias de avaliación como a ANECA cara ao acceso aberto ás revistas diamante, que todo iso nos favorece porque as nosas revistas son así, aínda que non estean indexadas en fontes destas de prestixio norteamericanas, hexemónicas, etc., apostamos por esta outra vía que comeza a ser valorada e cada vez a equipararse máis, entón para nós é unha oportunidade. Non me quero enrollar moito porque despois falaremos, vou mirar así de resumo do que tiña, esa, por exemplo, o compromiso que decía ca diversidade, inclusión e tal, igualdade, temos unha nova colección dedicada a feminismos, tamén para acorde co plan, o terceiro plan de igualdade, que indica que debe haber unha colección de feminismos, entón, para nós é unha oportunidade para creala, e niso estamos. E despois o uso do galego como lingua científica, para min como nova que estou agora na dirección desde hai só 4 meses, é un aspecto moi importante, mesmo a nivel de a vicerreitora de divulgación, formación de divulgación, Cristina, tamén considera que debemos ir por esa liña. Por exemplo, se facían moito libros que igual estaban en galego, en español, en inglés, ou se sacaban publicacións primeiro en español, logo en inglés. O galego sempre ao final queda relegado, non? Por eso de que, a ver, quen vai ler en galego? Eu entendo que, a ver, unha persoa que está universitaria, ou seja, da comunidade universitaria, non? E persoal investigador da universidade, si ten interese nun tema, e hoxe en día, as facilidades que hai de traducción, e, vamos, que non digan que unha persoa, non? Do Estado que non é quen de ler algo da súa área, en galego, se ten interese no que esa investigación o vai ler aínda que estea en galego. É un pouco esta idea que temos de que se está en galego non se vai ler. A min, non sei, se teño interese nun tema, me dá igual como se está, non sei, en alemán, non digo, claro, en linguas de outros alfabetos, pero xa me buscaré para traducir ou máxime nunha lingua que tamén é unha lingua romántica que se entende perfectamente facendo un esforzo. Entón, que moitas veces, a maior parte das veces, é porque non existe ese interese. Entón, o que non queremos facer son esas edicións bilingües. Ou seja, se está en galego, e se se traduce, se traduce ao inglés. Despois, que máis cousas? Claro que tamén precisamos apoio institucional, no sentido que no Servizo de Normalización Lingüística, que
que se indique claramente a nivel institucional, por exemplo, pois exixe que tanto por cento non dos libros publicados que estean do Servicio de Publicacións en galego, porque nós sempre precisamos un marco para traballar, para podermos dicirlle ao PDI, pois cando ven e quere publicar en español e tal, pois nos poder dicir, mira, que temos que cumplir estes cánones e ten que ir en galego. Despois, xa falei dos criterios para a calidade editorial, o proceso editorial será o mesmo que escoitastes na primeira parte, porque, e tamén o que comentei, se fai unha solicitude, si que moitas veces pode estar xa financiado, a maior parte das obras veñen financiadas ou cofinanciadas, porque a universidade non temos cartos, entón non poderíamos tirar un volumen tan amplo de libros, entón moitas veces veñen financiados. E é certo que moitas veces cando veñen financiados, pois as persoas pensan que, como está financiado, pois que podes facer, ou seja, que como que non ten que pasar polos criterios, non? E non, a ver, é un selo editorial que, aínda que veña financiado, ten que pasar igualmente por unha comisión editorial, ou seja, unha revisión por pares, o que comentaba, a revisión ortotipográfica, temos que revisar a maqueta, entrar que estea dentro da colección que lle corresponde e que se poida incluir aí para que teña ese deseño, aínda que se pacte ca persoa que fai o volume e as ideas que teña, pero sempre ten que ir de alguna forma controlado pola nosa editora, como calquera editorial. Despois, outra das cousas que queríamos facer e non pudemos facer este ano e queremos facer o ano que ven é unha convocatoria. Este ano non o pudemos facer por cuestión económica, porque cando nos dimos conta é que non nos quedaban cartos. Entón non podíamos lanzar unha convocatoria para que a xente publique cunhas características, mesmo que sexa unha publicación en galego, que sexa tal. Entón o ano que ven si temos idea de facelo. As liñas editoriais son un pouco as que se corresponden con todas estas cuestións que acabo de mencionar. As coleccións, temos coleccións propias e despois coleccións que son dirixidas baixo unha dirección que non son propias. Entón temos, dentro das propias, temos a de manuais, monografías, homenaxes, actas de cursos, congresos e simposios, publicacións institucionais, de Daleira, que da Normal, Ciencia Aberta, Médica Greco-Latina, Feminismos, que está nova, Letras Galegas, que tamén comezamos o deseño este ano, Divulgación Científica, Banda Deseñada, despois coleccións con dirección e consello editorial propio, que así non teñen que pasar pola aceptación da comisión editorial, porque teñen, ou seja, porque xa ten unha dirección e consello editorial propio, que serían, ou seja, ten que pasar pola comisión editorial, pero non precisan avaliación por pares pola nosa parte, sino que está xestionada pola dirección e o consello editorial propio. Son anexos de lexicografía, Biblioteca Arquivo Francisco Pillado Mayor, Camiños do Mar, Digitalia Humanística, Nova Terra e Cancionero General. Xa finalizo con reflexións finais, pois eso, que como selo editorial universitario entendemos que publicar unha forma de intervención social, que desde a universidade temos a oportunidade e a posibilidade e o deber de contribuir a crear un sistema editorial máis inclusivo, plural e comprometido co ben común, que neste contexto é fundamental tamén establecer pontes con outras editoras e con outros axentes do mundo do libro, crear redes de colaboración e recoñecemento mutuo, tanto dentro do mundo académico como mundo profesional, e para conseguir isto enriquecer un valor maior. Máis nada. Grazas. Pois son as 5:15, temos 45 minutos que podemos aproveitar para falar a vontade en volta das cuestións que foron aquí colocadas. Podemos acompañar a mesma estrutura
da mañá son as palabras das persoas que queiran facer unha pregunta, algún comentario, unha apreciación, pois que indiquen agora, xuntamos e avanzamos. Alguén? Bom, tamén é de tarde, todo ben. Bom, entón, entre tanto, canto pensades niso, teño anotadas varias questões, eu quero agradecer. Exacto. Son para Inma, entón o mellor dices para os outros. No, di, porque ia comenzar con Inma. A ver, non agradecer, non, as tres intervencións, teño unhas preguntas que creo que son específicas para Inma porque polo sector, non, no que ela un pouco representa aquí. Eu quería saber máis sobre a distribución dos produtos, porque como distingue, son produtos xa financiados, distribución, como se distribúe, porque non ten unha distribución de tipo comercial, outra de tipo institucional, esclarecer un poquinho. Son produtos que en xeral vas a calquera librería non están ou non están. Deberían. Entón, esclarecenos un poquinho o tema de distribución, tamén a parte económica. Hai algúns que veñen financiados, outros que non. Pregunto, porque é algo habitual, hai edicións non venais, non sei, tú o que hai, non? Que pasa, como funciona iso tamén en termos de distribución. E despois a cuestión de colaboración con outras institucións, nomeadamente con outras universidades, pero tamén administracións públicas e colaboracións con empresas. Si hai aí unha marxen de traballo ou non hai, porque claro, polas características propias do servicio no que estás. Non sería isto, distribución, parte comercial, de prezo de venta, edicións non venais e colaboracións aí en varios niveis, tanto na parte institucional pública como con empresas. Ben, sí. A ver, nós, como comentei, é un servizo moi pequeno, entón nós non facemos venda directa. Non temos libraría dentro do servizo, hai outras universidades que si teñen, porque son máis grandes e teñen persoal, non? Para iso nós non facemos venda directa, non pode vir unha persoa a mercar un libro ali ao servicio de publicacións. Nos traballamos con distribuidoras, traballamos co Consorcio Galego para libro en Galicia, e ben, ou seja, funciona ben, nós temos os libros no noso catálogo, despois está, como unha especie de catálogo de distribución xeral que Dilbe, non? Donde están todos os libros que se publican a nivel estatal, e entón calquera distribuidora pode ver aí os libros e solicitalos para levar ás distintas librarías, puntos de venda. Ata agora traballábamos cunhas distribuidoras, cando eu entrei xusto estaba esa parte en quebra, porque tiñamos, non pagaban, era unha delas, de feito era un problema a nivel estatal, porque estamos dentro da Unión Nacional de Editoriais, e entón esta distribuidora era ca que traballaban todas as editoras universitarias, non? O sea, Unión de Editoriais Universitarias. Entón mesmo Santiago, Vigo, ou seja, as galegas, pero tamén todas as do Estado. Entón aí houve un problema, de feito o contrato está feito a través desa rede. Entón tivemos aí un problema, tivemos que cambiar e estamos precisamente agora, falamos nesa relación con outras, non comercial neste momento, neste caso, sino por relación que temos de colaboración con compañeiras, ou seja, cas persoas das outras universidades galegas, en Santiago, que, claro, son que máis experiencia teñen, que máis persoal teñen e tal, entón preguntámoslle con quen traballaban, nos dixeron unha distribuidora, moi ben, tal, e estamos recén, a semana pasada, algo así, fixemos o contrato. Por outra parte, estamos tamén con contrato con unha distribuidora de aquí, estamos preparando neste momento, esas son a forma de distribuir, sabes? En teoría, debería estar nas librarías. As librarías, de todas formas, se non teñen o libro, se vos ides a unha libraría e pedides un libro da universidade e non o ten,
pois contata co consorcio, ou seja, así en Galicia, con consorcio galego, e o consorcio galego non lo pide, quero dicir, teñen, igual que calquera outro libro, nas librarías non existe todo, con esta idea precisamente de termos unha distribuidora de aquí, o que pretendemos é tamén que sí que se preocupe de que estean nas librarías e que polo menos a librería Formatos, porque ten tamén libraría, e que de alguna forma estea físicamente o libro aí, que se preocupe un pouco de promocionar ese libro aquí, que o libro estea en algunhas librarías, ou seja, aquí locais, traballar un pouco local tamén, non? Despois, outro que preguntabas así a nivel de cooperación, non, con outras institucións ou da financiación, todo iso, sí, a ver, hai obras que veñen con financiación, aínda así van a comisión editorial, ou seja, non é porque traian unha financiación, como ben financiado este libro, non, en absoluto, non, trae financiación, entón, iso o que indica é que nós, aínda que non teñamos cartos, pois ese libro podería sair sempre cando sexa aceptado pola comisión editorial. E moitos veñen con financiación, pois, o mellor da Deputación ou de algunha institución non relacionada, ou de algún grupo de investigación, non, como vos, ou, bueno, non sou de Illa. Entón, pode vir totalmente financiado ou unha parte, entón, aí, pois, é o que fan a solicitude e indican, pois, ten financiación parcial de tal institución, tal. Nos agora miramos o de que institución tamén, porque sí, é certo que, bueno, son cousas que tamén vas aprendendo un pouco, non, sobre a marcha, tal, antes o mellor, pois, viña financiado e non mirabas tanto que institución. É importante saber que institución é quen financia, porque, imaginade, pois, non sei que financia unha institución, pois, que non cumple cos requisitos éticos, non? No que se refire, bueno, a moitas cuestións, pero tamén tendo en conta que estamos nunha universidade pública e que temos un compromiso ético, non, ca nosa comunidade e un compromiso ca sociedade. Entón, pois, mirar que institución financia e despois a venda sería igual, o que pasa que unha parte dos libros irían para esa institución para que os distribúa. E o mesmo ocorre se, por exemplo, é con outra editora que tamén temos, non? Ás veces, pois, como que é unha copublicación, non? Unha coedición. Entón, pois, cada editora leva unha parte, iso aparece nun convenio, pois sempre se asina un convenio, e entón, pois, se distribúen, cada parte distribúe os seus. Edicións novenais, sí, hai edicións novenais, sobre todo edicións do que era da colección esta, o que vos dixen, da colección institucional. Por exemplo, o ano pasado houve unha novenal polas letras galegas, que foi de Luisa Villalta o texto este, porque os homes non nos len, que foi así porque a familia era un texto non inédito, que a familia dixo que non quería que se vendese, entón se fixo unha edición institucional para agasallo. Moitas destas, despois hai libros que aínda que sexa para venda, hai libros que tamén hai un tanto para agasallos institucionais, non para agasallos a colegas, non? Como que dixe, non? Que son agasallos, o mellor un premio que hai na universidade, non? O mellor hai un premio, entón nos solicitan, mira, para este premio podedes darnos, non? Así algún libro para darlle a xente que acada o premio, ou cousas así. Algunha vez, igual piden, que ás veces é máis complexo, está financiado e queren que non sexa venal e os outros eran a outra colección, si se vendía, nos decimos, bueno, a ver, claro, queda un pouco raro, non? Vender uns, outros non, pero sempre é, un pouco así segundo o... Eso, pero vamos, porque sexa financiado, non... O sea, ás veces sí que hai que, claro, é unha das tamén dos hándicaps cando ven financiado, sabes? Que ás veces a persoa a quen lle financian o libro acepta como se dixéramos unhas condicións desa institución que a nos, se cadra, non nos parece, non? Entón, o que sei, non? Pero exixe que leve este logo de non sei que o que... Claro,
Entón, aí tamén sempre temos así un pouco de loita, non? Porque isto ten que ir aquí máis grande, porque financia, non, mira, nos editamos, que financia e ten que ir acorde. Claro, temos que, todas estas cuestións estamos tamén agora, claro, leva moito tempo, tamén vas aprendendo o segundo, vas vendo cousas que fallan, pois dis, ui, que isto temos que, non, que introducir esta mellora, entón é fundamental, por iso tamén o do regulamento, que estea todo de alguna forma marcado, aínda que teña flexibilidade en algunhas cousas que poida ter, pero sí que haxa un marco que nos, de alguna forma, nos permita non decir, mira, isto non pode ser, pois como indica aquí, como ves no regulamento aprobado un Consello de Goberno tal, pois isto non pode ser así. E eran 3 cousas, xa están contestadas de alguna forma. Sí. Eu teña unha pregunta para Irma. Digo, por exemplo, Microalgas é un exemplo de éxito editorial universitario que excede un pouco os obxectivos do servizo de publicación da universidade. Non sei como manter vivo. Bueno, ese é un pouco, porque con iso da Xulia, o curioso desa triloxía que parte dun proxecto da universidade que ao final é un cómic divulgativo de lecturas que funciona co público. O problema é manter viva esa publicación un pouco que non morra no catálogo o bolío, non? Non, temos unha das coleccións de divulgación, entón o que queremos con esa colección é precisamente iso, que sexa divulgación fora da universidade, que sexa divulgación sobre todo nos institutos, por iso de Microalgas. Estamos agora con outro que se vai presentar agora na comisión editorial tamén dese tipo e son de banda deseñada e sobre, pois eso, neste caso, Microalgas, ou pode ser sobre, claro, ou Irenea Porteira, ou este outro que estamos... Microalgas. E entón teñen esa liña, sí. Eses, claro, como son sobre todo ilustración e así, e son a solicitude moitas veces nosa, pois entón son un pouco diferentes. Ás veces ben financiado, por exemplo, o de Irenea Porteira, claro, tiña financiación e aí sei que os logos quedou super mal, claro, bueno, é que... É iso, que ten que pasar, sabes, é a cuestión que ás veces cando ven financiado, que cho dan así, sabes, e iso non pode ser, ou seja, o Servicio de Publicacións, como calquera outra editora, ten que controlar todo, e ti non podes ver, pois, detrás dun libro, pois, un logo de Gadis, aí a toda cor, que parece que o van repartir do supermercado, non? Non, o meu interés como lectora, como bibliotecaria, que este vivo, non? Un pouco para a mañan das coleccións, das editas de colección, e que sempre que o solicitas, que eso pasa con Microalgas. Non sei se ahora está esgotado, o sea, o piden no instituto... Bueno, claro, se esgotou, claro, o que... Ou o que vos consideres que foi un éxito, reeditades, un pouco... Sí, temos algúns así de éxito que teríamos que reeditar. A cuestión é a cuestión económica, como sempre. Pero é unha pescadilla, porque se foi de éxito é que seguiría vendendo. Sí, pero non... A ver, os cartos... Non, é que os cartos do Servicio de Publicacións non van para o Servicio de Publicacións. O sea, o que se vende, o que vende o Servicio de Publicacións, que ao final tampouco dá para pagar, daría para pagar, pero o que os cartos que xeran a venda non van para o Servicio de Publicacións, van para a universidade. A universidade vai dar os mesmos cartos. Entendes? Entón, nos iso non o vemos, non é que nos fagamos cartos con esa venda e digamos, pois como fixemos, imos reeditar porque sacamos cartos dese libro, reeditamos. Non, porque eses cartos non van vir para o noso servizo, e ao noso servizo nos van ir cortando, igual que a todos os servizos, nos van dar tal cantidade, nós desa cantidade temos os proxectos, o compromiso do ano anterior, porque tes que ir reservando cartos para os distintos proxectos, máis os proxectos que veñan, que a comisión acepte, e para os que haxa cartos, máis todo o que vos comentei que temos que pagar fora do que o libro. Entón, agora facemos moita edición electrónica, pois pola cuestión esta tamén do acceso aberto, que teña acceso para a xente, tamén para alumnado, que non teñan que gastar, e manuais e todo iso, e despois obras que sí, que realmente requiran unha edición en papel
E iso sí, pero claro, é un pouco que non é tan doado, sabes, como decir que ten éxito, sí. Porque ao final unha vez, sabes, non pasa o patrimonio bibliográfico no sentido de que non está accesible sempre. Claro. Ou tiveches nese momento ou xa unha escola, non? Que quere seguir prescribindo esa lectura, é un problema da prescripción escolar. Que ten que ser nun catálogo vivo, non podes estar recomendando que os nenos collan unha obra que está esgotada. Que pasa todo o rato, pasa todo o tempo. Todo o tempo, pasa todo o tempo. Son as novidades que serán o drama das novidades, son de cantidad e para que exista riqueza ten que haber que se lea de etapa a etapa, consideraste eso de los dereitos? Un libro que funciona, xa que vos non podedes hacer unha segunda reimpresión, outra fonte de ingresos con inversión sería vender os dereitos a unha editora que xa que o libro xa está aprobado e funciona, e demanda, podes externalizar. Sí, esas cuestións ás veces xorden, temos que ver sempre o convenio, como está o convenio, porque sai ás veces mesmo para traduccións e todo iso, non sabes? Depende do convenio como este asinado. Agora estamos revisando todas esas cuestións, xa che digo, eu levo 4 meses e todas estas estamos facendo convenios diferentes. Cada etapa, ou se as persoas que estiveron antes fixeron fincapé nunhas cuestións, porque o servizo, claro, foi medrando en todos os sentidos, pero en persoal, bueno, non sei se medrou unha persoa, pero entón toda a xente que foi pasando traballou moito, non? Pola mellora do servizo. E agora, pois, eso, eu así un pouco o que teño é, sobre todo, que todo estea moi claro, tanto na web como no regulamento, como nos convenios, sabes? Porque despois todo dá lugar a que a xente poda facer calquera cousa e non, entón, no convenio que nos interese marcar nese momento, pois si hai opción tamén de coedición para estas cuestións ou de permitir que a persoa edite, si. Enfocalo a que teña unha natureza de fondo, que era un fondo vivo. Sí, sí, sí. E a longo prazo, que nos digo números, é que as editoras venden, hoxe en día, o 60% do que se vende é fondo. Sí, sí, sí. O mercado editorial é o fondo, non son as novidades. Sí, sí, sí. O sea, que as novidades, o que fan é polarizar, e as novidades son unha gran cantidad de cartas que se acumulan nas empresas máis grandes, pero o que máis se vende é o fondo e que a editora financiar. Entón, fixar fondo e que ese fondo sea disponible, que é algo de planificación de base, que é importante. Mais? Pregunta de alguén máis, por favor. Decías cosas moi interesantes sobre que vos detectades, e además vos estades moi en contacto co público, os bibliotecarios e bibliotecarios, de que EIVAS ten un sistema editorial galego que se precisaría, en que irá, e tal. Iso alguna vez algún editorial ou algún pequeno lo preguntou para terlo en conta de cara a orientar un pouco o que se fai? Claro, eu, partindo da base de que eu non teño un cargo directivo, non? Pero son unha técnico que traballo moito de traballo, pero o que eu, ata onde eu sei, non. Hai un traballo como institución, non? De interlocución directa do que debera ser a retroalimentación neste sentido, non? Dar a coñecer o que pasa para a mellora, non? Do que se pon en mans dos lectores, editores e libreiros, non? O sea, ao final, a conversa, igual que con bibliotecas escolares, non? Ca asesoría, que cantos máis interlocutores estemos sempre poñendo en común o que pasa ao redor do libro do lector, pois a mí me parece a chave para lograr outra cousa é que se escoite. Unha, que haxa os foros de conversa e despois que se reciba cun espírito de mellora, porque se o espírito é eu fago xenial, non hai ese cambio que igual propiciaría que se venda máis en galego,
que se venda máis, porque claro, é que a porcentaxe é pírrica, non? Claro, hai un traballo cotiá, non? É un contacto cotiá e é un contacto que dá froitos, porque te das conta que dá froitos, pero é persona a persona. Entón, aí, como, creo que levamos todo o día como falando un pouco de militancia, e que non deberá ser. O sea, debería ser a norma. E logo, pois, haberá traballadores máis ou menos comprometidos, pero eso pasa en todos os sectores. Pero xa, de base, non debería depender da militancia, vamos. Sí. Claro, para Clubs de Lectura de Galicia hai un banco de libros, non? E un compromiso de incorporación de novos títulos cada ano, non? Entón, depende do tamaño das bibliotecas, teñen máis ou menos orzamento para mercar, incorporar lote de libros. Entón, ti, cando empezas un club de lectura, xa está suxeito a 1000 títulos, imagínate. Ten que haber 20 exemplares do título. Entón, hai clásicos, cada vez vamos incorporando, compramos, pois non me acordo o porcentaxe que temos mínimo de títulos en galego, de lotes, pero creo que o ano pasado chegamos ao 50%. Pero claro, teñen que ser autoras, LGTB, juvenil, cómic, en galego, en castelán, e ao final non tes tantos cartos para meter tantos lotes de libros, pero esa é un pouco a estrategia. Entón, metemos hai que estar renovando clásicos porque hai edicións que se deterioran, letra moi pequena, bueno, hai como moitos que sexan boas edicións para que aguanten moitos usos. Entón intentamos entre literatura contemporánea e clásicos. Eu creo que e se podemos ler traduccións, pois, o sea, que decir, si este ano decidimos ler Virginia Woolf e hai o que pasa é que non está o lote en galego, non? Porque de hai moito tempo e a traducción é máis nova e non se fixo ese desembolso novo para ler La señora Dalloway, non? Eu tiña a señora Dalloway de Irmáns Cartoné e lino en galego, pero como lote, por eso falaba da política de colección, non? E da coordinación, que realmente se hai unha política que nos leve a ir mudando as cousas, mellorándoas, porque eu podo dicir, quen queira, teño 5 exemplares en galego que pido a toda a rede de bibliotecas e complementa ao lote base que hai para o club. Pero o ideal sería xa mercar ese lote. Pasa que os cartos son moi poucos e logo tamén hai que vencer a reticencia das nosas lectoras para que se atrevan a lelo en galego. Eu cando lle digo, no, pero sabes, pero en castelán, porque Virginia Woolf en galego, e digo, vai a ler en inglés? Pois senón, que máis te dá? Porque é unha traducción. O sea, non vas a ler un autor castelán, non tes por que ler en galego, non? Pero, por favor, calquera traducción, se a tes en galego, disfruta en galego. Entón, bueno, hai como moitas decisións a tomar a nivel rede. Pero eu estou nunha rede de bibliotecas municipais, pero hai unha rede de bibliotecas de Galicia que ten que ter a súa propia política de colección, grupos de traballo nos que realmente se debatan todas estas cuestións, porque podo velo eu, podo ver outra compañeira, pero realmente hai que estar sempre poñendo o coñecemento en común para mudar as cousas. De feito, a rede de bibliotecas ten o banco que mencionaba Sira, ten un banco con un montón de títulos. Nos temos club de lectura tamén. As bibliotecas pequenas non compramos lotes. Nos las mandan da Cidade da Cultura, do Gallas, mándanos, nos comprometemos a devolver o lote. É dicir, o único gasto que facemos é de devolución. No meu caso nin eso, porque levo no coche que me quede cante. Pero é o único compromiso que temos. É dicir, para a nos eso nos dá a vida. Nos non, cos nosos orzamentos non poderíamos ter opcións de comprar un lote de 21 libros. Porque nos descalabra o orzamento. Entón, podemos sacar proveito de lotes que xa están comprados de outras bibliotecas e que nos reaproveitamos. Temos que axustar unha lista
Sí, está pechada. Hai que ir alimentándoa ano tras ano, o que se poda. En principio, o están facendo. Sí, sí que o fan. Dende a Biblioteca de Galicia, aí hai orzamento, porque realmente hai un movimento tolísimo. Quer dizer, ti queres ler ese libro, e xusto ese libro, pois estás en lista de espera, sabes? Hai 5 clubs de toda Galicia. Eu teño libros en galego que hai un ano que non podo traer para o club porque están prestados todo o tempo. Sí, claro, se podes aproveitar, traer o autor. Eu onte tiña Antía Otero na biblioteca. Adiei a encontro para o martes que ven, porque despois do apagón, eu creo que íbamos a desaproveitar onte falar de poesía, non? O sea que, aparte que facía moverse, bueno, como o pudimos adiar, pero claro, aí está a estrategia de autora local, poesía, que eso é unha fantasía, traballar a poesía en bibliotecas, o sea, mediar a poesía é complexo. Vamos a celebrar os 10 anos da editora independente. Vamos a celebrar o seu premio do libro das abellas, o sea, do libro das abellas, o vamos a facer o arco do cuarto ao libro. Despois, a finais de mes, temos a Teresa Moure. Teresa Moure fixemos un monográfico e collimos, cumple 20 anos Herba Moura, pero limos Sopas New Campbell, que aí nos metimos no galego reintegracionista, include lectura, fantasía. O sea, é fantasía que as miñas lectoras me sigan. Claro, porque, o sea, es que Sira, o sea, por onde nos leva? Pero claro, o tema é sempre abrir portas, non? O sea, porque todos temos 1000 portas nas cabezas, entón, o noso traballo é ese. E, bueno, e ahora porque lle dou tamén polo castelán, entón, bueno, Teresa Moure vai ser unha fantasía de encontro. Entón, ese aproveitamento, non? De poderla ler e ter e logo ir a vela ás librerías, porque ese traballo nos facémolo intensísimo, o de canalizar a xenda literaria que realmente vayan. Eu non me interesa tanto programar na biblioteca, porque é un espazo diferente, programamos dúas cousas, pero a mí me interesa que vayan os axentes que están vendendo os libros e que coñezan todo o proceso, non? E valoren realmente o que é e lle den cartos a familia que mantén esa librería aberta, non? O sea, que todo ese traballo é fundamental. Mais? Tengo unha pregunta, non sei se foi mencionar, tal vez saber máis. Creo unha diversidade de tipologías de bibliotecas segundo a dependencia institucional. Entón, como se materializa, diríamos, a interlocución coa administración pública en termos de políticas e planes? Hai un plano de dinamización da lectura recentísimo en principio, surxe de Bueno, estamos niso aí. de traballo, diálogo, dada a tipoloxía, porque va máis de unha entidade, diríamos, profesional. Pero son bibliotecario. Sí, de acordo. Quer dizer, ese diálogo coa Xunta, quen está nesa mesa? Quer dizer, hai unha representación sectorial das bibliotecas, pero quen? Están as bibliotecas locais de non sei onde, Eu creo que son as nodais, o sea, as cabeceiras, o sea, a biblioteca pública, a biblioteca nodal ou cabeceira de provincia, en principio son 4, pero bueno, en Galicia temos tamén a Vigo, porque é cidade grande, e incorporouse Ferrol, que era municipal, pero está tamén como cabeceira. E esas son como as bibliotecas da rede de Galicia máis importantes. Logo están as municipais, o sea, a lei do libro de bibliotecas, pois din que por tanto poboación ten que haber, pero logo a ver quen fiscaliza que os concellos cumplen esa legislación. Poxemos antes o caso de Vigo, o sea, non cumple, é a cidade máis grande de Galicia e é o sea, ten 2 bibliotecas mínimas, o sea, debería ter unha rede de 15 bibliotecas municipais, máis a nodal, sabes? Eso, entón, de interlocutor. Un segundo, en que minuto estamos? Vale, digo por se tens que cortar. A ver, eso en teoría o teria que facer o Consello de Cooperación Bibliotecaria. O Consello de Cooperación Bibliotecaria está composto
pola Xunta, o Servicio de Bibliotecas, hai un representante das bibliotecas locais, un representante das bibliotecas universitarias, un representante dos profesionais de bibliotecas, un representante da asesoría escolar, un representante das de titularidade privada, un representante das especializadas e un membro mandado polo Consello da Cultura Galega, máis ou menos como entendido na materia. O Consello de Cooperación Bibliotecaria que depende do Ministerio. Non, o de Galicia. O de Galicia. Problema. Nos vamos todos proponemos cousas. Pasa como co Consello do Libro. Non deixa de ser un mero ping-pong no que ao final non se chega a ningún acordo. É dicir, nos plantexamos cousas, nos queremos que na rede, que os concellos cumplan coa rede, que haxa persoal cualificado levando unha biblioteca, que nos digan dunha vez que se desenvolva a lei de bibliotecas. En teoría se vai a desenvolver este ano, teóricamente para decembro. O gallá, nos pedimos que a lei nos parece, a nosa lei é moi, temos unha boa lei de bibliotecas, moi boa. Problema, non se desenvolve nada. Se ti non desenvolves unha lei, tes unha lei morta. O único que se desenvolveu foi precisamente para o Consello. O único desenvolvemento. Na lei non sabemos exactamente que é unha biblioteca. Non nos dice como teñen que ser as bibliotecas. Non nos dicen como teñen que ser as persoas que están a fronte dunha biblioteca. Esa lei está morta se non a desenvolves. Ese traballo nunca se fai. As bibliotecas debe ser un dos campos máis estudiados do mundo. Temos un mapa de bibliotecas que, por certo, este ano sale o terceiro xa. E é numerosísimo. Que ao final se queda no que eles nos din que é unha foto fixa. Pero eu non quero que me fagas unha foto fixa, eu quero ter unha foto fixa que sirva para traballar, pero non sirve para traballar. O primeiro mapa, colleron uns estándares absolutamente tolos porque eran das bibliotecas de Barcelona. Un desastre. Fixeron un segundo, o que fixeron é, temos isto, entón os estándares van a ser a media. Exemplo, a miña biblioteca. No primeiro mapa, nos temos 2 bibliotecas en Teo. Estamos ahora 2, antes estaba eu solo. Saía que tiñamos menos persoal. Como collen ratios de poboación, por exemplo, nos estamos entre 10 e 20.000, nos estamos case en 20.000, e nos comparamos con un concello que igual ten 10.001, é dicir, prácticamente a metade. Pois, como temos 2 bibliotecas e ahora somos 2 bibliotecarios, estamos por riba da media, porque a media é dun. Eu teño 2 bibliotecas. Hai ese tipo de sinsentidos. Cando falas da lei, entendo, Lei de bibliotecas. Todo o tempo da lei de 2016. 2012. Lei de bibliotecas. Lei de bibliotecas, non é a lei do libro, nos temos unha lei de bibliotecas propia. Entón, Cando falas deles non desenvolven. A Xunta, porque en teoría a Xunta é quen debe de encabezar eso de a rede. O problema da Xunta moitas veces é que nos moitas veces denunciamos cousas que fan os concellos. Hai concellos que non cumplen, que non cumplen con convenio, porque nós estamos na rede por un convenio. Ti tes que cumplir, ti tes que ter préstamo interbibliotecario, tes que ter unha serie de cousas que non se revisa nunca. Nos decimos, mira, hai que revisar isto. A resposta é autonomía local. Nos non podemos meter porque é autonomía local. Co cal, nos estamos nunha parede que chocamos contra o concello porque non é que non temos cartos, a Xunta non porque é autonomía local non pode meter cartos. E así vamos como cáncer, dando voltas á roda. O tema é que poidan meter na rede cando xa de facto non van poder cumplir ese acordo. A ver, o sea, aceptan que haxa préstamo interbibliotecario cando unha persona non se pode mover. Eu non teño préstamo interbibliotecario, eu estou incumplindo o meu convenio. Estás na ilegalidade. Na ilegalidade total, pero como é minga o 90% das bibliotecas. E estamos rodeados de delincuentes aquí. O resto xa podes poñelo, Afondando no ISAC, pero centrándome nas bibliotecas escolares. Quería saber un pouco cal é a relación das bibliotecas municipais con esta rede de bibliotecas escolares que, pola miña experiencia, pois desde Plan B, non? Hai unha, sí, que se ve unha planificación, pero tal como o vexo, non? Nos coles, porque sí que hai unhas bibliotecas con unha dotación increíble, pero os nenos entran ás 9 da mañá nun autobús, marchan ás 3 da tarde nun autobús,
E hai que ir á biblioteca baleira e durante as horas de escola non hai tempo para ir á biblioteca. E falo de secundaria. En primaria creo que é moito máis dinámico e a zona de biblioteca, pero en secundaria hai moitísimo investimento e quen leva a biblioteca son profesoras que non temos formación, algúns centros xente que se mete no tipo de bibliotecas para reducir as horas de docencia, hai xente que se mete supervocacional e o fai genial e demais, pero aínda que faga genial e sexa vocacional, os nenos só tiñen 20 minutos ao día que teñen que elegir entre ir ao patio e enseñar un pouco ou facer cousas menos. Aínda así, malia todo, fanse cousas chulas e tal, non? E a miña pregunta, concretando, é que relación tedes vos con toda esta rede de bibliotecas increíbles con estes recursos? Digo, formades a estes profesores? Existe a xunta montade de... Antes ainda tiñamos un pase, pero que ahora ademais estamos en consellerías distintas. Entón, eu dende o Consello de Bibliotecas, eu trataba de, mira, temos que poñernos de acordo, porque ademais, o que dis ti, non ten sentido que moitas veces unha biblioteca escolar que está mellor dotada que a túa biblioteca municipal, no rural, ou que non existe biblioteca no rural. Por que non facedes algunha forma de que esa biblioteca abra pola tarde como biblioteca municipal? E até aberta para os nenos e para a túa poboación. Pois non hai maneira porque son dúas consellerías distintas, e non chocan, non sei por que chocan. Eu que se vos eso propoñedes nestes torneos de ping-pong que dis que ides, é que cae de caixón que non se faga, non? Porque es que hai tantos recursos. Claro, eu como saltándonos a institución grande, a nivel persoa, nos colaboramos, por exemplo, cas dúas bibliotecas da nosa contorna, o colexio de educación infantil e primaria, temos estamos no seu consello de biblioteca, a biblioteca pública, a biblioteca municipal, a directora da miña biblio está ali, e colaboramos nos clubs de lectura. Bueno, primeiro hubo colaboración de formación, agora de... Bueno, a título Biblioteca Municipal Os Rosales, a título micro. Bueno, nos na cidade da Coruña, o que decía antes de descubrir os libros, dentro de educación hai un programiña para as aulas, para os centros que poden solicitar as visitas escolares, por exemplo. Logo hai bibliotecas que traballan xa cos institutos tamén e teñen os seus propios programas. Un pouco ao final é traballar ca túa área de influencia. Como decíamos que somos servizo de proximidade, nos traballamos ca nosa área de influencia e podemos achegar a capacidade de traballo que nos permite o noso horario laboral e resto de tarefas, non? Pero o interesante é que os usuarios son os mesmos, son os nosos veciños, que pasan tempo na escola, e pasan tempo no parque, e pasan tempo na biblioteca do barrio. Entón, a idea é aproveitar os recursos e non estar repetindo moitas veces que les compren os libros que non se podemos fornecer. Por exemplo, os lotes de clubs de lectura, se nos temos os libros, xa os prestamos, les facemos ese préstamo. Pero ademais que nos vamos ali, en cada sesión de cada club de lectura que teñen, facemos unha pequena intervención presentando, depende da obra, un cómic falando do cómic, ou falando do autor, ou da época, ou contando uns contos, ou traballando na poesía, que sempre as compañeiras estamos colaborando co instituto menos, pero porque o que decías ti, quizás teñen menos tempo, ou eles non teñen asumido a biblioteca como centro, como que toda a vida escolar pase por aí, porque ao final é un pouco responsabilidade dos profesores tamén poder aproveitar máis a biblioteca. Porque decimos que nos queixamos que nese tramo de idade xa se abandona a lectura e demais, pero igual se abandona porque o propio sistema fai que abandone, non? Porque de repente teñen 6 horas seguidas de materias... Ou porque o profesor, porque o único que recomenda é lingua e lengua. Quero decir, o de bioloxía, sabes, o resto de asignaturas, materias non teñen lecturas para recomendar. Claro, ese é o tema. Que todos deberían... Bueno, primeiro que os profes deberían ser lectores, non? Eu sempre digo pero quero decir, para transmitir paixón, non? O sea, que a lectura é algo que impoñer, o sea, unha cousa é aprender a ler, que eso todos a cañón aprender a ler, pero despois que forme parte da túa vida e que sexa un disfrute, pois eso tes que estimulalo non dende obriga, non? O sea, non só dende obriga, sino que todo eso pasa. Eu creo que
que cando triunfa unha biblioteca escolar e se converte é porque o equipo directivo e hai un equipo de biblioteca que saca tempo o sea, que son heroes porque teñen un compromiso extra que falamos que non debería ser, pero realmente consideran que a vida escolar ten que pasar pola biblioteca. E si eso e o plan asesoría é un modelo a nivel estatal que non existe, non, que eles están facendo porque existiu, pero foi caendo en outras comunidades autónomas, quero decir, que haxa e que pode morrer en calquera momento. Eles son moi conscientes de porque consiguen o compromiso da Consellería de Educación de que haxa un investimento nese proxecto, pero ese proxecto pode morrer e son moi conscientes da precariedade, non? Bueno, de profes que empezou Cristina Novoa. Quer dizer, ahora mismo hai unha asesora por provincia, máis unha dirección de asesorías, hai como unha rede aí de profes liberadas para ese traballo e hai moitas liñas nas que os centros, se presentan proxecto, gañan entrar dentro dese proxecto, gañan unha liña de financiamento, equipamento, colección e logo radio escolar, bueno, teñen de todo, bibliolab, escola e familia, quer dizer, moitas bibliotecas están abertas ás familias, pola tarde, club de lectura entre profes, que eso me parece revolucionario tamén. Claro, que os profes fora do horario laboral volvan á escola para ler eles, é fantástico. Ou, a ver, claro, que hai moitas realidades que falábamos. Eu falo dende unha cidade na que hai moito servizo bibliotecario, pero hai outros sitios. O problema é o que dixira, que ao final non está estipulado como unha rede, é dicir, ao final é cuestiones individuais, moitas veces, de falar, incluso das propias persoas, de falar, dependendo quen leva a biblioteca, quen leva a biblioteca pública, que facilidade tes, non existe unha vía institucionalizada para esa colaboración. Bueno, pero se van conseguindo que eso medre, rode, fan que, polo menos, digo, as bibliotecas escolares vayan tendo unha entidade. E por poro contaxo de, pois hai 3 colexios que teñen, non? E eu quedeime na estantería con cristales, portas pechadas e sala de castigo, eso xa é de outro século, non? Son acordo con esta máquina de impresión de 1752. Sí, efectivamente. Estamos en tempo. Perfecto. Eu agradezo vos moito en nome do proxecto e da comisión organizadora deste segundo encontro. Agradezo vos moito a vosa presenza aquí, tanto as persoas desta mesa como as persoas que estiveron tamén hoxe de mañá connosco. Para nós foi tremendamente valioso isto, de verdade, non é, insisto, como dicía hoxe de mañá, non é retórico, pero de verdade que foi tremendamente valioso. Creo que, modestamente, se conseguimos estabilizar un espazo de diálogo, non digo eu sustituir ou suplir outros espazos que son obviamente necesarios, que aquí apuntado, non? Mas polo menos significará que estamos andando no camiño certo, coa velocidade que cada un ten, pero polo menos estaremos andando no camiño certo. Agradecervos moito a vosa presenza, a vosa participación e emplazarvos para as conclusións cando saian, as sínteses e as conclusións cando saian. Obviamente toda a xente está informada, igual que está informada a opinión pública en xeral, non? E despedirnos aquí, confiando en que igual para o ano temos un terceiro encontro, e igual senón antes que nos podemos encontrar daqui a un ano. E aí veremos se algo mudou, se mudou para ben, para mal, en función tamén das posicións e dos intereses de cada quen, non? Porque isto de ben e mal son elementos relativos, non? Mas en todo caso, reunirémonos para facer o que temos que facer, que é darlle un aproveitamento ao dinheiro público, este proxecto financiado polo Ministerio, darlle un aproveitamento que sirva para o ben común. Dicíamos na inauguración que sen coñecimento non hai planificación, a nosa labor aquí desde a universidade é xerar coñecimento que sexa útil para que a sociedade se poda aproveitar ese coñecimento, aproveitarse é algo positivo, non é negativo, para que poida pôr en valor e que iso que contribúa para o ben común, que sexamos mellores persoas e mellores comunidades, máis coesas, máis resistentes, temos unha continuidade máis garantida da que temos até agora. E é simplemente isto. Obrigados, deixámoslo por aquí.
despedirse tamén da xente que nos acompaña eventualmente a través do canal de YouTube do grupo da Rede Galabra, e agradecer a toda a xente e tamén a Emilio, que está aí atrás e estivo todo o día hoxe connosco, posibilitando que, aproveitando que temos electricidade, pois que o que nos fixemos aquí que chegue para máis xente. Obrigado.